Moi bo día. Imos dar inicio á sesión plenaria de hoxe. Tamén, infelizmente, como é habitual, imos comezar gardando todo o mundo un minuto de silencio polas mulleres vítimas de violencia de xénero. Ben, pois a continuación hai dúas intervencións solicitadas antes de darmos inicio ao pleno, dúas intervencións. A primeira é de Xosé Manuel Durán, en calidade de presidente da Asociación Veciñal Raigame. Entón, ten 5 minutos, cando queira pode ir até o atril. Moi ben, pois cando queira pode comezar. Moi bo día. Pois, decirvos a todos que levamos 10 anos loitando por unha modificación do Plan Xeral de Ordenación Municipal no solar do vello Colexio Peleteiro, que entendemos que é xusta, unha reivindicación xusta para a veciñanza do barrio e para a cidade. Aló polo 2015, fomos a asociación máis activa na formación da chamada Comisión Mixta, que, por certo, nunca existiu para este goberno municipal nin para a súa alcaldesa. Xa daquela exixíamos equipamentos sociocomunitarios xustos e demandábamos se liquidara unha débeda histórica que os sucesivos gobernos municipais tiveron sempre co barrio máis densamente poboado da cidade. Aí están as hemerotecas para demostrar a nosa demanda. Un centro de día, unha gardería, unha biblioteca, espazos para a conciliación familiar, para as asociacións da cidade e para actividades do comercio local e, sobre todo, recuperar a actividade cultural que tiña a Zona Nova coa desmantelada Aula de Cultura da Carreira do Conde. No 2019 sumamos unha nova demanda cando a veciñanza da República Argentina nos pideu axuda, a cal se sumou tamén a veciñanza da Rosa. Demanda que consideramos xusta, porque se algo debe defender unha asociación veciñal é aos seus veciños. Un total de 6 comunidades de propietarios que presentaron alegacións últimamente á actual modificación do Plan Xeral de Modificación de Ordenación Municipal. 6 comunidades, nunha única demanda. Pero sempre tivemos a sensación de que en todas as sucesivas propostas de reforma do PSOE o goberno municipal sempre estivo da parte da propiedade da parcela, en contra dos intereses da veciñanza e da cidade. E como se dunha loita de trincheira se tratara, en cada nova reforma que se nos presentaba, fomos gañando metros por República Argentina e rebaixando metros pola Rosa. Ao longo de todo este tempo, aquí estades representadas moitas das persoas que participastes nesta lide. Algunhas expresastes os vosos intereses dende o principio e non os ocultastes. É de agradecer. Outras, sen embargo, finxistes apoiar a veciñanza cando estabades na oposición para despois traizoala cando chegastes ao goberno. E a traizón é o que máis nos doe. Non pola traizón en sí, que tamén, senón porque con ela mostrades unha total e absoluta falta de respeto á veciñanza.
que a fin de contas é quen vos pon e quen vos quita destas cadeiras. Pero aínda hai algo peor, é que hoxe somos nós os traizoados. Outro día serán outros veciños, se así o dictan os vosos intereses. Despois disto, vai ser moi difícil que voltemos a confiar en vos. Pero se temos que mirar cara adiante, da mesma maneira que se fixo cos cines Fraga en Vigo, exiximos que esteades á altura da veciñanza desta cidade, que se fose necesario, vos poñades de acordo Deputación, Concello e Xunta para adquirir os locais suficientes da nova edificación para que aí se instalen os equipamentos sociais que tantos anos levamos demandando. E agora, votade en conciencia. Grazas. Ten a palabra a continuación Miriam Prieto Rey, como membro da Asociación Volaban, de Voluntariado Activo de Bando. Ten tamén 5 minutos, cando queira. Bos días. Falo en nome dun grupo de voluntarias e voluntarios do Refuxio de Bando, así como de moitas persoas que están preocupadas polo que ali está ocorrindo. Cada día e durante anos levamos dedicando o noso tempo, esforzo e corazón aos animais que viven ali. Moitos deles vítimas dunha xestión deficiente que vulnera o seu benestar e dereitos básicos. Nos últimos días vivimos un feito especialmente desgarrador, o sacrificio de Goso. Un can con medo que levaba semanas illado nun canil común e que reaccionou por estrés e mala xestión dende que entrou ao refuxio. A Lei 7/2023 de Protección dos Dereitos e Benestar dos Animais proíbe expresamente o sacrificio por problemas de comportamento que poidan ser reconducidos. Había persoas e asociacións dispostas a rehabilitalo, medios técnicos preparados e o acordo maioritario de concellos e Xunta para a súa cesión. Con todo, a dirección executou unilateralmente o sacrificio, sen comunicación nin transparencia, vulnerando tanto o principio de coordinación institucional como os dereitos dos animais e das entidades implicadas no seu rescate. O caso de Goso non é illado, é consecuencia dun sistema mal xestionado. No refuxio hai ausencia de protocolos individualizados e falta de supervisión que provocan estrés extremo nos animais. Nos últimos anos tuvemos que ver, de xeito reiterado, cans encerrados meses ou anos sen contacto humano nin saídas, gatos en gateiras sen luz natural, con humidade, expostos a infeccións diversas, nunhas condicións de absoluta insalubridade. Pelexas, en varios casos, con resultado de morte. Limitacións para habilitar casas de acollida, apadriñamentos e prohibición de paseos a cans exclusivamente polo seu tamaño e as súas características físicas. Voluntarios que asumiron a socialización e paseo dos cans víronse restringidos pola dirección. A última medida impídelles o acceso ao refuxio, deixando actualmente aos cans sen poder saír dos seus caniles e aos gatos sin poder ser socializados. Hoxe vimos aquí porque estamos fartos de calar. Este pasado martes 28, a dirección informounos da decisión de suspender ata novo aviso o desenvolvemento de actividades de voluntariado no centro. Quérenos silenciar as persoas voluntarias por expresar unha visión crítica de como se xestiona o centro e mesmo chegar a tomar contra este colectivo represalias que repercuten de maneira directa o benestar dos animais. Non pode ser aceptable nun refuxio municipal xestionado con fondos públicos. Afirmar que as necesidades dos animais están cubertas é aceptar que o illamento, o encerro permanente e falta de atención mínima é un trato ético e legal. Todo isto non é cubrir necesidades. Iso supón vulnerar dereitos básicos do benestar animal. Un animal que vive illado, sen estímulos, sen contacto humano e sen exercicio suficiente,
deteriora gravemente a saúde física, mental e emocional. A socialización e o enriquecemento ambiental non son luxos, son obrigas éticas dos concellos. A atención veterinaria mínima tamén é obligatoria, porque hai casos de feridas, bultos, problemas de pel ou dor crónica, sen supervisión, que estamos cansados de reclamar aos voluntarios unha e outra vez. Por todo isto, solicitamos ao Concello de Santiago de Compostela, primeiro, a paralización de todas as eutanasias ata a realización de avaliacións etolóxicas externas e plan de rehabilitación, de ser o caso. O restablecemento inmediato dos paseos e acceso do voluntariado como se fixo hasta o momento. Terceiro, a apertura dunha investigación independente sobre o funcionamento do refuxio e os procedementos aplicados aos animais e aos voluntarios. Cuarto, transparencia en publicación de informes, protocolos, decisións que afecten aos animais. Quinto, cese inmediato da dirección e da veterinaria responsables pola perda de confianza e danos ocasionados en aparente contradición coas obrigas establecidas na Lei de Protección Animal. O refuxio de Bando debería ser un espazo de cuidado, de recuperación, de esperanza, non de castigo, medo e represalias. Como ben dixo Gandhi, a grandeza dunha nación mídese polo medo no que, a grandeza dunha nación mídese polo modo en que trata aos seus animais. A dignidade dos animais baixo a tutela da Fundación do Refuxio de Bando debería refletir a dignidade deste Concello. Se faltan medios, hai que atopalos, fondos, recursos ou apoio autonómico ou estatal, porque é unha obriga non só ética, senón tamén legal. E nadie me vai facer calar ante unha injustiza na que se vulnera e se remata coa vida dos animais. E se o prezo que teño que pagar é o posto como voluntaria despois de 11 anos, con todo o que conleva, farei orgullosa por esta causa, porque respetar os animais é unha obriga, amalos é un privilexio. Gracias. Grazas, como saben, estas cuestións van ser tratadas, debatidas no pleno ao longo do día, poden seguir a transmisión por streaming ou estar aquí, aínda que eso como queiran, sabendo as dificultades que hai deste espazo, pero se queren poden seguila por streaming ou, como sempre, os plenos son públicos. Pasamos daquela a continuación ao que é a orde do día. O que sí, antes de iniciar concretamente a orde do día, houve unha declaración institucional polo 25 de novembro, Día Internacional pola Eliminación da Violencia contra as Mulleres, asinada polo conxunto de concelleiros e concelleiras que forman parte da corporación. Se lles parece, deixámola xa aprobada. E pasamos daquela ao primeiro punto, que é a aprobación se procede da acta correspondente á sesión ordinaria do 25 de setembro de 2025. Se non hai ningunha cuestión sobre isto, dámola por aprobada e pasaríamos ao punto segundo, que por indicación da Xunta de Portavoces acordou que fose sometido ao conxunto da corporación sen debate. Trátase da aprobación definitiva da modificación puntual do PEXón para a fixación de aliñacións no núcleo de Codesedas. Daquela, pasamos cando queira a votación, señor secretario. Aprobación definitiva da modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal para a fixación de aliñacións no núcleo de Codeseda. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos daquela ao punto terceiro, tamén de planeamento, que neste caso tamén a Xunta de Portavoces acordou que fose sometida ao pleno sin debate. Trátase da aprobación definitiva do Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións na parcela dotacional EU2, edificio de investigación para o IDIS. Daquela, cando queira, procedemos tamén á votación, señor secretario. Aprobación definitiva do Plan Especial de Infraestructuras e Dotacións, PID, na parcela dotacional EU2, edificio de investigación para o IDIS. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos, ao primeiro dos puntos en que xa haberá debate, o punto número 4, a aprobación provisional da modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal no ámbito do PERI 12, o antigo Colexio Manuel Peleteiro. Ten a palabra o señor Lestegás, cando queira. Bon día. Saúdo as dúas persoas que falaron antes, a Xosé Manuel Durán e a Miriam Prieto. Un dos pecados orixinais do urbanismo moderno foi a localización
sistemática, casi exclusiva, da vivenda protexida, da vivenda a prezos accesibles, na periferia das cidades, cando non directamente fora delas. Moitos dos grandes desafíos urbanos do século XX e do século XXI, moitas das problemáticas socioespaciais do noso tempo son consecuencia directa dese modelo global e son tamén evidencia do seu fracaso. Aquí en Santiago de Compostela, nunha cidade de 100.000 habitantes, na periferia de Europa, estamos contribuindo a cambiar ese paradigma urbano, introducindo a través do planeamento urbanístico e, por tanto, en exercicio das competencias municipais, unha reserva obrigatoria moi importante de vivenda protexida no corazón do ensanche, por tanto, no centro da cidade. Isto é moi significativo. O planeamento vixente establece unha superficie máxima de uso residencial de 4.500 metros cadrados, mentres que a ordenación que sometemos hoxe a aprobación provisional permite ata 16.200 e obriga a destinar a vivenda protexida polo menos o 45% da superficie edificable total excluída a planta baixa. Trátase dunha mellora moi substancial e moi relevante con respecto a anteriores propostas que establecían unha reserva obrigatoria de vivenda protexida do 20%. Pero, ademais de priorizar o uso residencial e, ademais de introducir unha reserva moi importante de vivenda protexida no centro da cidade, a ordenación que propoñemos para aprobación provisional protexe o comercio de proximidade que define que lle dá carácter ao ensanche compostelán evitando a creación dun centro comercial nese barrio. Coa ordenación de 2003, aquí ainda está vixente, os usos de comercio, ocio e restauración poden ocupar entre 10.000 e 12.000 metros cadrados dos 23.500 metros cadrados construídos de uso lucrativo. Coa ordenación que sometemos a aprobación provisional hoxe, eses usos pasan de ser maioritarios e predominantes a concentrarse nas plantas baixas das edificacións e non se autoriza a implantación de pubs, discotecas e outros locais de ocio e restauración do grupo 2, que sí permite a ordenación vixente, a de 2003. Elimínase, ademais, o uso hoteleiro, que, de acordo coa ordenación aprobada en 2003, pode ocupar ata 7.000 metros cadrados construídos. Para alén dos usos, que é unha cuestión clave, esta modificación puntual serve para redefinir a volumetría das edificacións previstas e crear espazos urbanos de calidade nun barrio que, efectivamente, está moi necesitado deles. Redúcese a edificabilidade de 23.500 a 19.000 metros cadrados construídos de uso lucrativo, unha reducción de case o 20% da edificabilidade con respecto á ordenación vixente. Mantéñense as dotacións públicas de cesión obrigatoria ao Concello, que foron definidas na equidistribución de 2005, que nunca se cuestionou, un equipamento público de 900 metros cadrados e un espazo libre público de 1.395, que orientamos cara ao sudoeste, cara a rúa de San Pedro de Mezonzo, para maximizar o soleamento, pero cun acceso amplo, diáfano, cara ao norte, dende a Rúa da República Argentina. A apertura a esa rúa comezou sendo de 12,8 metros na liña de fachada, ampliouse a 20 metros na proposta de 2002 e na ordenación que aprobamos inicialmente en febreiro e que hoxe sometemos a aprobación provisional a cada os 34 metros na liña de fachada, que tamén supón outra mellora substancial e relevante. Ademais do equipamento público de 900 metros cadrados construídos que a propietaria dos terreos deberá cederlle obrigatoriamente ao Concello, de acordo con esa equidistribución que se aprobara no seu momento, o uso de equipamento é un uso compatible na ordenación proposta e, por tanto, poderá destinarse máis superficie para alén deses 900 metros cadrados construídos de cesión obrigatoria a equipamentos. Establecese tamén unha dotación mínima obrigatoria de 400 prazas de estacionamento que se situarán baixo rasante. No período de exposición pública presentáronse 3 alegacións, unha delas favorable á ordenación proposta, que se examinaron e responderon. E vistas as alegacións, no bloque máis grande, ampliouse o recuamento do primeiro ático de 1 a 2,5 metros na zona de contacto co edificio sito no número 13 da Rúa da República Argentina e recuouse tamén 2,5 metros respecto ao patio posterior, o que dá as traseiras da Rúa da Rosa, mantendo os 3 metros xa previstos en febreiro con respecto á fachada que dá a praza. Descónteme, por favor, se me paso un pouco na segunda quenda. O incrementarmos o recuamento dese ático, milloramos a relación da nova edificación con respecto ás edificacións da contorna, que é unha cuestión que coidamos dende o principio porque sabemos que é moi importante. A ordenación que sometemos hoxe a aprobación provisional é unha solución razoada, razoable,
equilibrada e optimizada que conxuga diferentes necesidades, diferentes condicionantes e diferentes demandas para resolver, tras un longo camiño non exento de dificultades e coa implicación, coa intervención de moitas persoas, a situación dun espazo de oportunidade de 5.280 metros cuadrados no corazón do ensanche compostelán. Grazas. Perdón, moitas grazas, estaba anotando o tempo que lle queda, 2:35. Pasamos á seguinte intervención, señora Rosón, cando queira. Si, moi bo día a todas e a todos. Saudar tamén as persoas que interveñeron ao comezo do pleno e agradecer a súa participación. Permítame comenzar facendo unha pregunta que faría a señora San Martín se estivera no meu lugar, e que faría tamén a señora Rozas. Mellor a pregunta, que fixo a señora San Martín cando estivo no meu lugar e que fixo a señora Rozas? E digo ben que fixeron, porque esta mesma situación, xa vivimos non hai moito tempo. O 22 de decembro do ano 22, o goberno local do que eu formaba parte como concelleira de urbanismo trae aquí pois o mesmo proxecto urbanístico, a mesma modificación puntual para dar unha solución á operación Peleteiro. A comparativa que acaba de facer o concelleiro pois ca ordenación vixente un pouco equívoca, porque aquí pasaron moitas cousas dende que se aprobou esa ordenación vixente, non? E resulta un pouco indecente. E que pasou? O proxecto reservaba unha porcentaxe para vivenda protexida, non é a mesma, tamén que a que se propón agora, porque tamén cambiaron moitísimo as prioridades en todo o Estado en materia de vivenda, e permitía que igual que o fai agora, dotar o centro da cidade cun centro de día ou un centro sociocultural. Por que non apoiaron ese proxecto? Porque se aferraron a un presunto rexeitamento veciñal, decían que non existía consenso entre os veciños e por iso bloquearon o proxecto. Acabamos de escoitar a un veciño, un representante veciñal, falar de traizón. Saben que pasa? Que a única voz que sustentaba o único argumento o que se aferraron para bloquear hai 3 anos a operación Peleteiro está hoxe aquí. Polo tanto, sendo o proxecto o mesmo e sendo a presunta oposición veciña a mesma, señora San Martín e señora Rozas, que farían vostedes se estiveran hoxe no meu lugar, no noso lugar? Repito yo, que fixeron? Vostedes bloquearon a operación Peleteiro cuns argumentos que agora esqueceron e que se lles poderían volver en contra. Pero non vai pasar, non somos iguais, o dixemos moitas veces. As 4 concelleiras non adscritas non nos vamos a dar a man co Partido Popular como fixeron entón o BNG e Compostela Aberta para bloquear un proxecto que leva demasiado tempo enquistado. Non imos caer no tacticismo político, como fixeron vostedes, non imos empregar argumentos populistas para tumbar un proxecto que é noso, que eu mesma defendín no salón de plenos do Concello hai 3 anos. Hoxe, unha vez máis, respondemos os seus bloqueos políticos con responsabilidade e con lealdade. Nós, a diferencia de vostedes, creemos que os éxitos colectivos deste Concello non son do goberno de turno, son de toda a cidade. O sentir maioritario das veciñas e veciños do ensanche reclama que se poña fin a unha historia interminable de bloqueos e proxectos frustrados para un edificio que se cae a pedazos. E, por suposto, desbloquearemos con noso voto a operación Peleteiro coa satisfacción de saber que o tempo, de novo, nos dá a razón. Sobre os cambios que se introducen, xa os relatou moi correctamente o señor concelleiro,
respecto ao documento inicial, froito da consideración de certas alegacións, é certo que son mínimas, existe ese axuste no recuamento do ático que pasa de 1 metro a 2,50 metros, algo que non altera excesivamente a volumetría da peza, e outro é un cambio de redacción que non muda nada. Sí que me gustaría agradecer e recoñecer unha vez máis o traballo e o esforzo do Departamento de Urbanismo, neste caso de Planeamento, para sacar adiante este expediente. Un traballo do que son moi consciente e que agradezo como concelleira, pero tamén como veciña de Compostela. É certo que hai algunhas alegacións que son extemporáneas, pareceme interesante ter en conta todas as cuestións que presenta a comunidade de propietarios do edificio situado nesa mesma mazá e que poder haberse afectado polas obras, son cuestións lóxicas de precaución no momento da construción que, aínda que non afectan o contido desta modificación, sí que debe ser por alerta, e supoño que estarán alerta ao goberno local para facer un seguimento estrito de todas esas actuacións. Tamén precisar, desconto da seguinte quenda, o tenor de algunhas das alegacións que se repite esa crítica a que o proxecto propón un urbanismo de rúas estreitas. Eu, dende logo, non o comparto, creo que se crea un espazo urbano de moitísima calidade, unha praza de máis de 1.400 metros cadrados con unha apertura amplísima e unha máis reducida cara á República Argentina, pero incluso esa apertura máis estreita respecta á filosofía do entremado de Santiago. Nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra a señora Rozas, cando queira. Moi bo día a todas e a todos. Non tiña inicialmente pensado intervir. Penso que a proposta está perfectamente relatada na intervención do señor Iago Lestegás, mas sí que me gustaría aclarar un par de cuestións. Primeira, que hoxe creo que un día que por fin podemos decir que a parcela de Peleteiro ten un futuro e que por fin vaise resolver esa peza pendente do ensanche despois de case 20 anos. Eu creo que a memoria sempre está ben tela, señora Rosón. Despois de case 20 anos, cúmplense no 2026, 20 anos de cando a Caixa Galicia comprou, adquiriu esa parcela para o seu desenvolvemento urbanístico. E aquí estamos hoxe, 20 anos despois. E hai que lembrar tamén, porque a memoria é selectiva, que o actual PSOE do ano 2008, sendo o Partido Socialista quen tiña a alcaldía, sendo alcalde o señor Bugallo, contempla unha proposta que penso que para a maioría dos que estamos aquí non sería unha boa proposta para o ensanche. Unha proposta cunha enorme superficie comercial, unha proposta con maior edificabilidade. É unha proposta que creo que hoxe respiramos aliviados e aliviadas todas, porque ata fai moi pouco foi unha posibilidade moi real e hoxe queda no pasado. Quero lembrar, señora Rosón, teño que recordalo, que se tiramos de hemeroteca, esa hemeroteca non comezou no ano 2023. Este Concello tivo outra proposta no ano 2019, cando gobernaba Compostela Aberta, co meu compañeiro Jorge Duarte, que levou a pleno unha proposta de modificación de PSOE que apostaba por estes mesmos usos que hoxe se traen aquí, que apostaba pola vivenda, que reducía os usos comerciais, que estaba pactada coa propiedade da parcela e que efectivamente tiña un consenso. Tiña un consenso e tamén foi votada a favor no seu momento polo Bloque Nacionalista Galego. Cada un tamén que faga as súas lecturas. Porque vostede nos recorda a proposta do ano 2022, eu vou máis alá, e podería decir que se a proposta do ano 2019 fora adiante, hoxe teríamos as obras realizadas. Creo que é unha oportunidade de que se perdeu, pero creo tamén honestamente que temos que mirar cara ao futuro. Efectivamente, hoxe traese unha proposta que non é a do ano 2019, pero tamén se inclúe o que sempre defendimos desde Compostela Aberta, que é realmente o importante, que son os usos desa parcela. Penso que hoxe temos unha boa noticia de que nese sentido teñamos vivenda pública.
Esta proposta non é a súa tampouco neste sentido. Hai que recoñecer que nesa situación tamén se mellora, que temos un mínimo de 45% de vivenda protexida, pero que tamén hai un acordo e un compromiso do Ministerio para que toda a vivenda sexa pública. Que fronte a iso quitamos e eliminamos usos comerciais, ese gran centro comercial, ese aparcamento, que aseguramos tamén espazos para usos comunitarios e que se reduce a eficabilidade. Efectivamente, non é nin a proposta súa do 2022, nin é a proposta do 2019, pero eu creo que no esencial é unha boa proposta. No esencial recolle o que sempre defendeu a miña organización política, Compostela Aberta, que é que a mellor solución para Peleteiro é aquela que limita o uso comercial, que fai unha aposta contundente por vivenda e por vivenda pública nun lugar onde precisamente os prezos da vivenda son os máis prohibitivos de todo Santiago e, ademais, garante espazo público de calidade e para usos comunitarios. Entón, eu creo que non nos podemos permitir estar aquí unha vez máis dentro de 20 anos, outras caras, por suposto, pero volver a estar dentro de 20 anos dando este debate. Creo que merece que o ensanche e a parcela de Peleteiro teñan unha solución canto antes. Gracias. Grazas polo Partido Socialista, señor Guinarte, cando queira. Bos días a todos e todas. Saúdo tamén en primeiro lugar a Xosé Manuel Durán, que interveu en representación da Asociación de Veciños Raigame, precisamente para falar deste tema, e a Miriam Prieto, que fixo unha emocionada intervención respecto da situación do refuxio de Bando. Bueno, asistimos hoxe a un novo capítulo do caso Peleteiro. Diría un novo capítulo porque eu creo que podíamos falar do caso Peleteiro como unha serie, probablemente estamos na terceira temporada, este sería o segundo, espero que penúltimo capítulo desta última temporada. Por fin, parece que se vai dar solución, se vai desbloquear unha situación que eu creo que non debía ter chegado tan lonxe. Probablemente esta temporada, en fin, podía haberse obviado, pero a realidade é a que os retrasos, os bloqueos, millor diría eu, que houbo neste tema, hai que recordar que estiveron moi cerca de dar o traste co proxecto respecto do que a maioría, eu creo que unha clara maioría deste pleno e tamén do tecido social e comercial estaban de acordo, porque hai que recordar que se solicitou unha licencia para levar adiante un proxecto que non se correspondía co que agora se vai, espero, aprobar. Afortunadamente, nesta última temporada do serial, a vontade do Goberno de España a través da Sareb, concurrente coa vontade municipal, vai posibilitar unha modificación de usos neste ámbito e, ademais, vai no facer aumentando a porcentaxe de vivenda protexida. Pero tamén neste punto hai que lembrar algunha cousa. A Sareb non é exclusivamente propiedade pública, non é propiedade do Estado, é propiedade do Estado no 45% a través do FROP. O outro 55% é propiedade de tres grandes bancos. E foi a decisión do Estado de reservar esa parcela para a parte pública e atribuíla á Sociedade Estatal de Vivenda a que vai permitir que se faga esta modificación de usos e se incremente a porcentaxe de vivenda protexida neste espazo. Por tanto, vaise mellorar, sí, hai que recoñecelo, e non me custa recoñecelo, vaise mellorar o proxecto último que o Grupo Socialista trouxo fai algún tempo, igual que ese proxecto, entendo, claramente milloraba o que se presentou na primeira temporada. Bueno, pois, en fin, polo menos a serie sirveu para ir mellorando o proxecto co tempo, aínda que, insisto, eu penso que non se debía ter chegado tan lonxe. Cales son os termos desta
Desta mellora xa se dixo, eliminar 7.000 metros cuadrados de usos hoteleiros, incrementar moi sustancialmente a superficie de vivenda e, ademais, de vivenda protexida, ao mesmo tempo que se reduce a edificabilidade total tamén dun xeito importante, mantendo os equipamentos públicos e creando, eu creo que iso é importante, un espazo público de calidade coa mellor orientación que defendemos no mandato anterior, a abertura maior cara a San Pedro de Mezonzo, pero tamén cunha apertura ampla cara á República Argentina. Apoiamos tamén a modificación derivada da alegación que fai retranquear o primeiro ático no espazo próximo ao número 13 da República Argentina e na Rúa da Rosa, porque é razoable atender a demanda que nese sentido se plantea, pero, polo demais, creemos que esta é a mellor solución urbanística posible para ese espazo. No longo debate que houbo nestes moitos anos de debate do caso Peleteiro, pois houbo quenes defenderon outras posicións moi diferentes, incluso algunha de última hora. Mo desconta da segunda intervención, por favor. Incluso algunha de última hora, digo. Obviamente, todas as posicións son defendibles, é lexítimo que as persoas interesadas pois defendan o que consideran que responde máis aos seus intereses. Pero a este pleno municipal, e eu díxeno en algunha ocasión no mandato anterior como voceiro do Partido Socialista, a este pleno municipal correspóndelle a defensa do interés público e a defensa da mellor solución dende o punto de vista social e dende o punto de vista urbanístico. E iso pode significar que non se poidan atender todas as demandas de quen considera que para os seus intereses, que non son os intereses públicos, outra solución era mellor. Por tanto, nós, por suposto, en coherencia, porque somos coherentes e sempre o seremos, imos apoiar esta solución que hoxe se trae ao Pleno. Grazas, señor Guinarte e señor Berea, cando queira. Moitas grazas, presidenta. Este non é un debate sobre a bondade ou non bondade da vivenda protexida no centro da cidade, cuestión, ademais, coa que estamos de acordo. Este é un debate sobre se esta parcela concreta, esta parcela única, esta parcela irrepetible, ten que ser un espazo protexido para 80 familias ou ten que ser un espazo protexido para 100.000 santiagueses. Comecei o anterior debate sobre Peleteiro dicindo que quen quere transformar unha cidade, o primeiro é creer que se pode facer. E manteño, para este goberno, para esta coalición de goberno, os principios son outros. Resignación, indolencia e, polo que escoitamos aos representantes veciñais, tamén mentira e tamén traición. O noso modelo de transformación profunda do ensanche pasa por convertir a parcela Peleteiro no novo corazón vibrante do futuro ensanche, unha proposta moderna, eficaz e útil. E pasa, primeiro, por incorporala ao patrimonio público e, polo tanto, poñéndoa a disposición de todos os cidadáns de Santiago. A proposta de BNG, Compostela Aberta e Partido Socialista o que queren é que a parcela Peleteiro sexa, legitimamente e con maioría, hoxe, neste pleno, para os 150 propietarios que compren ou se lle adxudiquen eses pisos. A nosa proposta é que a parcela Peleteiro sexa para os 100.000 santiagueses, para todas as familias desta cidade e, sobre todo, para as vindeiras xeracións. E hoxe a nosa proposta é máis sinxela que nunca, porque, como acaba de explicar o Partido Socialista, a decisión depende 100% do Partido Socialista e dos seus socios BNG
que gobernan en coalición ese ministerio e que gobernan en coalición este Concello. Ese espazo único e irrepetible no mesmo corazón do ensanche estaba chamado a ser unha peza emblemática. Nos propoñemos destinar o 100% do espazo, a equipamentos comunitarios, sociais, deportivos e culturais. O 100%. Toda a parcela peleteiro destinada a todos os cidadáns de Santiago. Pero, sobre todo, ás vindeiras xeracións, aos nosos fillos e ás nosas fillas. Tristemente, despois de 10 anos perdidos de liortas entre Partido Socialista, Compostela Aberta, BNG, Partido Socialista, Compostela Aberta, pois a resignación, a indolencia, repito, despois de escoitar aos representantes veciñais, parece que tamén a mentira e a traición, o que teremos aquí, pois é tristemente ese mamotreto, ese bloque de cemento e pisos que será comprado e adxudicado a 150 propietarios. Unha operación que pasados os anos deixará a mesma cicatriz que o derribo do edificio Castromil. De verdade credes que calquera outra cidade ía a desaproveitar unha oportunidade así? De verdade cremos que calquera outra cidade, tendo esta oportunidade histórica, ía a decidir o que van a decidir vostedes hoxe aquí, coa última oportunidade de transformación profunda da cidade? Outro bloque de cemento como as deceas de bloques de cemento que hai ao longo do ensanche? Nós non imos confundir eses aplausos posibles de resignación cos aplausos de felicitación. Non imos ser cómplices da maior oportunidade histórica perdida dos últimos 25 anos e cando as vindeiras xeracións miren atrás e pregunten como se puido permitir isto, como non se aproveitou aquela oportunidade, quedará claro que hoxe, en 2025, non todos estábamos resignados, non todos éramos indolentes e non todos mentíamos. Moitas gracias. Grazas, señor Berea. Ten a palabra o señor Lestegás. Ao chegar aos 25 segundos debe parar. Vale? Quero agradecerlles o apoio ás concelleras non adscritas e ao Partido Socialista. Agradezolles o apoio a esta proposta e agradezollelo, ademais, con honestidade e de corazón. A Mercedes, a prezada Mercedes, diríalle que eu fixen comparativas na miña intervención coordenación de 2003 e tamén coordenación de 2022, o incremento da reserva de vivenda protexida do 20 ao 45%, o incremento da apertura á Rúa da República Argentina de 20 metros a 34 metros na liña de fachadas, é o que non mencionei daquela, pero se o digo agora é o acordo coa propiedade dos terreos, que tamén é unha mellora sustancial con respecto àquela proposta de 2022. Eu creo e reivindico os éxitos colectivos tamén, non creo nos éxitos individuais. Sen dúbida, no ámbito do urbanismo non existen éxitos individuais, é un ámbito demasiado complexo para que as cousas dependan dunha persoa, e como dixen na miña intervención anterior, hai moitas persoas que participaron, que estiveron involucradas e que estiveron implicadas neste éxito colectivo, efectivamente, da cidade. Falaba antes, sin doguinarte, sobre o interese xeral, estou de acordo co que dixo, a verdade é que eu non o teria explicado mellor. En relación co que dicía o Partido Popular, o vocero do Partido Popular, que falaba de transformación urbana, este é un proxecto de transformación urbana, esta é unha iniciativa de transformación urbana, entre outras cousas, en primeiro lugar, porque cambia o paradigma da localización da vivenda protexida na cidade. Iso é transformación urbana. En segundo lugar, porque crea un espazo público de calidade cunhas normas de urbanización, ademais, que van garantir que ese espazo público seña de calidade nun barrio que está moi necesitado de espazos públicos de calidade. En terceiro lugar, porque incrementa a dotación de equipamentos nun barrio que tamén está necesitado deles. En cuarto lugar, porque desbloquea a situación de case 5.300 metros cuadrados no corazón do ensanche. Por tanto, por suposto que isto é unha proposta de transformación urbana. Unha proposta de transformación urbana que, ademais, é unha proposta realista,
É unha proposta, como dicía antes, optimizada, que ten en conta todos os condicionantes e as diferentes demandas, e que foi explicada con detalle e con transparencia aos veciños nunha reunión de case 1 hora e media en que participaron 6 ou 7 representantes da plataforma Salvar Peleteiro, en que, insisto, lle explicamos con todo detalle, de primeira mão, en primeira persoa, as modificacións. Sorpréndeme que o Partido Popular fale de mamotreto cando reducimos nun case un 20% de edificabilidade, cando o Partido Popular acaba de presentar un proxecto de lei de acompañamento de orzamentos que prevé incrementos de edificabilidade de ata 20% sobre o que prevén os planes urbanísticos en actuacións de vivenda protegida. Ten que rematar. Ten a palabra a señora Rosón, tamén ao chegar aos 30 segundos debe parar, cando queira. Sí. Señora Rozas, vexo que se indignou moito cas nosas palabras, non fun eu a quen acusou de traizón, foi o veciño no que vostedes apoiaron para, no pasado, bloquear a operación Peleteiro. A min, de momento, ninguén me acusou de traición. A vostedes, sí. Non me explique a min nada porque terá que explicarlo ás veciñas e veciños que confiaron e lle deron a súa palabra e que agora se sinten traizoados. Eu tamén considero, por suposto, que esta é unha intervención urbana de grandísimo calado, nunha parcela importantísima, e quero recordarlle, efectivamente, vostede fixo referencia ao proxecto do ano 23, a proposta do ano 23, pero esta proposta manteñen casi todos os parámetros daquela. É certo, claramente, que incrementase a porcentaxe de vivenda pública, pero pregunto eu, iso ten que ver co goberno local ou con o goberno do Estado? Eu creo que hai que ser claros ao respecto. Cambiaron moito as cousas nestes últimos 3 anos con respecto á necesidade e ás políticas urxentes de vivenda. É o mesmo proxecto cun cambio cosmético, tamén para xustificarse asumindo todos e cada un dos argumentos que nos empregamos no pasado e que vostedes rebatían. Fíxose hai un momento referencia ao risco que corrimos e que finalmente se produxo ao final da legislatura e que advertimos con ese proxecto que ninguén quería, era un proxecto que podía servir porque hubo unanimidade daquela para principios deste século, pero que agora era inservible e corrimos o risco de que ese proxecto antigo saíra adelante ca solicitude da licencia. Dende logo, creo que este é un día efectivamente importante, á espera da aprobación definitiva. Nos, os que conformamos o grupo de non adscritos, estamos acreditando pleno que o noso interés sempre o interés xeral da nosa cidade e dos nosos cidadáns, e con este apoio a esta proposta o acreditamos unha vez máis. Nada máis e moitas grazas. Grazas, señora Rosón. Señora Rozas, cando queira. De forma moi breve. Señora Rosón, eu non me indignei, eu simplemente lle dixen que esta non é a proposta do 2022 e tampouco é a do 2019, pero penso que por responsabilidade e por ese interese xeral ao que vostede apela, deberíamos colocarnos ambas no 2025. E é xusto recoñecer, como recoñeceron agora o Partido Socialista e o BNG, eu creo que é xusto recoñecer que esta proposta non é nin a do 2019, pero que mellora en algunhas cuestións como son os usos, que para nós, para Compostela Aberta, é so importante, e estamos a falar de vivenda pública na súa integridade, e que tamén mellora do 2022, señora Rosón. Eu creo que é xusto recoñecelo, que mellora do 2022 polas cuestións que se acaban de relatar, tanto desde un punto de vista arquitectónico como de usos e de edificabilidade. Esta proposta atende, señor Berea, a principal demanda e o principal problema que hai na nosa cidade, que é a vivenda.
E ante unha proposta que atende que haxa políticas de vivenda reais, esas que a Xunta de Galicia leva comprometendo ano tras ano, pero que nunca teñen o volumen de vivenda que irá no solar de Peleteiro, que fai o Partido Popular? O Partido Popular di que non, digámolo claramente. O Partido Popular di que non haxa vivenda pública, que non haxa oportunidade de vivenda pública no centro de Santiago, porque a súa proposta recolle de todo menos vivenda. E a o Goberno e apoiada polas non adscritas e polo Partido Socialista recolle principalmente esa demanda dos veciños e das veciñas de Santiago, vivenda. E vivenda non en guetos, no centro da cidade. Moitas grazas. Grazas. Ten a palabra o señor Guinarte, ten 2 minutos. Non, moi brevemente. Nos, desde logo, non mentimos neste tema. Sempre mantivemos unha posición coherente e unha posición que estimamos, iso dixen ao final da miña primeira intervención, que entendemos que é a mellor posible dende o punto de vista social e dende o punto de vista urbanístico, e que é ademais unha posición realista, é unha posición realista. E a min non me dou en prendas en recoñecer que este proxecto actual mellora en algún aspecto o anterior, igual que o anterior melloraba en moitos aspectos o primeiro, pero non debemos esquecer que se chegou a esta solución despois de pasar determinadas situacións de risco que estiveron a punto de dar o traste con esta solución. Eu creo que hai que poñer en valor os espazos públicos e as dotacións públicas que se van a xerar con este proxecto, que ten que ser espazos públicos e dotacións públicas de calidade e das que o ensanche está moi necesitado. É unha posición e unha proposta realista que se materialicen no proxecto tal e como está. Grazas, señor Berea, cando queira. Eu pediríalle a BNG e Compostela Berta que traten a audiencia como adultos, non? Como empecé eu a miña intervención? Isto non é un debate sobre a bondade da vivenda pública no centro da cidade, coa que nós estamos de acordo, senón se esta parcela concreta, esta parcela única e irrepetible, ten que ser un espazo protegido para 80 familias ou ten que ser un espazo protegido para 100.000 santiagueses. Por certo, antes de falar de vivenda, de políticas de vivenda, co espectáculo que deron coa cesión de parcelas, deberían de ter un pouquiño máis de prudencia. A coherencia nesta cuestión únicamente estivo en 2 partidos políticos, o Partido Socialista, incluído os non adscritos, e o Partido Popular. Desde posicionamentos completamente diferentes houve unha coherencia. Ao Partido Socialista non lle gustaba a nosa proposta e a nós non nos gustaba a proposta do Partido Socialista. Pero sempre houve unha coherencia. Eu, ademais, aplaudo esa coherencia do Partido Socialista en todo momento. Decía o BNG, decía o voceiro do BNG, que o urbanismo é un proxecto colectivo. Eu estou de acordo. O urbanismo é un proxecto colectivo, onde todos teñen que sumar. Pero o problema é que neste proxecto colectivo que traen vostedes hoxe aquí, vostedes non sumaron. Porque hai unha cuestión que todo o mundo se está preguntando e non acaban vostedes de responder. Falan de que hai que, dan as gracias e pídenlle a Partido Socialista e non adscritos, anotei, responsabilidade, interese social, visión de futuro. Por que non lle aprobaron ao Partido Socialista a mesma proposta? Porque hai un 20% máis de vivenda protexida que puxo o Partido Socialista no proxecto. Ese é o cambio. Ese é realmente o cambio. Aquí houve claramente unha mentira e unha traición que explicaron os representantes veciñais e que ten 2 partidos perfectamente señalados, que é o BNG e Compostela Berta. Por tanto, creo que non estaría de máis que hoxe, supoño que hará unha intervención final a alcaldesa, pida disculpas á cidadanía, pida disculpas aos veciños, por non recibilos, por que non falou con eles, cando pedían tanta
cando pedían tanta transparencia cando estaba gobernando o Partido Socialista. E, sobre todo, unha explicación por que veo ese cambio de criterio. Non tiñan vostedes responsabilidade cando tumbaron o proxecto do Partido Socialista? Non tiñan vostede interese social cando tumbaron o proxecto do Partido Socialista? Por lo tanto, e para rematar, nos mantémonos onde sempre estivemos. Non imos ser cómplices dunha oportunidade histórica, e unha pena, e repito a pregunta, de verdade cremos neste pleno que calquera outra cidade europea iba a perder unha oportunidade como esta? Remato o tempo, como lle dixen. Ben, vou poñer aí o tempo tamén. Ben, hai varias cuestións das que creo que eu, en principio, nós o que temos que facer é felicitarnos, non? Eu creo que temos que felicitarnos de que isto poida ser unha realidade e que vaya por bon camiño. E creo que o primeiro que hai que facer é agradecerle a todas as persoas e a todos os grupos, concelleiras e concelleiro non adscrito, do Partido Socialista, ao final que isto vai a sair adiante. Creo que é bo e creo que neste caso concreto, que nós fixemos o que había que facer, que foi convocar e leválo á comisión mixta, a comisión cidadá, e aí explicar a proposta con toda a clareza. Explicar unha proposta que, como ben se dixo aquí, millora a anterior, e unha proposta que ten o acordo coa Sareb, unha proposta que ten o acordo coa propiedade, que non é unha mudanza pouco sustancial, e que tamén ten en conta, considerou algunhas das alegacións propostas e presentadas. Nós creemos que iso é realmente importante, falouse ca veciñanza, explicouse a veciñanza cal era esta proposta, e dali, desde un punto de vista mayoritario, a partir deso, considerouse que era aceptable e desexable, porque a xente o que non quere é que o caso Peleteiro, como dixo o señor Guinarte, continuase así e puidésemos volver estando falando aquí unha vez e outra e outra. A cuestión da vivenda é unha cuestión que facemos nós no planeamento, esa reserva que facemos nós no planeamento para a vivenda protexida. É unha cuestión que nós falamos e negociamos co Ministerio de Vivenda, en que entrando en sintonía con esa necesidade de que puidese haber vivenda protexida no centro da cidade. E eu creo que ninguén, non creo que neste pleno, pero tampouco a nivel veciñal, poida pensar que non é a vivenda o principal problema, a principal cuestión que lle preocupa a santiaguesas e santiagueses. Así que nestes momentos eu creo que temos unha oportunidade histórica con esa transformación, unha oportunidade en que non podemos volver atrás e comezar no momento cero e decir agora e empezar nunha negociación que en algún momento estivo enriba da mesa, de que se cedese iso, nós o que sí conseguimos, creo que é importante que o Ministerio de Vivenda o incluíse nese primeiro paquete de propiedades que van pasar a empresa pública de vivenda, por tanto garantindo que isto se poida verificar, poida ser unha realidade canto antes. E creo que iso é o que quere o conxunto da poboación de Santiago, que Peleteiro non siga como está até o de agora. Existe, eu creo que un consenso moi mayoritario, as unanimidades é certo que son imposibles, é unha mágoa que nese consenso mayoritario non se sume o Partido Popular nesta liña de facer, xa digo, algo que poida ser de todo o mundo, que poida ser asumido de maneira, eu creo que relevante, pero creo que é mayoritario a nivel político agora, e xa digo que vai ser mayoritario tamén, e é porque así o contrastamos coa veciñanza, mayoritario a nivel social. É unha oportunidade, creo que non podemos deixar perder, non podemos deixar pasar. Procedemos á votación cando queira, señor secretario. Pasamos daquela ao punto quinto, un punto que tamén a Xunta de Portavoces decidiu que fose sen debate. Trátase dun asunto de planeamento, ampliación de usos na reserva de equipamento R7 do plan parcial do sub 4 Conxo. Daquela, tal e como quedamos, pasamos ao debate xa directamente, señor secretario.
Perdón, pasamos á votación, perdón. Ampliación de usos na reserva de equipamento R7 do plan parcial do sub 4 Conxo. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. E pasamos ao seguinte punto da orde do día, tamén de planeamento, a inadmisión a trámite dos recursos de revisión presentados contra a ordenanza que regula a comunicación ao Concello de Santiago de Compostela dos usos de hospedaxe asimilados á vivenda, que tamén na Xunta de Portavoces decidimos que fose en debate. Entón, pasamos á votación. Inadmisión a trámite dos recursos de revisión presentados contra a ordenanza que regula a comunicación ao Concello de Santiago de Compostela dos usos de hospedaxe asimilados á vivenda. Votos a favor? Grupos municipais, Compostela Aberta, BNG, Socialista, concelleiros non adscritos. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Grupo municipal do Partido Popular, apróbase. Ben, como saben, como xa foron informados, o punto 7 retirouse da orde do día e pasamos ao punto 8, que xa do ámbito económico, a aprobación de expediente de suplemento de crédito 2025 suple 03 dun importe de 3.870.166 euros con 45 céntimos, financiado coa aplicación dunha parte do saldo actual do remanente líquido de tesourería de 2024 para a aplicación efectiva do superávit consolidado do Grupo Concello de Santiago, procedente da liquidación do orzamento do exercicio 2024 con destino á reducción do nivel de endebedamento neto municipal. Tamén acordamos, neste caso, na Xunta de Portavoces, que este punto iría sen debate, así que procedemos á votación, señor secretario. Aprobación do expediente de suplemento de crédito. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Grupo Municipal do Partido Popular, apróbase. Vale, era que faltaba o micro ao señor secretario para que ficase grabado, Que pero agora xa moi lonxe. quedaba moi lonxe, pois hai que acercalo aí. Ben, pasamos daquela ao apartado de proposicións, pasamos á primeira das proposicións presentada pola concelleira Mercedes Rosón Ferreiro para a mellora da conectividade do barrio de Conxo, unha proposición que ten unha emenda de posible sustitución tanto do Bloque Nacionalista Galego como de Compostela Aberta. Ten o seu tempo cando queira, señora Rosón. Bo día de novo, creo que todas e todos coñecemos o proxecto que hoxe pedimos retomar, pedimos que se reactive ese plan para establecer unha continuidade peonil digna e cómoda entre os dous lados do barrio de Conxo, dividido pola SC20. Este é un barrio que está moi afectado polas infraestructuras de entrada a Compostela, e esa conexión que se propón a través deste proxecto creemos que é importante e urxente. O proxecto que propoñemos busca crear un espazo público de calidade o carón desa rotonda que entre Beirarrúas e Zona Verde tería unha superficie que rondaría os 1000 metros cadrados e que podería ser un espazo tamén de descanso coa colocación de bancos e zona de lecer. Trátase dun proxecto que xa se traballaba no mandato 2015-2019 e que retomamos nos o remate do pasado mandato co obxectivo de crear ese espazo. Antonio Fraguas, encargamos un proxecto básico o ano 20 e un de execución no ano en febreiro, creo que do ano 22 o recibimos, o de execución. Evidentemente non dou tempo, non avanzamos todo o que quixéramos nese momento e creemos que agora que as prioridades cambiaron podería darse pulo a este plan.
En unha primeira fase, o proxecto centraríase na zona do campo de Conxo como centro neurálxico do barrio e a súa continuación cara á rotonda da SC20. Actuaríase na rúa Sánchez Freire a través da incorporación dun pavimento continuo de asfalto pulido que favorecería a accesibilidade da rúa, así como a instalación de zonas arboadas e a reordenación do inexistente mobiliario urbano. Saben que se trata, ademais, dunha zona dunha rúa que non está nas súas mellores condicións, tamén afectada polo importante número de tapas e arquetas de suministros que poderían mellorarse con esa actuación. E, como decía ao comenzo, o carón desa rotonda da SC20 crearíase un espazo verde co fin de transformar o actual espazo de tránsito nunha área amable destinada ao disfrute tanto da cidadanía como dos visitantes. Polo tanto, propoñemos retomar un proxecto que busca conectar o barrio de Conxo, favorecer o paso peonil das veciñas e veciños habilitando un espazo verde para uso e disfrute da cidadanía. A proposta ia encamiñada precisamente a facer unha actualización dos costes co objetivo de incorporarlo nos vindeiros orzamentos municipais. A emenda que presenta o Goberno local unha vez máis vai de alguna maneira encamiñada a eludir un pouco as responsabilidades, evitar comprometerse, pero ao final, como en calquera caso se queren aprobar os orzamentos, terán que negocialos con nós tamén e podemos ceder e suprimir esa segunda parte nesta moción, porque de igual xeito obrigaremos a incluíla nas contas do vindeiro ano. E así que, polo tanto, aceptamos a súa emenda. Quero recordar que este proxecto, de alguna maneira, está tamén vinculado ao proxecto que executou a Xunta de Galicia na Praza Grande de Conxo e dos mesmos arquitectos de Alfonso Salgados, e lle dá, de alguna maneira, coherencia e armonía a unha zona que está completamente rota deste barrio tan importante que é o barrio de Conxo. Grazas, señora Rosón. Ten a palabra a señora Abal, cando queira. Moitas gracias, alcaldesa. En primeiro lugar, saludar a Xosé Manuel Durán, que fixo aquí a súa intervención en representación da Asociación de Raigame, e tamén a Miriam Prieto, que, dende logo, tamén fixo unha emocionadísima intervención en representación da Asociación Bolaval en relación coa situación que temos no refuxio de Bando. En relación con esta consideración que se somete á consideración do Pleno, xa sabemos que a reforma e humanización da rotonda de Conxo é unha bella demanda da veciñanza do barrio que quedou comprometida xa por Fomento, con Ana Pastor como ministra no momento da construción do paso inferior, e é unha demanda que ata agora non chegou a ver a luz. A obra inaugurouse, como todos sabemos, no ano 2016 e o barrio de Conxo fica, dende entón, dividido en dúas partes por esta rotonda. Os veciños demandaban o cubrimento do interior da rotonda para crear un gran espacio humanizado, e a día de hoxe esta segue a ser unha das súas principais demandas, tal e como nos trasladaron estes días desde a Asociación de Conxo Aberto. Polo tanto, sendo moi breves ao respecto, estamos de acordo coa proposición que se somete, que é necesario humanizar este espacio, acabar coa ruptura que hai entre as dúas partes do barrio, pero tamén creemos que antes de iniciar calquera movimento sería aconsellable analizar as posibles solucións técnicas co Ministerio para pechar o oco e elaborar unha proposta consensuada cos veciños, partindo de todos os estudos existentes, tanto os estudos que se realizaron na época de Compostela Aberta como o estudo que encargamos durante a legislatura pasada, porque, o importante é tratar de
resolver ou de tratar de dar resposta esencialmente a esta demanda, que creo que é a principal demanda existente en relación con este espazo, desde o punto de vista técnico, analizar as posibles solucións técnicas existentes ao respecto e tratar de chegar a un acordo consensuado coas veciñas e cos veciños da zona, que son, en definitiva, os principais afectados por esta división do barrio de Conxo que nunca se tivo que producir. Nada máis. Grazas, señora Abal. Ten a palabra o señor Domínguez, cando queira. Moi bo día, saudar antes de nada a Xosé Durán da Asociación Reigame e a Miriam Prieto da Asociación Volaban pola súa participación e intervención neste pleno. Está claro que a construción da SC20 supuxo unha barreira entre dúas partes do barrio de Conxo. Esta foi unha cuestión amplamente debatida neste pleno en mandatos anteriores e creo que non fai falla recordar que o grupo político ao que pertenzo manifestou reiteradamente a necesidade de reclamarlle ao Goberno do Estado que executase os compromisos que adquirira a través de varias persoas representantes do Ministerio de Fomento de distintas cores políticas. As obras para a construción do paso inferior do periférico nese punto, no ano 2016, demoráronse até 18 meses. Durante a execución dos traballos, e cando a ministra de Fomento naquel momento, Ana Pastor, visitou o remate da execución, xa se expuxo a necesidade de que a solución para a rotonda superior incorporase criterios de deseño que permitisen reconectar con seguranza ambas as marxes. A ministra manifestou o seu compromiso e tamén, posteriormente, outro ministro, Íñigo de la Serna, mas nunca se veu reflectido nos orzamentos do Estado. Defendemos que é necesaria unha actuación para reconectar as persoas, a biodiversidade e a identidade do barrio. Concordamos que o desenvolvemento desta infraestructura deixou segregada a zona norte de Conxo, máis residencial, e a área sur en que se atopan os principais equipamentos, o Mosteiro, Centro Sociocultural, Centro de Saúde, contorna do río Sar. Mais defendemos, unha vez máis, que é o Estado o que debe asumir o investimento e así o trasladamos tamén desde o Goberno municipal. Obvia a concelleira que presentou a proposición na súa exposición de motivos que o 23 de novembro do 2018 a Xunta de Goberno Local aprobou o convenio de colaboración entre Concello de Santiago e o Ministerio de Fomento, dirixido polo PSOE no seu momento, e segundo se informou naquel momento, o Ministerio investiría 240.000 euros para a humanización da glorieta antes de que o Concello recibise a obra e, por tanto, se fixese cargo do seu mantemento. Preguntámonos que pasos deu o Goberno Socialista no anterior mandato, do que formaba parte a concelleira Rosón, ademais da redacción dun proxecto que se demorou 3 anos. Data este proxecto de 2019, uns estudos previos, e non se entrega o proxecto constructivo ata febreiro do 2023, non do 22, como dixo antes. Tamén nos preguntamos que levou ao Goberno municipal no anterior mandato a deixar de exixir que se materializase o acordado. E, por outra banda, a proposta que hoxe reivindica a concelleira prevé a exposición de terreos para a construción do espazo Antón Fraguas, polo que antes da aprobación e execución do proxecto sería preciso realizar a xestión urbanística oportuna para a disponibilidade dos terreos. Por esta razón, non podemos votar a favor do que toca aos prazos de execución que propón, xa que non son realistas. Compre actualizar o proxecto, aprobalo, expropiar os terreos, licitar a obra e, por último, executala. Gustaríame deixar claro, unha vez máis, que estamos a favor desta actuación e que seguiremos insistindo en que o Estado a execute. Grazas, señor Domínguez. Polo Partido Popular, señor de la Fuente, cando queira. Pídolles, por favor, silencio, por favor. Cando queira, señor de la Fuente. Sí, bos días a todos. Sí. Bos días a todos. Efectivamente, estamos falando dun asunto no que se produce unha discriminación histórica agravado, neste caso, por tratarse dun asunto que require dun orzamento mínimo que non ten maiores complicacións, que só require vontade e partida orzamentaria para ser resolta
E hai unha débeda cos veciños de Conxo, unha débeda que debe chegar por xusticia e dignidade da veciñanza de Conxo. Estas palabras non son miñas, son da voceira do BNG, hoxe alcaldesa de Santiago, no pleno que se celebrou en outubro de 2022, nunha moción do Partido Popular, naquel entón, que tiña por obxecto tamén incentivar, activar unha solución a este problema, no que, por certo, a señora Rosón se abstivo naquela votación, deduzo pola moción ou proposición que presenta hoxe, que daquela por pura razón de disciplina de partido. O primeiro informe de tráfico que detecta e acredita un problema de tráfico en Conxo data de 2001. Polo tanto, hai 24 anos que o Concello de Conxo sabe, o Concello, perdón, de Santiago sabe que hai un grave problema de mobilidade en Conxo. Despois de sucesivas xestións e actuacións, acaba aparecendo unha partida orzamentaria nos orzamentos do ano 2010, daquel entonces gobernaba o señor Bugallo e gobernaba en Madrid o Partido Socialista, que, chegado o inmediato ou próximo remate do túnel de Orrio, o propio Bugallo lle pide ao Fomento que desvíe esa partida para poder finalizar as obras do túnel do Orrio, porque tiña a premura de que foran inauguradas, como así ocorreu, en plena campaña electoral. Polo tanto, volta a empezar de novo, 10 anos perdidos para nada. En 2015 se inician as obras, é certo que daquela cun goberno do Partido Popular, e se terminan as obras no ano 2016. Aínda que quedan parcialmente terminadas porque en superficie, e creo que daquela con bo criterio, gobernando Compostela Aberta, non está de acordo co que ten previsto facer Fomento e lle pide a formalización dun convenio para facer unha intervención máis acaída, máis importante, que resolvera os problemas de mobilidade no barrio que non quedaban resoltos que a solución proposta. Tanto é así que en febreiro de 2016 hai unha declaración institucional deste mesmo pleno apoiando esa proposta. En maio de 2021, o BNG lembralle a Miñones, por aquel entonces delegado do goberno, que se ven a presentar ao Pazo de Raxoi, o compromiso do goberno para a humanización da rotonda de Conxo. Unha obra necesaria, decía a señora alcaldesa, en aquel entonces voceira do BNG, para vertebrar o barrio, solucionar os problemas de seguridade viaria, bueno, etc., derivada do paso de milleiro de vehículos por este acceso que tronzou o barrio en dous. Tanto lle lembrou a señora San Martín ao señor Millones o problema que o esqueceu o propio BNG. Non vou a falar, como falaron os veciños don Sánchez, de que traicionou os veciños de Conxo, pero o que é evidente que sí se olvidou, porque desde entonces non hai ningunha actuación relevante de nadie neste Concello para intentar activar unha obra absolutamente innecesaria que só require vontade e partido orzamentaria. É certo que o barrio de Conxo quedou quebrado, non pola rotonda de Conxo, sino pola execución da SC20. A rotonda de Conxo era un elemento máis que provocaba esa ruptura no barrio. E o barrio xa non é que se vira beneficiado por esta infraestructura, é que nin siquiera se veu compensado de ninguna maneira do problema que se estaba creando. Ao revés, veu gravemente alterada a súa vida interna en cuanto a mobilidade. Porque o túnel veu a resolver un problema de mobilidade da cidade, porque no túnel entran e salen os coches de e fora de Santiago, pero non resolve ningún problema de mobilidade ao barrio de Conxo. Ao revés, a quebra ademais de forma importante. Só había unha forma de compensar, non de resolver o problema, e era unha intervención de humanización, que se chamou entonces de humanización, que 3 gobernos consecutivos, de Compostela Aberta, de PSOE e agora de BNG, non situaron entre as súas prioridades, porque se así o houberan feito con vontade partida orzamentaria, este problema agora estaría resuelto. Nin son capaces de conseguir do Ministerio unha actuación ou reparación, nin son capaces de facer asinar ese convenio que está aprobado
parece ser que pola Xunta de Goberno xa no ano 2018 nin son capaces de executar esas obras por si mesmas. E isto é unha preocupación importante para os veciños de Conxo. Pensamos que, despois de 3 gobernos de grupos políticos de esquerda distintos, hai un fabuloso exercicio de postureo neste tema, porque os 3 gobernaron, pero non foron capaces de facer executar. Mentras gobernaba Compostela Aberta, PSOE e BNG exixían inmediata execución da humanización da rotonda de Conxo. Mentras gobernou PSOE, Compostela Aberta e BNG exixían inmediata execución da humanización da rotonda de Conxo. E agora que goberna o BNG, son os socialistas non adscritos os que piden a inmediata execución desa obra. Aquí, o único partido político que manteu coherencia e respeto polos veciños de Conxo foi o Partido Popular, que desde o primeiro momento, asinando desde aquel momento esa declaración institucional, hasta hoxe sempre apoiou por iniciativa propia ou por iniciativa de outros grupos a necesidade de facer estas obras. Vamos, evidentemente, a apoiar a proposición presentada. Ainda que me chama moito a atención a postura que manifestou a señora Rosón de apoiar ou de aceptar esa emenda, que denota un pouco a súa predisposición, parece ser, a apoiar uns presupostos que ni siquiera lle foron presentados, porque se vostede acepta esta emenda e non hai compromiso neste pleno para que esas obras se executen e finalmente non chegan a un acordo sobre presupostos, esta proposición non valerá para nada, porque non terá ningún compromiso. Entón, en plazo, ainda está, penso, igual está a tempo de repensar esa postura, porque creo que é importante a este goberno especialmente poñerlle plazos e poñerlle compromisos, porque creo que estamos os dous xa afeitos a que haxa un postureo tamén nesta postura. Queren quedar ben cos veciños, pero sin comprometerse a nada. Nada máis, vamos a apoiar a proposición. Gracias, señor de la Fuente. Quedanlle 35 segundos. Tempo para a señora Rosón, cando queira. Porque evidentemente non sei se o concelleiro está centrado ou non, pero non sei a que responde unha proposta de emenda que di unha cousa e, sin embargo, está dicindo outra cousa. Supoño que o terá que explicar e aclarar. En todo caso, moitas gracias ao Grupo Popular e ao Partido Socialista. Con respecto ao tema da humanización da rotonda, creo que neste momento, despois dunha moi seria reflexión sobre todo o que acontece nese ámbito, que creo que moitos de nós, cando accedemos á praza de Conxo, facemos a través de todo ese compendio de cousas que impiden atravesar plácidamente ou humanamente esa gran arteria que é a SC20, creo que, como decía, despois dunha reflexión moi profunda por parte tanto dos técnicos de planeamento como do propio equipo redactor do proxecto, se entende que o debate sobre a humanización desa rotonda e os motivos que sustentan a solución que se ofreceu con este proxecto é infinitamente mellor que o de humanizar unha rotonda que están bastante claros. Ninguén vai a cruzar unha rotonda cativa, porque estamos falando de escala e de tamaño, como é a rotonda de Conxo, polo medio dos coches, nin os nenos van a xogar no medio dunha rotonda. Esa idea pode estar ben nunha macro rotonda como a que hai en Vigo, na Praza América, pero non nesta rotonda tan pequena. Por iso, humanizar a contorna e crear unha gran zona verde o carón da rotonda é unha solución máis que sostible e viable. E xa sabemos, señor concelleiro, que hai que expropiar un cacho de terreo para poder executar a mesma. Sabemos de todas as dificultades e todos os retos que supón cada un dos proxectos con que nos enfrentamos sempre.
De logo, cubrir a rotonda non se pode por motivos de seguridade, que explicou moi claramente nas negociacións que tivemos no pasado mandato co Ministerio, no seu momento, e, polo tanto, repito, queremos que se retome este proxecto para facilitar o tránsito entre o campo de Conxo e ese espazo verde que vai a servir así para coser ese espazo quebrado do que falaba antes José Ramón de la Fuente, porque realmente sería un colofón fantástico para rematar este ano de celebración dos 100 anos de adhesión do Concello de Conxo ao Concello de Compostela. Moitas gracias. Grazas, señora Rosón. Tempo para a señora Abal, cando queira. Nada, moi breve. Simplemente volver a reiterar o noso apoio a esta proposición. É necesario reactivar este tema, é necesario volver a poñer este tema en riba da mesa, porque desde logo temos unha débeda pendente co barrio, temos que mellorar a conectividade, temos que humanizala. Somos conscientes que ese espacio, calquera solución técnica nese espacio é moi complexa, dende logo, eso eu creo que é bastante evidente. Entonces, bueno, o único que lle pedimos ao goberno municipal é que se busquen todas as solucións técnicas posibles para que a solución que se poña en riba da mesa sexa na medida do posible ou responda na medida do posible ás demandas das veciñas e veciños. E, sobre todo, tamén lle pedimos que se poña a traballar xa neste tema, porque o certo é que primeiro hai que buscar solución, hai que buscar unha solución de consenso e despois, bueno, hai que evidentemente licitar e executar a obra, pero hai que poñerse xa a traballar en este asunto, e este asunto debe ser un asunto prioritario na xenda do goberno, en colaboración, evidentemente, co goberno do Estado, porque tamén entendemos que o goberno do Estado aquí ten algo que decir. Grazas, señora Abal. Señor Domínguez. Grazas de novo. Perdone, señora Rosón, pero a mí non me quedou claro se iban a aceptar a emenda. Entonces, non se trata de eludir responsabilidades. Estamos falando de unhas obras nas que concordamos a necesidade que hai que actuar nesta rotonda, nesta barreira, no barrio de Conxo, pero estamos ante varios compromisos de distintos ministros do PP e do PSOE con distintos proxectos que se demoraron no tempo e que non se viron reflexados nos orzamentos do Estado en ningún momento. E falo de Ana Pastor, falín tamén de Íñigo de la Serna e falín tamén do señor Ábalos, tres ministros do Estado, os tres comprometidos, e incluso o señor de la Serna decía hai un compromiso de licitar os traballos en cuanto se pueda. Bueno, pois en cuanto se pueda non foi. En este momento, pois xa digo, estudaremos, actualizaremos os custos, pero seguiremos solicitando que sexa o Estado quen o execute, porque falamos de cuantidades que van dos 240.000 aos 600.000 euros en proxectos de anos atrás. Se aceptan a emenda, pois votaríamos a favor. No caso de non aceptala, como parece ser, pois será unha abstención. Grazas, señor Domínguez. Ten 45 segundos. Perdón, sí, 35 segundos. Entón, cando queira, señor de la Fuente. Sí, bueno, estou seguro de que os veciños de Conxo hubieran celebrado que Mercedes Rosón hubiera aceptado ser alcaldesa de Santiago, porque dado o seu compromiso con esta obra, seguro que tiña interese en executala de forma inmediata. Xa para rematar, vou a facer tamén, empecé apelando ou mencionando unhas palabras da señora alcaldesa, vou a facer o remate da miña intervención facendo eso mesmo, porque remarcamos sempre as diferencias e cando estamos de acordo estamos de acordo. Non lle vai dar tempo, señor de la Fuente, acabou o tempo. Usou todo na primeira simplemente se preguntaba acabe a frase. Si daquela todo o mundo está a favor, por que agora o PSOE vota en contra e non quere reclamalo cando está sin facer? É sinxelo. O digo pola postura que adopta hoxe o BNG respecto deste asunto. Dúas cuestións únicamente. Nós estamos a favor de que se faga esta obra. Reclamámola, como aquí quedou en evidencia, de maneira histórica, e continuamos a reclamala. Entendemos que quen ten que facer eses investimentos é o Goberno do Estado. E dixemos
cada vez que nos reunimos co Goberno do Estado, que esta era unha das cuestións pendentes. Apuntaba a señora Abal, claro, colaboración, non colaboración, é que é o Goberno do Estado quen se comprometeu a facer isto. Entón, eu creo que o que temos que facer é continuar a traballar, espero que todo o mundo unido, en que o Estado asuma isto e, ao mesmo tempo, haberá que ter tamén, niso sí que coincidimos, haberá que ter tamén o que é o proxecto perfectamente definido con aquelas cuestións que hai que acabar de perfilar. Pero, insisto, nós estamos a favor, pero que vostedes poñen aí, tal e como está posto na súa proposta, é que se incorpore esta actuación nos vindeiros orzamentos municipais. Nós o que queremos, insisto, é conseguir que, neste caso, o Estado cumpra con Santiago de Compostela, cumpra con Conxo. E traballaremos para iso, e insisto, en que todas as reunións que eu tiven a nivel estatal, en todas, corresponsables, saquei este tema da humanización da rotonda de Conxo. Sacamos este tema desta obra. Pero, en todo caso, tamén digo que recollo tamén, neste caso, que decía a señora Val, da necesidade de ter un proxecto perfectamente definido a partir das varias propostas que hai. Entón, pasamos á votación, señor secretario, cando queira. Proposición presentada pola concelleira non adscrita Mercedes Rosón Ferreiro para a mellora da conectividade do barrio de Conxo. Votos a favor, concelleiros e concelleiras non adscritos, Grupo Municipal Partido Popular, Grupo Municipal Partido Socialista, votos en contra, non hai, abstencións, grupos municipais, BNG e Compostela Aberta, apróbase a proposición. De funcionamento. Eu creo que fun absolutamente clara con respecto á proposta que fixo o Goberno referido á emenda. Agora non ten sentido ningún seguir explicando, sinto moito, produciuse a votación. Bueno, a ver, que votación non votamos, claro. Pero a emenda que eu saiba nos aceptou. O dixen claramente na miña primeira intervención. Vale. Home, que creo hai que centrarse un pouco. Dixen, ademais, o rematar a primeira intervención do concelleiro. O sea, que pasaba con isto? Hai que centrarse. Hai que centrarse. Fun moi clara. Eu entendín que non aceptara a emenda. Non. Se dixo que aceptara a emenda, non sei se é posible, señor secretario, repetir a votación. Critiquei a emenda porque quita o de inmediatamente, pero aceptaba por o interés xeral que ten este proxecto. E acaba de reafirmarlo hai 30 segundos. Vale, pois daquela sinto moito, disculpen. A ver, querese falar o señor de la Fuente. Quero falar tamén, lóxicamente, porque intervén neste debate. Ten a palabra con reparo. Para aclarar que eu tamén entendín que non aceptaban a emenda. Se todos entendemos que non aceptan a emenda, estou dicindo que entendín eu. Despois cada un que saca as súas conclusións. E ademais din un argumento polo cal entendía que non debían aceptalo. Eu entendín Dixen unha cousa e a contraria. Eu entendín que non entendía. Miren, que por ben, bueno, se pode pillar o corte. Disculpen, esta é unha cuestión que vai resolver o secretario, non a vamos a resolver nós. É unha cuestión que creo que ten que resolver o secretario. Houve un mal entendemento e neste caso debemos de insistir casi sempre, perdón, antes de facer a votación debemos de decir se era con emenda ou sin emenda, que non o fixemos. Vale, de acordo. De todas formas non nos vamos a parar agora niso. Eu creo que ao secretario lle corresponde interpretarse unha vez que entendemos mal, e parece que non foi unha cuestión únicamente de un grupo, senón que varias persoas entendemos mal, se é factible... Alguén lle pasou a emenda ao concelleiro desta parte. Se é factible que se volva a facer a votación, a producir a votación ou non. Se necesitamos 5 minutos de receso, facémolas, se quere pensalo, porque o tema non é doado, sei, non? Ben, a ver, o que parece evidente é que houve unha confusión. Entón, quen emitiron os... Eu entendo que quen emitiron os votos pois nunha crenza errónea. Eu creo que o máis lóxico sería, agora aclarados perfectamente os extremos da votación, pois eu creo que a poden repetir. Aquela procedemos a volver a facer a votación, neste caso desta proposición que lee agora o secretario, coa inclusión da emenda presentada polo Bloque Nacionalista Galego e Compostela Aberta. Cando queira.
Proposición presentada pola concelleira non adscrita Mercedes Rosón Ferreiro para a mellora da conectividade do barrio de Conxo, neste caso coa emenda aceptada. Votos a favor, entón apróbase por unanimidade. Seguimos logo coa orde do día do Pleno. Neste caso, o punto número 10 é unha proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular sobre a necesidade de poñer en marcha medidas de choque que afronten o incremento de pelexas, trapicheo de drogas e inseguridade en diferentes zonas da cidade. Quen a defende, señor Berea, cando queira. Grazas, presidenta. Señora alcaldesa, é vostede unha neglixente. E a súa neglixencia pon en risco a vida dos santiagueses e dos profesionais. Nunca pasou na historia de Santiago que o parque de bombeiros permanecese pechado e inoperativo ou, por exemplo, que un único policía local estivese patrullando toda a cidade. Un único policía local para patrullar toda a cidade. A súa neglixencia supuxo o peche do parque de bombeiros inoperativo e a súa neglixencia está supoñendo poñer en risco a vida dos santiagueses e dos profesionais. E isto pasa única e exclusivamente pola súa culpa e pola culpa do seu goberno. Que máis ten que pasar? Que máis ten que pasar? Señora alcaldesa, señora San Martín, de verdade non son vostedes conscientes do seu estrepitoso fracaso? Válelle a pena seguir facendo dano á cidade só para seguires aí sentada? Que máis ten que pasar, señora San Martín? Esta semana incluso tivo o seu goberno, tivo vostede a pouca vergoña de culpar, sinalar e poñer na diana aos profesionais da Policía Local e aos profesionais do Parque de Bombeiros aos que vostedes lle deben un ano de horas extras. Ou dito de outro xeito, aos que vostedes non lle están pagando completa a súa nómina. Por certo, un modus operandi ao que xa nos teñen acostumados. Tentar limpar a súa incompetencia manchando o prestixio dos funcionarios do Concello de Santiago. Señora San Martín, é vostede unha neglixente e o seu goberno está demostrando que non está capacitado para xestionar esta cidade. Puxeron en perigo, poñen en perigo aos cidadáns de Santiago de Compostela. Estánlle facendo moito dano a esta cidade. As rúas máis sucias que nunca. As actividades dos centros socioculturais canceladas. O maior vertido ao río Sar. A alcaldesa máis morosa das cidades galegas. O servizo de bombeiros inoperativo. A cidade sen patrullas de policía. Os autobuses arrastrados pola cidade. Que máis ten que pasar, señora San Martín? Ten tamén unha ocasión hoxe, en sesión plenaria, diante de toda a cidadanía, de explicar, porque creo que non o entendeu ninguén, esa frase de que a policía nas rúas xera alarma. Creo que é un bon momento ou para decir que se equivocou, ou para pedir disculpas, ou para reafirmarse en que a policía nas rúas xera alarma. O que xera alarma é precisamente a falta de policía. E nos decimos claramente que se gobernamos, o noso goberno porá e terá máis presenza policial nas rúas, porque son os garantes da seguridade, da nosa seguridade, da seguridade de todos. Tamén hai cuestións que continúan sen respostar. Por que non activan a grabación das cámaras de videovixiancia? E nós, pois, volvemos a ser claros, se poñemos sobre a mesa. O noso goberno activará a grabación das cámaras de videovixiancia e instalará máis. Non son quen de recoñecer que hai un problema de seguridade en Santiago. Néganse. E non lles importa que sexan os voceiros municipais, os representantes venciñais,
os que están pedindo axuda. Vostedes están cómodos na súa indolencia e na súa realidade paralela. É imposible solucionar un problema cando un está negando a existencia dese problema. Santa Marta, Fontiñas, Ensanche, O Mesanto, Laraño, Galeras, Almáciga, podemos continuar e facer unha listaxe de todos os puntos onde saltan alertas, saltan alarmas coa preocupación de seguridade nesta cidade. E a súa resposta foi que a policía nas rúas xera alarma, deixar de pagar parte das nóminas da nosa policía ou deixar inoperativo o parque de bombeiros por primeira vez na historia desta cidade. Señora Sanmartín, é vostede unha neglixente e o seu goberno pon en risco a seguridade dos cidadáns. Non debería seguir aí sentada nin un minuto máis. Deixe de facerlle dano á nosa cidade. Grazas, señor Berea. Polo grupo de colectivos, señor Muiños, cando queira. Sí, eu, bos días a todas, voume ceñir pois a proposición en sí que presenta o Partido Popular, que fala de desenfogarismo e tamén dos problemas de inseguridade, non? Compartimos pois esa preocupación polo incremento de sensación de inseguridade que hai en moitas veciñas e veciños de Santiago de Compostela. Non compartimos para nada os discursos que sinalan ou promoven pois ese odio cara a colectivos vulnerables, como son, na mirande parte dos casos, pois as persoas que están en situación de rúa. Pola miña parte, é certo que dende hai un ano aproximadamente estamos vendo como a seguridade subxectiva, é dicir, a percepción que ten a xente da seguridade no seu concello está comprometida, e tamén como a seguridade obxectiva, os datos reflexan ese incremento na delincuencia. Evidentemente, é preciso atallar esa cuestión antes de que se converta nun problema maior. Quero lembrar que nos trouxemos este pleno municipal en febreiro deste ano unha proposta para impulsar un pacto local pola seguridade e a convivencia con medidas concretas para abordar o incremento da inseguridade dende un enfoque integral e coa creación dunha comisión permanente cos responsables da Policía Local, Policía Nacional, Garda Civil, pero tamén casos as asociacións veciñais, persoal técnico de diferentes áreas, como pode ser benestar social, servicios básicos, etc. Unha comisión que, ademais de acordar medidas, serviría para tallar a alarma social cun diálogo directo e constante cas veciñas e veciños que sofren estes problemas de inseguridade, pero non quixeron facelo. Nos sempre estaremos do lado das solucións, procuraremos abordar estas cuestións coa rigorosidade e a sensibilidade que require para evitar os discursos alarmistas. Pero creemos que é necesario que o goberno local se tome a cuestión en serio e tamén teña en conta as propostas que facemos dende a oposición. Nos imos a votar a favor desta proposición, aínda que o certo é que non propón ningunha soa medida. En calquera caso, facémolo deixando moi claro que cando falamos de desenfogarismo, do que temos que falar é de integración social e cando falamos de actividades ilegais como poden ser os narcopisos, entón sí, o debate é sobre as medidas dirixidas a afrontar a inseguridade. E aquí, a responsabilidade é súa alcaldesa. Os veciños e veciñas o que queremos é unha cidade limpa e segura. Lamentablemente, a percepción que se está a ter é totalmente a contraria. Grazas, señor Muiños. Señor Duro, cando queira. Grazas, alcaldesa. Bo día a todos e todas. Eu vou copiarlle a introducción ao meu compañeiro Gonzalo Muiños e voume cinguir a unha proposición que presentaron con elaborada, ben escrita, e a que non fixo mención o seu voceiro en toda a súa intervención.
E vou comezar reiterando tamén o que xa dixen en moitas outras ocasións, neste pleno varias, en diferentes comparecencias públicas, en conversas, en xuntanzas coa veciñanzas ou con distintas entidades. E é que comprendemos e compartimos a preocupación da veciñanza. Contan co meu apoio e co do conxunto do Goberno, todos e todas as veciñas que nas últimas semanas manifestaron os seus medos ou denunciaron diferentes problemas de convivencia. Tamén xa o dixen noutras intervencións públicas e reitero hoxe con absoluta contundencia. Non lle resto nin lle restamos en absoluto importancia a nada do que veñen expresando. Preocúpanos e ocúpanos. E entendemos que esa preocupación exista con independencia de cal sexa a situación en termos cuantitativos. Digo tamén sempre, cando se fala de seguridade, hai unha parte moi importante que non se pode medir, que son, chámenlle se queren, sensacións. E vostedes tamén o saben, e con iso é o que levan meses xogando. E non é nova esta estrategia do Partido Popular, nin se limita ao Concello de Santiago, nin as diferentes cuestións que se recollen nesta proposición e que, total, obviaron na súa intervención. Porque saben, e saben no ben, señores e señoras do Partido Popular, que neste caso o dato non mata o relato. Non o mata. E sei nou tamén, sei que tanto ten que lles dé os datas de cantas pelexas tivemos no ensanche no último ano. E que insista en que os partes da policía non falan de pelexas multitudinarias cada fin de semana, ni moito menos. Tamén, tanto ten que lembremos como era o ensanche nos anos 90 ou no 2000. E o máis grave, tanto ten que o diga eu. E tanto ten tamén que o digan os representantes das forzas e corpos de seguridade. Eu lamento, de verdade, e dígollo con sinceridade, que vostedes, que o Partido Popular, sigan esta senda que iniciou xa hai moito tempo, e que non saiba parar, non saben medir hasta onde poden chegar. Mais ben o contrario, a súa actuación é cada vez máis irresponsable. O fío da intervención do señor Berea, lembro cando dixo que de ser alcalde nun ano tería 100 policías na rúa, a pasada semana xa falaba dun plan plurianual para aumentar a presenza de efectivos, e hoxe só fala de máis presenza policial. Benvido á realidade, señor Berea. É así, temos que traballar en máis presencia policial, temos un plan plurianual para ir aumentando efectivos hasta os límites que nos permite a lei. E tamén vemos esta irresponsabilidade nesta moción, na que falan de delincuencia, falan de pelexas, falan de narcopisos e falan de persoas sin fogar. Todo mesturado, de tal maneira que o seu discurso non é máis que abono para os discursos do odio. E dígolle de sinceridade, dígollo con sinceridade. Esa é a medida da súa irresponsabilidade e súa falta de conciencia social. Non é nada que me sorprenda. E a mesma que demostra nesta moción na que tamén din iso de que cada vez están na rúa máis persoas vulnerables e non vulnerables. Home, as persoas sen fogar, sexan cales sexan as circunstancias polas que acabaron na rúa, son persoas vulnerables. Todas. E desde o Concello traballamos na súa situación desde esa perspectiva de vulnerabilidade. Insisten vostedes en que o Goberno local non fai absolutamente nada coas persoas sen fogar. E saben, e conscientemente, minten. Acusábanos na súa intervención, o señor Berea, de poñer o disparadero a Policía Local e a Bombeiros. Pois aplíquense o conto, señores. Non están arremetendo contra min, nin contra a Concelleira de Dereitos Sociais. Están cuestionando a profesionalidade de persoal municipal que traballa en atención de rúa, de persoal da Cruz Vermella que traballa nos EMUS. E mesmo, e outra vez, da Policía Local e da Policía Nacional que fan o seu traballo a diario aquí. Pídennos que adotemos medidas fronte á inseguridade cidadá. E resumo así a súa petición. Medidas contra a inseguridade cidadá. E quítolle todos os adxetivos grandilocuentes que acostuman a utilizar. E dígolles que sí. Dígolles que se adotaron medidas, como ben saben, que as adoptan permanente as forzas e corpos de seguridade, que a Policía Local actúa e actuará de maneira coordenada coa Policía Nacional, antes, agora e no futuro, desenvolvendo todas as medidas que eles consideren profesionalmente que hai que tomar. E garanto-llo, non é porque vostedes o pidan. O noso voto vai ser abstención. Grazas. Grazas, señor Duro. Ten a palabra o señor Guinarte, cando queira. Sí, vamos a ver, o voceiro do Partido Popular empregou 4 minutos en falar dun tema que tamén afecta a seguridade, pero afecta a seguridade noutra dimensión completamente distinta da dimensión que se plantexa nesta proposición. E que, obviamente, pois, a non ser
que dé lugar a unha autoenmenda da proposición que presentaron, pois non aparece recollida no que agora imos votar, cando toque votar esta proposición. Respecto ao texto da proposición que nos presentan, sobre todo a parte de exposición de motivos, pois eu teño que decirlle que non me gusta a forma en que está construída. E voulle explicar por qué. Eu creo que se misturan cousas que ten pouco que ver. Se fala por unha parte de vulnerabilidade, de persoas vulnerables, de persoas sen fogar, de persoas que dormen na rúa. Esas persoas, as víctimas dese mundo son precisamente esas persoas, non son terceiros, son elas as víctimas dunha situación social que as leva a non ter un fogar no que dormir e no que vivir. Logo falase de problemas de convivencia, sobre todo vinculados ao ocio nocturno. Bueno, que non son problemas que acontezan todos os días. É certo que cando acontecen, pois ten moito impacto nos medios de comunicación. Todos os coñecemos porque normalmente os coñecemos polos medios de comunicación antes de que alguén despois nos concrete o que realmente pasou. Estes son problemas de outra natureza que habrá que resolver, evidentemente, facendo cumprir os horarios de ocio nocturno, facendo cumprir os aforos, non permitindo o consumo de bebidas no exterior dos locales, é dicir, facendo cumprir as ordenanzas e normas municipais ao respecto. E logo, fálase dun terceiro problema, que é o problema das drogas, que ten a súa vez dúas dimensións, porque ten unha dimensión social das persoas adictas, das persoas consumidoras de drogas, e do que na moción se chama narcopisos, con ese término que pretende ter un maior impacto efectivista, que efectivamente existen pisos donde se venden, donde se menudea con drogas, que cando son desmantelados pola Policía Nacional nun lugar, pois normalmente se desplazan a outro lugar da cidade, porque iso é algo estudiadísimo que se sabe que pasa sempre en todas partes. Entonces, naturalmente que os veciños ten todo o dereito a queixarse das situacións que lle xeneran alarma, que lle afectan a súa convivencia, que de algún xeito disturban a súa convivencia. Xa non digo as víctimas de actuacións delictivas, que evidentemente esas non só ten dereito a queixarse, sino ten dereito a plantexar desde a súa perspectiva calquera alternativa. Pero as cuestións de seguridade eu creo que hai que tratalas con moita responsabilidade no ámbito dos poderes públicos. Hai que tratalas con moita responsabilidade, porque a veces non só a delincuencia ou determinadas situacións xeneran inseguridade, sino que determinados altofalantes dende ámbitos institucionais incrementan esa inseguridade. E eu creo que aquí temos que defender todos, non a alcaldía, porque a cidade non é dela, a cidade é de todos. Temos que defender que Santiago é unha cidade segura, porque non defender que Santiago é unha cidade segura afecta o turismo, afecta o comercio, afecta a outros moitos ámbitos sociais, a proxección internacional da propia cidade, non? E eu creo que é responsabilidade de todos, porque os datos acreditan que Santiago é unha cidade segura. Santiago é unha cidade segura. Evidentemente que hai feitos que non son a norma e que hai que corrixir, e respecto dos que, insisto,
os veciños e veciñas ten todo o dereito a queixarse desas situacións e a exixir que se corrixan esas situacións. Pero cada unha no seu ámbito, porque hai algunhas que son de políticas sociais, outras que ten que ver co ámbito das ordenanzas municipais e exixir o seu cumprimento, e outras que ten que ver con a actuación das policías que se deben coordinar, a Policía Local e a Policía Nacional, e que o están a facer para atender precisamente as demandas dos veciños e para anticiparse a eses problemas. Por tanto, eu creo que non debemos misturar cousas que non son da mesma naturaleza, e aquí na proposición xa se misturan tres, e o voceiro do Partido Popular engadiu outra, xa van 4 misturadas, que eu creo que merecen, necesitan e deben ter un tratamento diferenciado. Grazas, señor Guinarte. Segunda quenda para o señor Berea. Ten 30 segundos menos, ao chegar a 30 segundos debía parar. Moitas gracias, presidenta. Vostedes deben de pensar que os cidadáns son tontos, non directamente. Traemos un asunto, o pleno, hoxe, co que pasou esta semana, sobre o incremento de a inseguridade en Santiago, e botanme en cara como se eu estivese aquí falando da cría da capibara. Son uns auténticos irresponsables. Co que pasou esta semana, nesta cidade, e cun asunto na orde do día, para tratar o incremento da inseguridade, que simplemente poñan en cuestión que estemos hoxe falando aquí deste asunto tan grave. Eu imaginaba ou esperaba que a señora San Martín, que a alcaldesa, entraría no debate nun día como hoxe, nunha cuestión tan importante e que non se ia esconder detrás do seu concelleiro. Supoño que utilizará cómodamente esa última quenda para pontificar sobre auténtico desastre e situación gravísima que ocorreu esta semana nesta cidade e que está, ademais, a ocorrer agora mesmo. A taxa de reposición. Levan vostedes mentindo mes tras mes. Eu non sei se non lle pasan ben a información, se o seu concelleiro non sabe o que está dicindo ou se están mentindo deliberadamente. Non están agotando a taxa de reposición. A taxa de reposición é acumulativa. Dixémolo semana tras semana e siguen insistindo e mentindo aos medios de comunicación. Non están agotando a taxa de reposición. Eso é unha gran mentira. A taxa de reposición é acumulable. Dixémolo e seguímolo dicindo. E vostedes siguen mentindo a toda a cidadanía desta cidade. Nós non imos mentir. Se os cidadáns, día sí e día non, se os voceiros veciñais, se os representantes veciñais, día sí e día tamén, están pedindo axuda, e esa axuda non vai a ser prestada, porque en ostenta o goberno imos a facer a nosa labor de oposición. E a labor de oposición, unha das súas obrigas é traer a xenda pública aquelas cuestións que afectan a cidade. O seu tempo. Grazas. Señor Muiños, cando queira. Hola. Moitas grazas, alcaldesa. Ben, pois comenzo dicindo totalmente preocupante a situación que refleja aquí o señor Berea, pero sí me gustaría asustarme á proposición presentada que ten unha redacción totalmente diferente. Non por eso estou sacando ningún tipo de preocupación e de seriedade no motivo de exposición que dixo, pero sí é certo que o motivo de exposición que foi redactado e presentado para este pleno é algo pois que tamén nos preocupa, porque a inseguridade nos preocupa, pero sí é certo que, como o resto dos meus compañeiros, me gustaría incidir en la importancia de, por favor, no mezclar un programa como el de vivir en la calle, el senfogarismo, xunto co problemas de inseguridade como o trapucheo, narcopisos, etc. Por qué? Pois porque son problemas diferentes,
cunhas medidas que hai que tomar e que asustarse tamén diferentes e que hai que actuar con outras ferramentas. É diferente atallar un problema de narcopiso como un problema de xenfogarismo. Tamén me atrevería a decir que me parece bastante irresponsable co traballo que leva para servicios sociais e para os SEMUS, un traballo de establecer unha relación de confianza coa aquela persoa que vive na rúa, que é un programa de traballo que require moito tempo. Por qué? Porque é xente que ten desconfianza hacia as institucións de maneira natural, e gañala non é nada fácil. E me parece irresponsable presentarse na Plaza de Cervantes cos medios para sinalar un problema que hai que ataxar de outra maneira, porque a confianza traballada pensamos que é algo que se pode vir abaixo. E, como decía, pois, como dixo o meu compañeiro, claro que vamos a apoiar esta proposición, pero creo que é importante, é serio, poñer a cada cousa o seu nome e a súa solución. Moitas grazas. Grazas, señora Álvarez. Señor Duro. Gracias, alcaldesa. Señor Muiños, desde o meu departamento xuntámonos continuamente e cando así nos piden os veciños, acompañados da Policía Local, acompañados da Policía Nacional, acompañados dos servicios sociais cando se os solicitan, veciños de Vistalegre, veciños do Ensanche, que teño este martes xuntanza con eles, que foi a data que pediron, cos veciños de Santa Marta non sei cantas veces, cos veciños da Avenida Barcelona exactamente igual. Quer dizer, ese traballo está facendo. E, señor Barea, eu tamén me estou a referir a esta proposición presentada, non estou falando de outra cosa. E, ademais, vexo que a nosa postura como goberno sobre o senteito é compartido polos compañeros e compañeiras, tanto do PSOE como dos non adscritos. Porque non lles parece unha total falta de escrúpulos, e digo de corazón, convocar os medios de comunicación diante dunha persoa sen fogar, utilizándoa como arma arreboladiza por os seus fins partidarios. En serio lles pareceu unha boa idea facer algo así? É terrible, o que fixeron é terrible. Pero tamén é terrible cando falan de proliferación de narcopisos, ben o comentou Sindo, utilizando esta palabra que lle dá un pouco máis empaque, proliferación de narcopisos en diferentes zonas da cidade. Supoño que saben, e estou seguro que saben, porque falan con eles, que as forzas de seguridade actúan. E que ningún concelleiro pode pedirlles que fixeran a vista gorda. Sábenno de sobra. Tamén saben que os narcopisos non van desaparecer mentras haxa persoas que queiran consumir. É unha realidade que non é exclusiva de Santiago, nin única dos tempos nos que vivimos. Sempre foi así. Xa yo dixen, noutra ocasión, cando o foco estaba posto noutro punto da cidade. Xa advertimos que incrementar a vixanza nese punto, que había que facelo, e se fixo, supón habitualmente que a venda se traslade a outro punto, como lamentable acontece, porque, insisto, mentras haxa persoas que consumen, e os datos din que o consumo medra, pois evidente haberá persoas que venden e buscarán onde facelo. E iso non significa que non se atúe, nin que non resulte unha preocupación para este goberno, porque a labor policial estáse facendo. Recentemente pechouse un punto de venda de drogas en Rodríguez de Viguri e outro en Laraño. Sábenno, porque saiu en todos os medios. Pero esta realidade é constante, é móvil, é cambiante, porque hai consumo de drogas en calqueira lugar do noso país. E a Policía Local e a Policía Nacional atende todas as chamadas, que sexan por tráfico de drogas, que sexan por trafico, que sean por festas en pisos, que sean por incidencias na rúa, están aí presente. E aproveito aquí para colocar que nunca se dixo, con esa intención nunca se dixo, que a aparición da policía xerar alarma. Se falou dun incidente concreto na Rúa da República de Salvador, porque esa frase era miña tamén, de que empezaron a chegar chamadas e vídeos a salseo e todo eso, porque había unha presencia de moitos coches de policía. Claro, eso alarma moito a xente, cando en realidade o que é unha resposta ante unha posible situación de risco para un compañeiro, que non se dou. Entón van todos os vehículos. Insisto, só un segundo para rematar. Eu quería aproveitar para mandarlle unha forte aperta e ánimos a miña compañeira de responsabilidades e concelleira de Mobilidade e Seguridade do Goberno do Partido Popular de Ferrol, Pamén Pieltein, diante da complicada situación que teñen na actualidade, derivada do que a prensa denomina desde hai uns días como 14 campamentos de droga no municipio. Remate. Señor Guinarte, ten 2 minutos. Sí, vanme sobrar. Bueno, na súa segunda quenda de intervención, Apaga o micro. O
voceiro do Partido Popular falaba de auténtico desastre, logo soubemos que estaba referíndose á situación dos bombeiros e da policía local. Eu creo que quedou claro. Bueno, eu probablemente non utilizaría esa expresión, pero eu creo que sí, diría que a situación na que está neste sentido a cidade é unha situación extraordinariamente preocupante, e o goberno municipal debe poñer solución a este tema porque hai resolucións xudiciais que abren o camiño para dar solución a este tema. Estou seguro de que terá os apoios necesarios para implementar as solucións que permiten resolver esta situación que, insisto, é unha situación extraordinariamente preocupante. No que respecta propiamente o tema da moción, pois eu insistiría no que xa dixen. Eu creo que o alarmismo non é bo, a cidadanía e os visitantes ten dereito, eu creo que é o noso deber tentar que perciban que Santiago é unha cidade segura, e iso require responsabilidade no discurso político. Pódese facer oposición moi dura con moitos temas, pero eu creo que hai algúns temas nos que hai que ser especialmente prudentes, especialmente atentos a non causar un prexuicio que non é para o goberno, porque ni siquiera é este goberno, son responsabilidades compartidas, as responsabilidades en materia de seguridade, non? Senón que eu creo que é un prexuízo para a cidade. En eso hai que ser responsables. Grazas, señor Guinarte. Eu creo que se falta a verdade cando se di que non nos preocupamos e non atendemos aquelas demandas, aquelas queixas veciñais que nos chegan e que teñen que ver con por situacións de alarma ou de queixa por inseguranza. Non só as atendemos, senón que se fan reunións habituais e conxuntas do Concelleiro de Convivencia comigo, ca comisaria, e hai unha constante colaboración entre o Corpo da Policía Local e do Corpo da Policía Nacional. E creo que os datos, e eu insisto, que non é que o diga nin Xanduro nin eu, senón que esta cuestión poden vostedes consultar aos corpos e forzas de seguridade e diránlles que os datos, obxectivamente, como ben acaba de dicir o señor Guinarte, din que Santiago é unha cidade segura. O que non significa que non haxa pois algunhas cuestións, algúns incidentes, algúns temas que poidan facer necesario que haxa un reforzo policial que a nós nos parece absolutamente, claro, imprescindible e necesario. E como acaba de dicir moi ben expresar o Concelleiro de Convivencia, que nalgúns momentos, xa digo, o que se pode pensar ou dar esa sensación de que un asunto foi máis grave do que foi por esa presenza importante policial. Iso non significa para nada dicir que non é necesaria a policía, senón todo o contrario, porque ademais nós recibimos este goberno, digamos, o tema de que haxa, neste caso, poucos efectivos policiais e poucos efectivos de bombeiros, foi algo recibido históricamente. Agora haberá que solucionalo. Nós estamos poñendo as vías para solucionalo, intentando conseguir que canto antes se poidan facer a chegada de máis efectivos, pero, claro, pasamos en poucos anos de 75 bombeiros a 53, de 177 policías a 123. Eso é unha realidade. E é unha realidade que non comezou onte. É unha realidade, insisto, que nos debe levar, está claro, a fundamentalmente conseguir máis efectivos. En iso está empeñado, en iso imos traballar e agradecemos toda a colaboración que se poida facer, desde logo, para intentar conseguir que haxa cantos máis efectivos mellor. E tamén faremos, como xa lle trasladamos tamén ao Corpo de Bombeiros e de Policías, faremos ese pagamento desas horas extras e abrimos tamén esa mesa de negociación para falar de todas estas cuestións que nos preocupan. Agora, creo que de aí a utilizar unha visión absolutamente catastrofista, unha visión despreciativa, está ben claro que o que quere, porque é algo que non se fai únicamente aquí, faise noutros lugares e noutros concellos. E o único que quere é, xustamente, crear e xerar esa sensación de alarma que, xa digo, non é só que non coincidamos, senón que iso tampouco é o que se ve, o que está na rúa. Entón, claro, cando o único que intentan é buscar a maneira de causar esa sensación de caos e de catastrofismo, eu creo que está ben
ben claro que se equivocan. Así que nós seguiremos traballando para conseguir que Santiago sexa a cidade máis segura e co maior número de efectivos posible para facerlle fronte. Pasamos á votación, señor secretario, cando queira. Proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular sobre a necesidade de poñer en marcha medidas de choque que afronten o incremento de pelexas, trapicheo de drogas e inseguridade en diferentes zonas da cidade. Votos a favor, grupos municipais, Partido Popular, concelleiras e concelleiro non adscrito. Votos en contra, non hai. Abstencións, grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e Socialista. Apróbase a proposición. Ben, pasamos á seguinte proposición, presentada tamén polo Grupo Municipal do Partido Popular, sobre a necesidade dun plan de continxencia para evitar que a Dar da Silvouta non cause máis vertidos no río Sar. Sí, cando queira. Moi bo día, pois, se tiñamos pouco, verteu o Sar. O pasado día 11 de outubro, produciuse un vertido sen precedentes na depuradora da Silvouta e durante 10 días pois non soubemos absolutamente nada, non houbo ningunha explicación, nin houbo ningún tipo de noticia por parte da titular da depuradora da Silvouta, que é o Concello de Santiago de Compostela e a súa presidente e alcaldesa Goretti San Martín. De días de absoluta opacidade que demandaban, ademais, información, xa non a propia cidadanía, senón tamén pois alcaldes e voceiros dos concellos afectados polos que tamén transcorre o río Sar. Señora San Martín, pois lonxe de facer esa cronoloxía que se lle demandou sobre o que pasou con este vertido que arrasou o río Sar, pois falou de que, bueno, parecíanlle extrañas as palabras e inteligibles, as palabras do Partido Popular, e tamén se aproveitou, meteu no saco, claro, de quen é a culpa, pois do Partido Popular, como todo, porque chegara tarde a depuradora, de feito chegou a recomendarme que lea poesía. Bueno, eu non me gusta a poesía, e xa bastante teño con aguantala a vostede cos seus poemas diarios. Polo tanto, a día de hoxe, que xa pasaron outros 8 días despois de que se demandaran esas explicacións públicamente, pois xa sumamos 18 sen que desen a cara, sen que explicaran que foi o que provocou ese vertido sen precedentes no río Sar, sen precedentes, que arrasou totalmente o ecosistema que había no río Sar, e a día de hoxe vostedes seguen absolutamente caladiños. Isto non vai con vostedes. Bueno, pois estamos a falar dun atentado medioambiental. Isto non o di o Partido Popular, e que o din incluso socios políticos seus de concellos limítrofes, xa llo dixemos. E, por outra banda, sorprende este silencio, sorprende, teño que dicilo. Por que vostedes que durmen coa pancarta debaixo da almohada todas as noites e que non teñen ningún problema en sair para calquera causa, xa sexan bulos e suposicións que fan vostedes, como, por exemplo, as da industria que se instalan en Palas de Reis, Altri. Vostedes trouxeron no este pleno, non sei cantas veces, falaron aquí de que ia arrasar a Ría de Arousa. E o decían coa boca ben chea, que vostedes non se cortaban un pelo. Eso eran todos suposicións e bulos, porque todavía nada pasou, era un futurible. Pero claro, como goberna o Partido Popular da Xunta, entón manifa e estamos aí coas reivindicacións habituais. Ahora sí, vostedes que gobernan esta cidade arrasan literalmente o río Sar, o río Ulla, e chega todo a Ría de Arousa e non din ni mu, ni mu. Eu pregúntome onde está Greenpeace, onde está a Adega, Manuel, Martiño Rivas, Luís Zaera, todo o bloque nacionalista galego de toda Galicia, máis todos os seus socios, onde están? Non están enchendo o Obradoiro aquí. Entón, ese é o seu compromiso medioambiental, o seu postureo total e absoluto, porque é un postureo do máis rastrero que existe na política. Estar a defender o medio ambiente e cando hai un vertido deste calibre que vostedes miraran para outro lado porque non exixiron ningunha responsabilidade da empresa, non activaron ningún protocolo, chegaron tarde mal e arrastro, non deron ningunha información. E a día de hoxe,
20 días despois, inda non dixeron como van a recuperar o ecosistema do río Sar ou que actuacións van a tomar vostedes para que sexa o responsable, que é a empresa que está a cometer as obras, pero vostedes como titulares tamén, cales son as medidas que van a tomar para retomar o río Sar ao seu curso. Por lo tanto, hoxe estou impaciente por escoitar, señora alcaldesa, o seu cronograma, que non quixo recitar ata hoxe, e que nos explique aquí que pasou e que ten pensado facer desde hoxe. Grazas, señor Villa. Señora Castro, sí, cando queira. Grazas, señora alcaldesa, e bo día, concelleiras e concelleiros. Un saúdo tamén para José Manuel Durán e Miriam Prieto, que interviron ao principio deste pleno. Ben, a ninguén que está aquí se atrevería a cuestionar que o vertido contaminante que sufriu o río Sar nas últimas semanas é preocupante e alarmante, as dúas cousas. É preocupante porque vimos a fragilidade deste goberno local cando se trata de xestionar emerxencias. Non sabemos aínda agora que medidas ou plan de continxencia activou o executivo da señora San Martín. E tamén é alarmante porque, a pesar de tratarse dun accidente nunhas obras públicas, o certo é que a cidadanía non recibiu información transparente nin puntual do alcance da contaminación, nin sobre o impacto real que tivo o ecosistema da zona. O que aconteceu na Silvouta é un síntoma dun modelo de xestión que improvisa, que actúa a remolque dos feitos, que non prevé e que se bloquea moitas veces ante incidentes extraordinarios. E isto último a nós preocúpanos e moito. Dito isto, teño que dicir tamén que esta situación que ocorreu na edar da Silvouta pode ocorrer. É dicir, o risco cero nunha obra desta magnitude non existe e non debemos caer en discursos moitas veces populistas que o que fan é simplificar a realidade. Exemplos, no 2022 producíronse vertidos no río Duero polas obras da nova depuradora de Soria. No 2023 houve un vertido que afectou a costa da praia da Cortadura, en Cádiz, pola estación de bombeo de augas residuales. Pero hai pouco, resulta que as obras da EDAR de Tragobe está en Cambados, todos o sabemos, provocaron un vertido de aguas fecais á illa da Arousa. E eu teño que recordar que precisamente esta infraestructura está xestionada por Augas de Galicia desde hai anos. Por eso, estas cousas poden ocorrer. O problema real, o que realmente lle podemos recriminar a este goberno é esa actuación posterior e esa pouca capacidade de reacción. É certo que na proposición do Partido Popular nós creemos que se mesturan diferentes cousas. Non entendemos en que mellora a situación que a COES e o Ministerio asuma públicamente as responsabilidades. A min, iso realmente de exixir un escarnio público, non porque se trate do Ministerio, sino en ninguna ocasión, pois non me parece que soluciona nada. Despois piden condenar o vertido. Pois claro, por suposto que estou segura que todos e todas os que estamos aquí condenamos o vertido, pero, insisto, non creo que haxa que centrar o debate e reparar e máis, creo que onde hai que centralo é en reparar ese dano que se fixo medioambiental e non empregar esta desgracia como arma política para atacar o adversario, que ás veces, bueno, pois o Partido Popular opta por esta situación máis que por explicar en detemento de que trata a proposición que traen. E por último, o acordo que máis nos sorprende é o punto terceiro. Recoñecer e poñer en valor a labor de Augas de Galicia. Hai un momentiño falei do que pasou na depuradora de Tragobe cando esta infraestructura está nas mans de Augas de Galicia. E eu preguntaríalle, en setembro de 2021, cando un vertido de purín no Tambre, porque dice un gran vertido, decía o señor Villa, aquí houve un vertido grandísimo de purín no Tambre no 2021 que provocou que tivéramos que activar todos os mecanismos de protección e que comprometeu a rede de abastecemento de Santiago de Compostela. Que dicía o Partido Popular daquela da labor de Augas de Galicia? Foi igualmente dilixente como está sendo agora?
por responsabilidade e lealtade institucional e porque o acabo de decir de non facer escarnio público, non vou afondar máis en como se xestionou esa crise, sendo eu, naquel momento, precisamente a concelleira responsable, pero sí lle direi que daquela o Partido Popular, que por suposto non son vostedes os que están agora na corporación, nin pediu recoñecementos, nin reclamou responsabilidades. Por certo, que en sí exixiu responsabilidades foi a señora San Martín, que tardou ben pouco en traer a este salón de plenos, a este non, que estábamos no outro, unha interpelación para fiscalizar a nosa xestión daquela crise. Sabe que lle digo, señora San Martín, que naquela crise habilitáronse todos os mecanismos de protección, coordinouse coa concesionaria do Servizo da Auga e con Augas de Galicia para deter a captación no punto afectado, facer actuacións de emerxencia e avaliar a situación. Adoptamos tamén medidas urxentes, como foi mobilizar camións cisternas para abastecer de auga naquelas zonas que se pudera necesitar. Difundíronse información pública sobre o estado do servizo e sobre as zonas afectadas. Información, xestión, adopción de medidas urxentes, supervisión de todas as actuacións. Son dous exemplos, o ano 2021 e o de agora, dúas formas antagónicas de pilotar as emerxencias. E tamén me permitirán dúas formas antagónicas de facer oposición. Mentres a señora San Martín quiso empregar aquel vertido de 2021, acórdome ben, como arma política, nós agora mantemos unha posición de lealdade institucional sen caer en populismos. Así que, cando se vai a queixar, señora San Martín, da oposición que lle fai ás veces o Partido Popular neste salón de plenos, saiba que todo o que están a facer agora aprenderonno de vostede durante 4 anos. Mais nada, grazas. Grazas, señora Castro. Señor Guinarte, cando queira. Bueno, a Quaes prevé que as obras da EDAR estean completadas en agosto de 2026, iniciando despois un período de posta en marcha que durará aproximadamente 6 meses. Será entonces cando por fin teñamos unha nova EDAR operativa despois de máis de 20 anos de espera. Vai en competencia con Peleteiro a ver cal dos dous temas, en fin, ten máis longa trayectoria. Unha infraestructura a nova que cumpre os obxectivos de calidade do vertido e asegura o tratamento eficaz das augas residuais. Chegar hasta aquí, a verdade é que foi un camiño longo, con estrambóticas propostas de cambios de ubicación, tramitacións ambientais desfavorables, repetidas perdas de fondos europeos, en fin, un camiño de máis de dúas décadas no que a depuradora leva vertendo ao río xar augas que non cumpren os estándares de calidade precisos, con advertencias primeiro e sancións despois por parte da Unión Europea. Por todo isto, a verdade é que nos sorprende un pouco o activismo ambiental que manifesta o Partido Popular nesta proposición, porque, en fin, se nos remontamos un pouquiño ao ano 2011, cando xa había unha proposta firme do goberno local do PSOE para facer unha nova depuradora na Silvouta, o cambio de goberno nesas eleccións supuxo o maior parón do proxecto. Se ve que non estaban daquela tan preocupados polo tema ambiental. Co PP gobernando no Concello, na Xunta de Galicia e no Goberno de España, que fixeron? Pois propoñer o cambio da depuradora ao Souto, reiniciar o proceso, perder os fondos europeos por 2 veces, ou seja, peor que nada. A vertedura que se produciu hai unhas semanas ao SAR debeuse, como comunicou a Quaes, aos sedimentos acumulados durante anos nos colectores existentes, ademais dunha situación de seca que impideu que o vertido se diluíse nas condicións de caudal normal. Este vertido prodúcese nun momento de construcción da EDAR moi concreto, a posta en marcha da fase 1.
A memoria do proxecto básico da EDAR incide repetidamente en que o feito de compatibilizar a execución das obras coa explotación da planta existente, o que chama vínculos críticos, fai obrigatoria a execución da obra en 4 fases moi detalladas e precisas para garantir a calidade da auga. E por iso establece un programa de vigilancia ambiental que inclúe 50 medidas preventivas e correctoras, que evidentemente pois non actuaron como debían nesta situación. Ao longo do proceso de construcción, pero especialmente nestes vínculos críticos, a Aquaes, como responsable da dirección da obra, debe supervisar en todo momento os traballos do contratista e o cumprimento do proxecto, porque hai unha UTE que é a que está executando a obra por mandato de Aquaes. O Concello, como titular da autorización do vertido, debe estar alerta da evolución da obra e a posible afectación ao efluente. E Augas de Galicia, como responsable do control dos vertidos, debe facer unha tarefa de seguimento continuo nas obras dunha infraestructura tan complexa como esta e non só acudir cando haxa avisos ou queixas de terceiros. A verdade é que nesta proposición vostedes fan en fin, un encomiable esforzo por ensalzar o traballo de Augas de Galicia. Claro, hai que preguntarse se hai que parabenizar a unha entidade que simplemente exerce as competencias que ten atribuídas por lei, porque lembremos que a Lei de Augas de Galicia di que en materia de vertidos é competencia de Augas de Galicia a autorización e control dos vertidos de augas urbanas e industriais ao dominio público hidráulico. É dicir, ten que exercer unha labor de vixilancia permanente sobre eses vertidos. Por tanto, en fin, non sei se está funcionando correctamente o plan de control. O plan de control que a Xunta de Galicia, por certo, ten externalizado. O martes 14 de outubro, a Consellería de Medio Ambiente difunde unha nota de prensa na que se recolle un relato dos feitos que é ben curioso e de onde se desprende que os técnicos de Auga de Galicia desprazáronse 2 veces a EDAR tras recibir avisos de contaminación e só despois deses avisos determinaron levar a cabo unha tarefa de seguimento. En fin, os obxectivos do plan de control de vertidos, entre outros, son localizar os puntos de vertido, avaliar a súa importancia, controlar o cumprimento dos límites de vertido, colaborar cos titulares das distintas administracións na resolución do vertido, realizar plans de recuperación de zonas danadas, desenvolver estudos concretos, etc. Por tanto, en resumo, efectivamente se produceu un vertido que non respetou, no que non se atenderon a esas medidas preventivas e correctoras que debían ter impedido que eso se producira. E, por tanto, evidentemente, aquí hai unhas responsabilidades compartidas. Nos presentamos unha emenda á súa proposición na que, precisamente, o que pretendemos é que todas as partes intervintes asuman esas responsabilidades compartidas e no que máis importa é que ao final se adopten as medidas necesarias para a reparación ambiental do río Sar. Grazas, señor Guinarte. Ten a palabra o señor Domínguez. Grazas de novo, alcaldesa. Pois estamos unha vez máis ante unha proposta construída co único fin de darlle caña ao goberno municipal, en este caso tamén ao do Estado, non? E mandarlle flores, curiosamente, ao da Xunta, a Augas de Galicia. Pois ningunha novedade, non? Antes de entrar polo miúdo no que din, quero deixar claro que lamentamos que se producise un vertido desde unha instalación da que o Concello é titular e que afectou a calidade da auga e molestou a veciñanza próxima tanto de Santiago como do resto dos concellos da ribeira do Sar. E vou ir punto por punto. Propoñen condenar os vertidos. Non temos problema ningún en condenar este e calquera outro vertido que altere o medio natural. Temos unha longa traxectoria de condenar especialmente aquelas actuacións que atacan intencionadamente o medio,
desde os vertidos do chapapote ata o último que produciron dous gobernos do PP, ata o último que pensaban perpetrar, como ben decía, autorizando Altri. Non falo de bulos e suposicións, falo de apoios en fisuras. Ningún comparable co vertido de materia fecal que se produciu como resultado dunha operación complexa de entrada en funcionamento da primeira fase da nova EDAR e da conexión dun colector rematado hai máis de 10 anos que debería estar baleiro, mais que non estaba en carga. É dicir, o vertido que tanta alarma produciu é resultado dunha acción encamiñada precisamente a garantir a depuración adecuada das augas residuais e a permitir a regeneración do río Sar. Aínda así, por suposto que condenamos, mais o que compre colaborar para que o conxunto da nova EDAR entre en funcionamento canto antes. É a solución, non é o problema. Propoñen tamén exixir responsabilidades, como todo mundo sabe, o Concello pediu a Quaes, o ente xestor da depuradora nese momento, de acordo co convenio polo que se está executando a nova EDAR da Silvouta, unha información detallada do ocorrido e a activación de todas as medidas correctoras coa máxima celeridade, para frear o desborde. A Quaes, pola súa parte, facilitou a información e non evitou asumir o que lle corresponde. Lembroñes que o río Sar leva sufrindo os efectos dunha depuración deficiente cando menos 25 anos. En 2001, superada a capacidade cun nivel de tratamento que non cumpría as directivas ambientais, declarouse de interés xeral a construción dunha nova depuradora, que a Lei 10/2001 incluiu no Plan Hidrolóxico Estatal. Desde aquela ata hoxe, moitos gobernos e moitas iniciativas, unhas para avanzar e outras para retroceder. Entre as de retroceder, a parada en marcha atrás que protagonizou o goberno municipal do PP solicitando o cambio de localización ao Souto, un espazo con alto valor ambiental e con moita máis afección, decisión que afortunadamente reverteuse cun proxecto que se localiza no mesmo lugar da antiga EDAR. Entre as de avanzar, un proxecto máis moderno, con maior capacidade, menos afección, un convenio que o fixo viable e os acordos posteriores para mellorar o financiamento e concretar a construción. E ningunha desas foi iniciativa do Partido Popular. Tamén saben que Augas de Galicia, a entidade responsable do control dos ríos no noso país, ten aberto un expediente para determinar as responsabilidades. Nada que obxectar ao respecto, é a súa competencia. Mais é cando menos exaxerar esa profesión de fe que piden para recoñecer e poñer en valor este organismo. E non mirar para outros lados, como se apuntaba a Tragove, a Pobra, a Noia, onde si xestiona. Augas de Galicia está facendo o que lle corresponde, pero non amosa gran entusiasmo por colaborar e axudar a resolver os problemas, outros problemas que ten Santiago. Eu vou poñer dous exemplos. Levamos tempo demandando a súa colaboración para resolver o proxecto de inundacións que sofre a Rotonda do Vieiro e nin media palabra de apoio, a pesar de que non se trata dun gran investimento pos orzamentos que manexa. E o segundo ten que ver coa propia depuradora e o aumento da achega que logramos do Estado, que pasou a financiar o 80% no canto do 65% do convenio inicial. Augas de Galiza, nin un euro máis. Que lle aforraría cartos a este Concello. Propoñen tamén instarnos a que colaboremos no seguimento da obra e que lle requiramos a Quaes o cumprimento das medidas ambientais. Como dicía, fixémolo e seguímolo facendo, e como resultado do noso requerimento, a dirección da obra visitou os concellos de Padrón e de Ames para darlle información sobre o incidente e as medidas que se adotaron para resolvelo e evitar que se volvan a producir. Se me desconta da seguinte quenda, sei que teñen toda a información e que coñecen perfectamente que a obra é responsabilidade da principal entidade pública competente nesta materia, a máis cualificado, por tanto, para dirixila e planificar a súa execución. E sei que saben tamén a quen lle tocan as medidas de protección e regeneración dos ríos, que non é ao Concello de Santiago. Saben que as obras son necesarias para evitar o dano ao río, que non existen riscos, que non existe o risco cero, que en este caso a responsabilidade da Quaes e que tomou as medidas para resolver o problema. Grazas, señor Domínguez. Señor Villa, cando queira. Bueno, claro que non existe o risco cero.
para os tres, porque creo que se mencionou nos tres casos. Claro que non existe o risco cero, pero non estamos falando dun vertido menor. Non estamos a falar dun vertido menor, repito. Señor Domínguez, eu creo que ás veces, bueno, eu estou encantado de que interveña vostede cando presentamos algún tipo de moción ou proposición, porque vostede ponse a falar, eu creo que non diagnostica o que di e ao final pois dá información que ven a corroborar o que denunciamos desde o Partido Popular. Vostede hoxe dicía aquí que o colector que provocou ese vertido pois acumulaba unha carga de hai anos. Entón a pregunta que lle fago é, despois desta perla que nos acaba de soltar, como é posible que o Concello autorizase o cambio de ciclo da depuradora da Silvouta sen comprobar que ese colector levaba acumulados vertidos desde hai moitos anos? Porque esa autorización sae da súa concellería. Polo tanto, vostede ten a responsabilidade. Isto eu non tiña coñecemento, supoño que o teremos nalgún momento, porque este asunto está en Fiscalía e porque están tomando todas as investigacións precisas polo seu silencio sepulcral, repito, sepulcral que sigue a selo porque non falan vostedes con claridade. Se a depuradora se fixera no Souto e non na Silvouta, xa estaría feita a día de hoxe. E de feito tanto é así que o Bloque Nacionalista Galego chegou a dicir anos atrás que non lle perdonaría xa máis a Compostela aberta, que era o maior erro que tiña cometido ese goberno por ter 3 anos, demorar 3 anos o cambio de ubicación da depuradora. Hoxe os seus socios. Falen entre vostedes. Señor Guinarte, entendo o seu anuncio publicitario, entendo que está no club de fans de Pedro Sánchez e vostede pois vai facer unha defensa férrea de Aquaes. Bueno, pois aí queda a defensa férrea, entendo que ese é o seu papel hoxe e, por suposto, pois eu a súa emenda de sustitución non a vou aceptar baixo ningún concepto. E miren, voulles dicir unha cousa. Neste caso, o titular da depuradora é o Concello de Santiago. O titular da supervisión da obra é a Aquaes, que depende do Ministerio, pero quen recibiu as chamadas e estivo ali o primeiro día para detectar que había un vertido e comprobar de onde viña e comprobar a contaminación que había nas augas, sí, foi o organismo público Augas de Galicia. É o seu deber, pero estivo ali e despois foi quen tivo que tirar das orellas a todo o Concello de Santiago e tamén ao titular da obra porque non fixeron nada durante eses días que houve un vertido que arrasou o río, repito, e que chegou todo o vertido a Ría de Arousa, pasando por varios concellos, e así o dixeron os diferentes concellos que hai nese tránsito. Iso non inventa o Partido Popular, iso é unha realidade por moito que lles doa. Señora Castro, ten 2 minutos, cando queira. Grazas, señora alcaldesa. De verdade, señor Villa, que nos, claro que estamos de acordo en que se depuren responsabilidades, que se investigue por que se produciu ese vertido. Parécenos todo fenomenal, que se restaure ambientalmente o río Sar, pero esta xusta reivindicación que vostede fai nesta proposición que nos apoiaríamos está sempre revestida dese ton que a mí, entre comillas, lamentablemente, pareceme que está sempre máis preocupado por buscar culpas e por buscar quen produce todo isto que buscar as solucións. Entón, creo que nesta proposición o máis importante parece ser que responsabilizar tanto o goberno local como o goberno do Estado dun vertido que seguramente podería ser evitable, porque é unha posibilidade que podería non ser evitable, porque é unha posibilidade, e eu o dixen anteriormente, reflexo a hemeroteca. Mire, nin a xestión de outros vertidos que se producen por parte de Augas de Galicia, e eu falei da edar de Tragove, nin esa xestión de Augas de Galicia é exemplar sempre, vale, para pedir aquí un recoñecemento explícito ao seu labor. Faltaría máis, como dicen en el ejército, valor se le supone. Augas de Galicia ten que facer eso. Nin creo que, vostedes teñan o maior peso moral para defender a protección medioambiental do Sar. Falaba, foi vostede, hai un momentiño da Fiscalía, que tanto lles gusta falar a veces das Fiscalías. Eu teñolle que decir que a única actuación relacionada co río Sar que está sendo investigada pola Xustiza é precisamente a senda ciclista que vostede sempre abandeira. Nada máis, grazas. Grazas, señora Castro. Tamén 2 minutos para o señor Guinarte. No.
Vanme sobrar. Bueno, simplemente para recordarlle que na emenda que nos presentamos non tratamos de eximir de responsabilidade a Aquaes en ningún momento. Quero recordarle que o punto 2 di exixir a Aquaes, tamén a Augas de Galicia e o Concello, e o punto 3 tamén fala de instar a Aquaes a que reforce a supervisión e control. Por tanto, en fin, non sei se se refería a que como membro do club de fans de Pedro Sánchez, en fin, el díxome que eximise a Aquaes de responsabilidade nesta, en fin, nesta proposición, pero está equivocado. Todo o mundo sabe que Pedro Sánchez só chama a Broncano para decirle quen ten que levar o programa, os demais non nos chama personalmente, non? Entonces, en fin, entendo que non aceptan a enmenda, como ben dixo, nos ímonos abster. Grazas, señor Guinarte. Ten 2 minutos 20 segundos. Cando chega a 40 segundos debe parar, señor Domínguez. Sí, grazas de novo por ser o máis breve posible. Eu creo que avancen as obras da depuradora en prazo é unha boa noticia. Que tivésemos estes vertidos non o é, e lamentamos eses vertidos, pero estamos falando da solución ao problema durante 25 anos de contaminación do río Sar. Esta nova depuradora, co financiamento do que falamos antes, cunha maior aportación do Estado e a mesma por parte da Xunta de Galicia, vai dar servizo, vai ter capacidade para dar servizo a 300.000 habitantes equivalentes para tratar máis de 50.000 metros cúbicos ao día, un investimento de 60 millóns de euros e que vai permitir, en canto entre en funcionamento na segunda fase, a mellora integral do río Sar, a depuración de todas as augas residuais da cidade e unha mellora medioambiental sin precedentes. E lamento que o PP se vexa obrigado a presentar estas proposicións para alimentar o relato catastrofista. Estamos ante a solución do problema, cos seus erros, cos seus riscos, estánse tomando as medidas necesarias por parte da responsable da obra, e se avanzan correctamente as obras, o próximo ano teremos a segunda fase da depuradora en funcionamento e cunha calidade de vertido cuns altos estándares de calidade e non como nos últimos 25 anos. Grazas. Grazas, señor Domínguez. Únicamente tamén dúas cuestións, non? Eu creo que se alguén dubida en Santiago de Compostela de que a depuradora é necesaria, que ten moi pouca información do acontecido aquí nos últimos 20 anos. Esta era unha obra que sabíamos desde hai moitísimo tempo, que a depuradora actual non tiña capacidade, que a depuradora actual tiña problemas, que se estaba facendo un dano ao río. Eso é algo, insisto, sobre o que temos debatido longo e tendido no pleno da corporación. E, por tanto, que esta é a obra que por fin vai dar resolución a un problema ambiental importante de vertidos no río, de vertidos no Sar. Tamén creo que a ninguén se lle escapa, e aquí todo o mundo tamén coincidiu niso, tamén o Partido Popular, que non hai obras en risco. O que sí, desde logo, fixo este goberno foi desde o primeiro momento falar con Aquaes, decir que tiña que asumir esas responsabilidades, demandar esas responsabilidades, solicitar un informe completo e detallado de todo o acontecido e tamén que se tomaran medidas para paliar esa situación. Eso todo, Aquaes, o que nos transmitiu era que sí, tamén quedaría todos eses informes nesa comisión de seguimento que tivemos e onde se fixo unha nota pública. Algúnas das cuestións que di que vostede non coñece, fixose unha nota pública por parte de Aquaes, onde aí se explicou o acontecido nesa reunión. E tamén, por suposto, falamos con Augas de Galicia, aquela entidade a quen lle corresponde mirar e velar pola limpeza dos ríos. Por tanto, insisto, por nós é de lamentar e de condenar, desde logo, que houvese estes vertidos, a que nos o que nos transmite neste caso quen xestiona agora mesmo é dar
independentemente de que a titularidade sexa municipal, quen xestiona a EDAR, pois que a cuais que se resolveu o problema, e no que estamos en todo o mundo en colaborar, desde logo, para que isto non só non volva a acontecer, senón tamén en que a depuradora sexa un proxecto que poidamos ver realizado canto antes. Entendo que, neste caso, para que quede claro tamén que non se admite a emenda, pasamos á votación, señor secretario. Proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular sobre a necesidade dun plan de continxencia para evitar que a EDAR da Silvouta non cause máis vertidos ao río Sar. Votos a favor? Grupo Municipal, Partido Popular. Votos en contra? Non hai abstencións. Grupos municipais, BNG, Compostela Aberta, Socialista e concelleiros non adscritos. Apróbase a proposición. Ben, pois imos facer agora un descanso. Volvemos ás 13:15, ás 13:15. Mirade, como varias persoas que me preguntaron polas miñas contas, ao acabar rogos e preguntas serán as 3:15. En principio, a idea sería parar aí e facer as mocións pola tarde. Si vamos bastante máis rápido, pois a mellor danos tempo a facer unha moción ou así. Pero esas serán un pouco as contas. Facer o descanso ás 3:15 e, en principio, debería dar tempo de acabar a proposición e rogos e preguntas todo. Igual nos dá tempo a unha moción, o resto quedarían para a tarde. E o descanso sería de 3:15 a 4:30, vale? Disculpade, pero non empezamos porque non veo o secretario aínda. Non é por outra cousa. Ben, as dúas Marías están a piques de incorporarse, que foron a facer unha pequena xestión cada unha delas, así que imos dando, se vos parece, coa seguinte proposición, que é presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE, relativa á posta en marcha dun sistema municipal de verificación da accesibilidade nas intervencións municipais nos espazos públicos urbanizados. Señora Val, cando queira. Moitas gracias, alcaldesa. Bueno, o que propoñemos hoxe aquí non é un trámite, é un cambio de mirada. A accesibilidade non vai de axudar a ninguén de maneira paternalista, senón de cambiar a perspectiva social, entender que o espazo público só é verdadeiramente público cando todas as persoas o poden usar en igualdade. E a realidade compostelá segue a poñer de manifesto que a accesibilidade continúa a ser unha asignatura pendente no noso concello.
Nunha reportaxe recente publicada no mes de agosto nun diario digital de Compostela, a presidenta de Amico e o coordinador da área de accesibilidade de Cogami detallaban problemas moi concretos a pé de rúa nun dos barrios máis coñecidos da cidade, o barrio das Fontiñas. Entre outros, pois podáctiles mal deseñados, úsanse baldosas de puntos onde non hai perigo real e, pola contra, non se empregan bandas lineais para guiar os itinerarios de persoas con discapacidade visual, xerando confusión e risco. Tamén fallan os contrastes cromáticos en bordos de escaleiras e rampas. Marquesinas con chanzos ou barreiras que impiden chegar ao paso de peóns e bancos que carecen de apousabrazos, un elemento esencial para que as persoas maiores poidan levantarse con seguridade. Rúas para pasear na que non hai continuidade accesible ao final do percorrido. Non falamos de anécdotas, son pequenas barreiras pequenas que producen exclusión grande. A causa é común. Falta de control de accesibilidade en todas as fases de todas as intervencións municipais e priorización da estética sobre a funcionalidade, aplicando a normativa de forma errónea e sen consultar as persoas verdadeiramente expertas e principalmente perxudicadas, as asociacións de persoas con discapacidade como Amico ou Cogami, e o resultado que temos, pois, confusión e risco para quen máis precisa certezas. Porque a accesibilidade a día de hoxe non é un privilexio, é un dereito. A Convención das Nacións Unidas sobre os Dereitos das Persoas con Discapacidade e a normativa básica estatal establecen que a accesibilidade debe asegurarse desde o deseño ata o mantemento. En concreto, a orde do Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana 851 do ano 2021 fixa as condicións básicas de accesibilidade e non discriminación para o acceso e utilización dos espacios públicos urbanizados. Entre outros, para o espazo público urbanizado de itinerarios peonís accesibles, zonas de xogo peonil ou nas áreas de estancia como parques, xardíns, áreas de xogo infantil ou de exercicio. Tamén fixa as condicións do mobiliario urbano, bancos e mesas, fontes, papeleiras e contenedores, volardos ou barandas, ou tamén fixa as condicións en elementos vinculados ao transporte como accesos, paradas e marquesinas de espera. Para ámbitos preexistentes, esta normativa básica estatal, pois tamén admite excepcións motivadas, mais nunca arbitrariedade, xa que compre buscar sempre a solución técnicamente máis accesible entre as dispoñibles e insistimos, e isto é o máis importante desta proposición, en contacto coas asociacións con discapacidade. Durante a legislatura pasada elaborouse unha radiografía de incidencias en accesibilidade con avaliación individualizada e orde de prioridades segundo criterios técnicos. Froito desta análise, en 2022 executouse un proxecto de mellora de accesibilidade reservado a centros especiais de emprego e empresas de inserción con 29 actuacións para mellorar itinerarios peonís accesibles. No ano 2025, o actual Goberno licitou e adxudicou o proxecto de mellora de accesibilidade no Concello de Santiago para actuar en 14 puntos xa definidos e programados na legislatura anterior. Agora ben, xunto a estas actuacións puntuais e que son indispensables, é imprescindible dar o salto a mecanismos estables de control e seguimento do cumprimento da normativa de accesibilidade en todas as intervencións municipais no espazo público, que dende as administracións públicas se executan dende o espacio público tal e como reclaman estas asociacións. E como podemos facer isto? Pois mediante mecanismos permanentes, mediante a implantación dun sistema municipal de verificación da accesibilidade preceptiva para todas as intervencións municipais no espazo público urbanizado, co obxecto de verificar o cumprimento da normativa vixente durante a elaboración do proxecto, durante a execución e antes da súa recepción. Este sistema, e isto é unha parte esencial, debe contar co asesoramento e participación das entidades especializadas en accesibilidade e das asociacións representativas de persoas con discapacidade. Nada máis. Moitas grazas, señora Val. Señor Muiños, fala vostede, cando queira. Entendo que esta proposición pode xurdir do descoñecemento e do funcionamento do Departamento de Obras. Dentro deste departamento xa se practicaba a toda agora un diálogo coas distintas asociacións, o terceiro sector,
dentro do proceso de elaboración dos proxectos de reurbanización e actuación no espazo público. Como os equipos seguen sendo os mesmos, entendo que esta forma de operar non mudou a pesar de que cambiara o concelleiro, así supoño que nos lo dirá o compañeiro Xesús Domínguez. Miren, creo que sinceramente que xa existen documentos formais de abondo actualizados e recentemente finalizados para coñecer as eivas presentes que ten o noso Concello en materia de accesibilidade. Por citar algúns, a Xenda 2030, aprobada no pasado mandato, integra un programa de accesibilidade municipal no que se marca entre as accións a eliminación de barreiras arquitectónicas e favorecemento da accesibilidade nos espazos para todas as persoas. Por lo tanto, a vontade política pois está no papel. Segundo, temos o PEMUS, o Plan de Mobilidade Urbana Sostible, que, dentro das 90 accións concretas, fixa varias en materia de accesibilidade, sobre todo dentro do plan sectorial de fomento da mobilidade pionir. Por lo tanto, as instruccións tamén se están no papel. E terceiro, temos o plan de accesibilidade universal, elaborado a partir dun estudo de terreo, pero sobre todo a través de distintas enquisas cidadás, así como de entrevistas técnicas. Un plan que xa detectou 387 puntos de actuación, 295 problemáticos e 92 propostas. Por lo tanto, tamén os problemas concretos semellan estar identificados e os colectivos implicados xa participaron tamén dese proceso de escoita. Eu creo que con esta base o que compre exixir é que se poñan as pilas, que traballen, que se poñan en marcha as actuacións orzadas, que se execute a obra pública. É certo que este mecanismo pode fallar. Por exemplo, pasou na obra do Pombal. A actuación non tiña previsto resolver un problema evidente de accesibilidade na zona da praza do campo de San Clemente, pero para iso tamén serve a oposición. Nos identificamos esa eiva, notificámola, reclamamos unha solución e resolveuse o problema. Así que creo que está claro que existen mecanismos de diálogo e participación que están integrados dentro do funcionamento normal do Departamento. Está claro tamén que existen textos que recollen os compromisos formais en materia de accesibilidade e tamén outros informes e documentos que despregan eses compromisos en forma de medidas e problemas detectados a partir do diálogo social. E se todo iso falla, para iso existe a clase política, senón, para que estamos aquí. Por lo tanto, executemos, volvo a decir, a obra pública, poñamos en marcha as distintas actuacións previstas e non intentemos enredar para despois sair de que non se executan os orzamentos. A xente o que quere que se poñan en marcha obras é o mellor sistema de verificación das obras, estar a pé da rúa, en diálogo directo cos colectivos e coa veciñanza afectada. Grazas, señor Muiños. Ten a palabra o señor Domínguez, cando queira. Grazas de novo, alcaldesa. Desde o Goberno Municipal, pois sempre defendemos que ninguén coñece mellor as necesidades en materia de accesibilidade que as entidades do terceiro sector, que son as que viven as carencias do espazo público no día a día. De feito, o Concello aprobou este ano un plan de accesibilidade universal, como xa se dixo, no que participaron as entidades e colectivos que representan os diferentes sectores para diagnosticar esas necesidades. A situación de partida respecto da accesibilidade universal no conxunto do termo municipal non é boa. De feito, segundo a memoria do plan, as entidades consideran que a accesibilidade en Santiago de Compostela recibe unha puntuación de 3,8 sobre 10. Converter ese suspenso en un aprobado é un reto que asumimos. Xa contamos cun documento estratégico que nos está servindo de guía para todas as actuacións municipais en diversos eidos, non só das actuacións que afectan ao espazo público, senón en todas aquelas que implican a igualdade de condicións para acceder a un servizo ou a un ben. Estamos a executar obras na cidade que xa incorporan os criterios de accesibilidade universal, como a transformación das rúas de Amor Ruibal, de Puente la Reina ou de García Lorca. Tamén executamos proxectos específicos para mellorar en lugares puntuais a accesibilidade, que é deficiente dentro do espazo público.
temos actuacións previstas nas Fontiñas, no barrio que facía referencia a concelleira Marta Val, e no Pombal, pois tamén fora do ámbito da obra, tivemos que actuar a posteriori pois para mellorar a accesibilidade precisamente no campo de San Clemente. Unhas obras van demandando outras en materia de accesibilidade. Estamos transformando varios edificios públicos para mellorar tanto no plano físico como no cognitivo. O acceso aos servizos públicos será máis xusto e universal unha vez que remate a rehabilitación do Pazo de Raxoi ou do Complexo Deportivo de Santa Isabel, como xa se fixo tamén no pabillón de Vite. Por outra parte, desde o Departamento de Turismo, por poñer un exemplo da transversalidade coa que entendemos o plan, estáse traballando neste momento no deseño de novos sinais para marcar varios itinerarios na cidade histórica, que inclúen criterios de accesibilidade cognitiva, tales como o uso de pictogramas, contraste cromático, deseño da tipografía, distancia entre texto e os pictogramas, código naviléns para persoas con discapacidade visual, etc. Por tanto, o compromiso deste goberno coa mellora da accesibilidade está demostrado e tamén a vontade de seguir construindo unha Compostela máis xusta e inclusiva. Os proxectos de obras xa garanten o cumprimento das normas de accesibilidade e a súa execución é supervisada dobremente. En todo caso, e como se fixo ata agora, seguiremos contando co asesoramento das entidades para conseguir unha accesibilidade universal real e estudaremos as medidas posibles para verificala de maneira totalmente fiable. O noso voto vai a ser favorable, anuncio xa. Grazas, señor Domínguez, polo Partido Popular. Señor Otero, cando queira. Bo día a todas e a todas. A proposición do Partido Socialista céntrase na súa exposición de motivos fundamentalmente nas persoas con discapacidade, mas é importante ter en conta que as persoas con discapacidade non todas teñen problemas de mobilidade e a inversa. Moitas persoas con problemas de mobilidade ou con mobilidade reducida non teñen recoñecida unha situación de discapacidade. A realidade é que, como se leva dicindo neste pleno durante anos, Santiago presenta un problema grave de accesibilidade, con máis incidencia, iso sí, nas persoas con determinada discapacidade e as persoas con mobilidade reducida, que pode ser temporal ou permanente. Podemos referirnos a persoas con problemas con enfermedades neurodegenerativas, pensemos Parkinson, ELA, enfermedade de Kennedy, persoas, por exemplo, con un ocello, con unha perna rota, que teñen que usar temporalmente un produto de apoio, como pode ser unha cadeira de rodas, persoas maiores con ou sin bastón, andadores, cadeiras de rodas, persoas con discapacidade física, sensorial, persoas que se moven na cidade con carriños de bebés, carritos da compra, repartidores de mercancías, etc., etc., etc. A casuística é inmensa e variada. Señora Val, parece que lemos a mesma nova no mesmo medio digital. Eu repito aquí o titular da nova. Accesibilidad pendiente, 2 puntos, cuando Compostela se convierte en un laberinto para los ciudadanos. O artigo remata cunha frase moi significativa. Una se dá cuenta de que el derecho a la accesibilidad no debería ser un privilegio pendiente, sino una obligación cumprida. Lembremos que xa se expuxo, como acabo de dicir neste pleno, o problema que temos de accesibilidade nesta cidade, e non solamente de barreiras físicas, senón tamén cognitivas. A teoría creo que a sabemos todas. Vayamos agora á práctica e vayamos a facer un repaso por algún exemplo. Rúas do Avío e o Romaño. Percorrelas con cadeira de rodas é unha verdadeira aventura de risco. Transporte urbano. Unha escea que se repite con frecuencia é a de persoas que quedan na rúa por non ir con acompañante que desplegue a rampa do autobús urbano. Lamentablemente, fai uns meses, fíxose viral un vídeo cunha escea deste tipo na nosa cidade. Taxis adaptados. Intentar facer uso dun taxi adaptado en Compostela é unha proba de paciencia. Eso sí, este reto a superar é mellor en días nos que non se dé unha urxencia na casa. Outro exemplo, ao fío dunha moción que se vai a debater máis tarde, Centro Sociocultural de la Mascal en San Xoán de Fecha. Acceder ao interior do mesmo implica subir 2 chanzos, polo tanto, o problema de accesibilidade non solamente no eido urbano, senón tamén no rural. Aquí ao lado, aparcadoiro de Xoán 23, saída do aparcadoiro, veira a rúa á esquerda, chégase ao alto, córtase a beira a rúa. Paro cos exemplos, pois creo que todos os aquí presentes temos moitos exemplos na cabeza de puntos, edificios ou servicios na que a accesibilidade non é precisamente a protagonista.
A accesibilidade é un dos maiores retos das sociedades actuais. É un indicador de progreso e desenvolvemento social dunha cidade que exixe unha mirada inclusiva. Sabemos que é difícil chegar ao nivel de excelencia, pero ao menos chegar ao nivel mínimo, por un Santiago inclusivo, onde todas as veciñas e os veciños poidan desenvolver o seu proxecto de vida da forma máis autónoma posible, no que a accesibilidade non sexa un privilexio, senón unha realidade. Reitero que estamos a falar non só de barreiras físicas, senón tamén de accesibilidade cognitiva. Finalmente, xa que a proposición se refira a demandas e inquedanzas das entidades do tecido asociativo do eido de discapacidade, temos que lembrar que está pendente a transposición da Directiva do 2024 referida á Tarxeta Europea de Discapacidade e á Tarxeta Europea de Estacionamento para persoas con discapacidade. Transposición dunha directiva con incidencia directa neste Concello e en todos os concellos, tanto galegos como españois. Lembremos que, segundo o Censo de Persoas con Discapacidade en Galicia, a 31 de decembro de 2024 residían aquí en Santiago con discapacidade recoñecida 10.113 persoas con discapacidade. Aquí incluímos discapacidade física, intelectual e sensorial. Falar de accesibilidade tamén fai lembrar outra débeda do Goberno Central con Santiago, pois o Inserso anunciou fai uns anos a apertura en Santiago dunha delegación do Centro de Axudas Técnicas, CEAPAT. Pois ben, nada se sabe deses 500.000 euros consignados para a súa inversión en Santiago e misteriosamente desaparecidos. O noso voto vai ser a favor desta proposición. Moitas gracias. Grazas, señora Otero. Señora Val, Moitas gracias. Bueno, a ver, en primeiro lugar, quero decir que, evidentemente, os problemas de accesibilidade son moitos e moitos ámbitos. Nesta proposición quisémonos circunscribirnos o espazo público urbano, porque, evidentemente, hai que abordar a accesibilidade nos edificios e incluso tamén nos negocios, porque xa sei que eso non depende das administracións públicas, pero outro día me enviaban unha foto dunha panadería que acababa de abrir e tiña un chanzo. Entonces, claro, e é importante abordalo. Isto que traemos aquí non é unha ocurrencia, é unha demanda das asociacións representativas, das asociacións das persoas con discapacidade. Xa sei que a accesibilidade non beneficia só as persoas con discapacidade, pero evidentemente quixen centralo aí, senón que beneficia en xeral a toda a sociedade, absolutamente a toda a sociedade. E é unha demanda deles. Por que é unha demanda deles? Claro que sí, claro que os proxectos, solo faltaría, recollen os mínimos imprescindibles que establece a normativa básica estatal en materia de accesibilidade, entre outras normas, esta norma que citamos nesta proposición. Claro que os plans de mobilidade, o plan de mobilidade sostible establece os mínimos imprescindibles que en materia de accesibilidade se teñen que cumprir, pero o que nos están a trasladar as persoas principalmente perxudicadas porque non se cumpran estes mínimos imprescindibles e que, a pesar de que están recollidos nestes proxectos, a pesar de que en todas as normas, en todo o papel, se recolle o cumprimento ou a exigencia do cumprimento destes mínimos imprescindibles, non se está a facer. E, de feito, me poñían como exemplo algunhas obras executadas pola AXI. O sea, é así. Son detalles, pero son detalles que a nós nos parecen pequeniños, pero para eles son, insisto, disculpade que o focalice neles, pero que son os principais perxudicados nestas persoas. Para eles son barreiras enormes. Entonces, nos entendemos que é oportuno este sistema. Este sistema, xa sei que introduce un elemento máis, pero desde logo non será tirar os cartos, porque a intervención nun espacio público non se só fai cunha obra, sino con absolutamente todo, con poñer un contenedor, con facer un parque, con poñer unha farola, con poñer un semáforo. Realmente, a veces, falamos de centímetros, pero é que realmente, con ese pequeno cambio, pois contribuímos a xestionar mellor os recursos públicos e, bueno, e ao fin e ao cabo, pois, jolín, contribuímos ao resultado que eu estou segurísima e convencidísima que é o que todos deseamos, que Santiago, pois, sexa cada día máis e máis e máis accesible. Polo demais, dar as gracias por os que manifestades a votar a favor desta proposición. Moitas gracias. Grazas, señor Muiños. Sí, como dixen, pois existen mecanismos formais habilitados para garantir a accesibilidade nas actuacións que se fan no espazo público. En calquera caso, aínda sabendo que esta proposición redunda nunha liña de acción na que xa se traballa,
non vemos pois inconveniente en reafirmar o compromiso político coa accesibilidade, así que imos pois votar a favor. Grazas, señor Muiños. Señor Domínguez, non sei se quere intervir, xa non. Señora Otero, sí. Nada, simplemente por a nosa parte reiterar o noso compromiso coa veciñanza de Compostela e, por suposto, coas entidades do sector do eido da discapacidade. Exemplo disso é que neste mandato, no que vai destes 2 anos e medio, presentamos varias iniciativas centradas tanto na accesibilidade como no eido da discapacidade. Hoxe foi o PSOE. Lembremos que no ano 2024 houve un fito histórico en España, que foi a modificación do artigo 49 da Constitución. Por tanto, un froito do consenso. Se imos ao boletín das Cortes Xerais de 12 de xaneiro de 2024, podemos ver quen firma esa proposta. 2 partidos políticos, por tanto, distintos. Por tanto, rememos xuntos, é posible remar xuntos, cada partido pode ter un remo de distinta cor, pero sempre cara á mesma dirección, que é o interese público e o benestar das persoas, especialmente neste caso as persoas con discapacidade, ou reitero o dito ao principio da miña intervención, calquer persoa con problemas de mobilidade ou mobilidade reducida. Moitas gracias. Grazas, señora Otero. Pasamos á votación, señor secretario. Proposición presentada polo Grupo Municipal PSDG-PSOE relativa á posta en marcha dun sistema municipal de verificación da accesibilidade nas intervencións municipais nos espazos públicos urbanizados. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos daquela toma de coñecemento da resolución número 2025/11.316 do Concelleiro Delegado de Mobilidade, Convivencia e Centros Socioculturais do 13/10 de 2025 relativo á corrección de erro material no expediente de aprobación de recoñecemento extrajudicial de crédito e dunha indemnización sustitutiva recoñecendo a débeda contraída con Autocares Rías Baixas. Tamén o punto 14, toma de coñecemento das resolucións da Alcaldía, as concellarías delegadas e acordos da Xunta de Goberno Local, e pasamos ao apartado de robos. O primeiro deles é presentado por Mila Castro Sánchez para o condicionamento do regato do Cancelón e melloras no Parque Canil de Belvís, cando queira. Grazas, señora alcaldesa. Ben, non é algo novo que nesta época do ano as precipitacións causen desbordamentos de regatos e ríos froito, en algúns casos, dunha falta de planificación para a súa limpeza e mantemento. Este podería ser o caso do Sar, nalgúns tramos do seu leito, ou do regato do Cancelón que transcorre polo Parque de Belvís. Nas últimas semanas vimos advertindo a presenza de maleza e pedras no leito do Cancelón que coa chegada das precipitacións podería provocar desbordamentos que afecten a Rúa do Olvido. Ademais, desde hai un tempo, a veciñanza que usa o Parque de Belvís ven reclamando melloras como a instalación de bancos para descansar, un corte regular da herba e tamén que se instalen fontes tanto para cans como para as persoas. Todas estas parecennos unhas peticións lóxicas que responden a un uso social responsable desta zona verde, unha zona que ven funcionando como elemento de socialización do barrio. Por todo isto que acabo de decir, nos pedimos neste pleno que o Goberno Municipal proceda coa maior brevedade posible á limpeza do regato do Cancelón e atenda na medida do posible tamén as demandas das persoas usuarias do Parque Canil de Belvís. Mais nada, grazas. Grazas, señora Castro. Ten a palabra o señor Domínguez. Grazas de novo. Daremos en traslado ao persoal técnico que corresponda pois a necesidade de revisar o Cancelón, cousa que a limpeza xa se fai pois de xeito regular e procedan a limpalo se corresponde. A respecto do Parque de Belvís, desde que chegamos ao Goberno, pois xa se fixeron melloras no conxunto do parque, e mesmo no Parque Canino, pois a instalación da sebe perimetral, que non existía, instalación de algún mobiliario, a mellora da iluminación en todo o parque, incluída pois tamén ata a Rúa da Meixaga. Seguiremos incluindo as melloras que demanda a veciñanza, que nos traslada pois neste rogo. No Parque Canino renovaremos pois a papeleira, instalaremos outro banco e unha fonte, que algunha das cuestións que sí que nos teñen achegado como suxestión, e gustaríame tamén pois poñer en valor que creamos outros 2 novos parques caninos, un na Rúa dos Irmandiños e outro no Castiñairiño, e que tamén ofrecemos pois á Xunta de Galicia unha parcela para crear outro parque canino
pleno nas cancelas, tal e como se nos solicitou. Grazas. Vamos ao seguinte rogo presentado polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE sobre a ordenación da cartelería en rotondas e interseccións do polígono do Tambre. Señor Guinarte, cando queira. Sí, bueno, como se explica dende hai tempo, ademais acompañamos algunhas fotos que o reflicten, nas rotondas e interseccións do polígono, sobre todo do polígono, acumúlanse cartéis de diferentes asociacións de veciños anunciando festas e outras actividades. Esta é unha práctica que provoca que os cartéis moitas veces se superpoñan uns a outros, dificultando incluso, nalgúns casos, a visibilidade das sinais. Obviamente non se trata de limitar en modo algún a actividade de difusión das súas actividades das asociacións. A práctica de colocar os cartéis, obviamente, é unha práctica ben intencionada e, máis, reflicte a vitalidade das asociacións, pero é evidente que esa acumulación provoca unha mala imaxe do espazo público e, a veces, como digo, entorpece os sinais. Hai, ademais, moitos deles que están na parte do camiño inglés que atravesa o polígono e que vai por onde o tanatorio, non? Entonces, bueno, nos creemos que, sen limitar, obviamente, a comunicación veciñal, o dereito á difusión das súas actividades, o Concello debe estar atento a manter a limpeza deses espazos, retirando esta carteleira de forma periódica e tamén probablemente facendo algunha campaña informativa coas asociacións para explicar ese procedimento de limpeza e de retirada no caso de que se decida levar a cabo. De acordo, gracias. Contesta o señor Duro cando queira. Gracias, alcaldesa. Ten toda razón, señor Guinarte, e xa están dadas as órdenes para que se limpie. Pasamos ao seguinte rogo presentado polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE para o mantemento, poda e limpeza da Rúa de Vista Alegre na zona do Cruceiro. Señor Guinarte, tamén. Sí, bueno, casi vou cambiar o rogo por un agradecemento, porque no día de hoxe están levando a cabo a limpeza que se solicita neste rogo. Por tanto, pois casi aproveito para, en fin, para benizar o señor concelleiro por estar tan atento ao noso rogo e leválo a cabo. En todo caso, esa diligencia acredita a necesidade do que no rogo se plantexaba. Grazas. Non sei se quere comentar algo, señor Domínguez. Xa non? Vale, pois pasamos ao último dos rogos, rogo do Grupo Municipal Socialista relativo ao saneamento do lugar da Cruxeira. Señora Abal. Moitas gracias, alcaldesa. Bueno, neste caso creo que non podemos dar o parabéns ao concelleiro. Bueno, como xa sabedes, isto é unha demanda moi recurrente que xa veu reiteradamente a estes plenos na legislatura pasada e nas anteriores tamén. A veciñanza da Coruxeira na parroquia de Conxo pois leva anos, o certo, e iso é unha realidade, pois denunciando o abandono que sofre esta zona. Nunha recente visita que fixemos dentro do Grupo Municipal Socialista a esta zona, pois puxeron de manifesto, entre outras reivindicacións, a necesidade de contar cunha rede de saneamento pois que dea servicios ás vivendas do lugar, así como poñer fin ás verteduras de augas fecais que padecen. Porque o certo, a Coruxeira é un dos 125 núcleos de poboación do Concello de Santiago que carecen de saneamento, pero ademais, sendo consciente que o saneamento é un dereito esencial para todos os núcleos de poboación, o certo é que na Coruxeira, ademais de non ter saneamento, pois estánse a ver afectados de xeito recorrente polos desbordamentos que se producen pola infraestructura de saneamento do Concello de Teo. Esa infraestructura debeu ser dimensionada pois para un determinado número de casas, e o certo é que na actualidade o que está a pasar é que recurrentemente esta infraestructura pois desborda e se produce vertidos de aguas fecais pois campo abaixo no lugar da Coruxeira. Por todo exposto, desde o Grupo Municipal Socialista presentamos este rogo que o Goberno Municipal inste ao Concello de Teo a adoptar as medidas necesarias para garantir o correcto funcionamento da súa rede de saneamento e poñer fin aos desbordamentos de aguas fecais
é que estude as diferentes vías, e isto xa era habitual, insisto, en outras, xa foi un tema que veu a colación en outros plenos, pois que estude as diferentes vías que permitan dotar, pois durante o ano 2026, de saneamento a veciñanza da Coruxeira, ben mediante a construción dunha infraestructura propia ou ben dunha infraestructura compartida que quizáis sea a solución máis acaída co Concello de Teo. Grazas, señora Val, señora Lueiro, cando queira. Ben, bo día a todos e a todas. Coñecemos de primeira man a situación do lugar da Cruxeira porque, ademais, conocémolo como goberno, pero, ademais, que a miña familia materna ten orixe xusto no límite teense, entón, coñecémolo moi de boa tinta. E o déficit relativo ás redes de abastecemento e saneamento no rural compostelán é evidente na Cruxeira e no conxunto. A falta de investimentos durante décadas non se pode paliar nun prazo de tempo curto. Estamos desenvolvendo proxectos, executando obras de ampliación das redes en varias localizacións e continuaremos co compromiso de seguir dotando de servizos públicos o conxunto do territorio. Coa aprobación do Pacto polo Rural acordouse priorizar as zonas incluídas no ámbito das ordenanzas 11, 6A e 6B, que se corresponden cos núcleos tradicionais e co crecemento destes. De acordo con isto, a Cruxeira non foi incluída nas prioridades que recolleu o Plan de Investimentos do Ciclo Integral da Auga, nin na redacción dos anteproxectos que encargaron no mandato anterior. Tampouco avanzaron na procura das solucións que hoxe demandan. Isto non implica que non esteamos á procura dunha solución para este núcleo. Segundo o criterio técnico, e como ben di, as opcións máis viables son a execución dun sistema autónomo de depuración, un ETAP compacta, ou a conexión á rede de Teo condicionada á capacidade hidráulica do saneamento existente na zona e ás xestións entre os concellos. Estudaremos a viabilidade das dúas propostas. No que ten que ver co desbordamento do bombeo do Concello de Teo, sempre que se produciron incidencias a este respecto, contactamos co Concello veciño para informar da situación e para interesármonos pola súa reparación no menor tempo posible. Seguiremos insistindo co Concello de Teo o tempo que, como veño de dicir, traballaremos en lle dar unha solución á veciñanza compostela. Ben, pasamos daquela ao capítulo de preguntas. A primeira é presentada polo concelleiro non adscrito don Gonzalo Muiños sobre a revisión e conservación dos muros da cidade. Cando queira. Sí, nas últimas semanas, varias persoas que transitan pola rúa de Belvís teñen detectado certo abombamento dun dos muros que afectaría pois, ao convento de Belvís e que, polo tanto, se atopa nunha contorna escolar de paso habitual de familias que recollen e deixan as súas crianzas no centro situado nas proximidades do edificio. A pesar de tratarse dun muro privado, convén que ante a chegada das precipitacións, eventos de maior intensidade, se realice unha revisión do estado de conservación de todos os muros da cidade. Un estudo que afecte tanto a muros de separación como de contención, así como a muros municipais ou privados, para detectar se algún deses levantamentos está nunha situación precaria ou de risco para os peóns que transisten por los arredores. Neste sentido, é preciso realizar, se non se ten feito xa, unha inspección a fondo do estado de todos os muros, analizar as posibles patoloxías e buscar as solucións máis adecuadas, do mesmo xeito que, en base a eses datos, que virían a actualizar os do estudo realizado no 2021, elaborar un plan de mantemento que permita prever cales van a ser os problemas e atopar a mellor forma de facerlles fronte mediante unha labor continua. Por todos estes motivos, por eso solicitamos a este pleno a seguinte pregunta: que medidas ten previsto adoptar o Goberno municipal para a inspección e conservación do estado dos muros da cidade? Grazas, señor Muiños. Contesta o señor Domínguez. Grazas de novo. En Santiago de Compostela existe un amplo catálogo de muros, moitos deles de gran valor patrimonial que compre manter e poñer en valor. Moitos arrastran anos de abandono e é necesario actuar neles como estamos facendo. Vaya por diante que concordamos co fondo da cuestión, mas a súa exposición de motivos non é moi coherente, non? Como hai un muro privado en mal estado, pedimos ao Concello que faga un traballo que xa está a facer. As estruturas que se atopan no espazo público son revisadas periódicamente. Como expuxo na súa quenda, o Concello conta cun plan de mantemento de muros tradicionais desde o ano 22, que cataloga os muros, define no nivel de estudos previos as actuacións máis urxentes. Establece tamén un plan de inspección, conservación e mantemento. Como conclusión deste traballo, que foi contrastado polas inspeccións realizadas recentemente polo persoal técnico, despréndese que os muros que en peor estado atópanse en dous parques de gran importancia, un o de Belvís e outro o de Bonaval.
No ano 24 xa se acometeron no Parque de Belvís as actuacións máis urxentes garantindo a estabilidade dos muros e a seguridade das persoas. Neste momento estamos a traballar para rematar co resto de actuacións en Belvís e continuar coas definidas para o Parque de Bonaval. Para iso, o Concello de Santiago contratoulle á empresa Iprenor, unha enxeñería, a definición das actuacións oportunas. Con data 21 de outubro, xusto un día despois da asinatura deste rogo, a empresa entregou o documento técnico que se atopa en fase de supervisión polo Servizo Municipal para a súa aprobación. Por tanto, concordamos coa necesidade de revisar e de manter todas as estructuras do espazo público, xa o facemos nas que son de titularidade municipal e actuamos desde o Servizo de Disciplina Urbanística ante a ameaza e a seguridade das persoas que proveña dunha propiedade privada. Grazas. Tempo para a réplica, se quere, señor Muiños. Sí, xa que vexo que están facendo tantas cousas, pois vayan e revisen como se atopan, sobre todo, os muros de Belvís, porque así nos lo trasladaron os veciños, e me da igual que sexa público, que sexa privado. Si realmente existe un risco, e así yo digo, por mala experiencia que vivimos algúns dos concelleiros que estamos hoxe aquí, revisen os muros e se algún necesita unha actuación urxente, fáganos xa. Grazas, señor Muiños. Señor Domínguez. Pasamos daquela á seguinte pregunta, presentada polo Grupo Municipal do PP sobre os movementos de terra no nacemento do río Corgo. Señora Baleato, cando queira. Bo día. Sabemos que o Goberno Municipal ven de licitar o contrato de obras de naturalización da lagoa do Auditorio e a restauración fluvial do río Corgo financiado con os fondos Next Generation por un importe de 826.965 euros e cun prazo de presentación de ofertas que rematará o 24 de novembro de 2025. Esas obras, no tocante ao río Corgo, suman 26.000 metros cadrados e divídense en 3 tramos. O tramo 1, o paso do río Corgo pola finca de Lois, onde se atopa parcialmente canalizado, o tramo 2, no que o río discorre descanalizado polo Parque das Nacións, e o tramo 3, tramo posterior con especies arbóreas e arbustivas alleas ao bosque ripario do noroeste peninsular. O noso grupo non só está preocupado pola licitación e polo desenvolvemento futuro destas obras nestes 3 tramos, senón tamén polo nacemento do propio río Corgo, lugar onde se estiveron facendo grandes movementos de terra que parece poderían causar danos substanciais ao río e que afectaron tamén o estado de varios viais da zona. Por esta razón, preguntámonos que medidas tomou ou está a tomar o Goberno Municipal ante os movementos de terra que se están a cometer no nacemento do río Corgo. Moitas grazas. Grazas. Contesta o señor Lestegás, cando queira. Sí, en resposta á súa pregunta, o 7 de outubro, hai 3 semanas, en base ao informado pola Policía Urbanística, incoouse un expediente de reposición da legalidade urbanística pola execución de movimentos de terras sen título habilitante e ordenouse a paralización inmediata das obras coas correspondentes advertencias. Posteriormente, o interesado presentou comunicación previa para a legalización das obras, acompañada de un proxecto redactado por arquitecto, e requiriuselle a presentación de documentación complementaria que terán que aportar para a legalización desas obras. Grazas. Non sei se quere usar o minuto, xa non. Pasamos á seguinte pregunta, presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular sobre os criterios de selección dos centros socioculturais nos que se desenvolve o programa de envellecemento saudable para persoas maiores. Señora Otero, cando queira. Bo día a todos e a todas novamente. O Concello de Santiago executa anualmente un programa de envellecemento saudable dirixido ás persoas maiores en centros socioculturais da cidade, con distinto título por anualidade, pero coa mesma finalidade, cun obxecto moi similar e a mesma finalidade, a promoción do envellecemento saudable das persoas de maior idade. No ano 2024 foi o programa Impulso o teu corpo, no 2023 Vida saudable. Agora ben, seguimos a memoria de xestión dos servicios sociais do Concello de Santiago referidos a eses 2 anos, 2023 e 2024, non se recolle información sobre que centros socioculturais acolleron eses programas de envellecemento saudable. Así, por exemplo, referido a 2024, refire: este proxecto realizarase nos centros socioculturais do Concello distribuindo 4 grupos na zona urbana dun par de horas /semana por cada un e 4 grupos tamén no rural. Pero non relaciona eses centros socioculturais nos que finalmente se desenvolveu ese programa.
Así, ante as distintas preguntas e inquedanzas que nos trasladan as persoas maiores da nosa cidade, por que nuns centros socioculturais sí e noutros non, hoxe formulamos a este pleno a seguinte pregunta: cales son os criterios de selección dos centros socioculturais nos que se executa o Programa Municipal de Envellecemento Saudable para Persoas Maiores? Moitas gracias. Grazas, señora Otero. Contesta a señora Rozas, cando queira. Moi bo día a todas e a todos de novo. Efectivamente, desde Servizos Sociais temos un programa de envellecemento activo, tanto desde o punto de vista físico como tamén aborda unha cuestión de adestramento mental. É un programa que ven xa do anterior mandato, cando a Concellera de Servizos Sociais era Mila Castro, e que no ano 2024 reforzouse incrementando o orzamento e incrementando os espazos onde se desenvolven estas actividades. Voulle decir en concreto os centros onde se fan, hai 11 grupos en total, 2 grupos en Caves, no Centro de Asociacións de Benestar Social, aí en Salguiriños, hai tamén un en Cancelas, e despois temos bastantes grupos no rural, porque fixemos unha aposta, esa foi a nosa prioridade desde Servizos Sociais, de facer este tipo de actividades precisamente no rural, onde máis difícil teñen acceder a programas deste estilo. Os grupos que hai no rural son no Eixo, Figueiras, Lavacolla, Nemenzo, Peregrino, Busto e en Festa. Cales son os criterios? Pois primeiro, sí que é certo que priorizamos os centros socioculturais do rural e despois tamén adaptamos en función da programación que o propio Departamento de Centros Socioculturais ten e a disponibilidade que hai, porque, como saben, hai centros socioculturais que teñen unha actividade moi ampla e, por tanto, non sempre están disponibles. Este programa o facemos con a Gadea. Por suposto, se teñen algunha suxestión ou algunha demanda de poder leválo a outro centro sociocultural, pois avaliamos esa posibilidade. Non sei se quero usar un minuto, sí, cando queira. Nada, simplemente que cara como apunta e suxestión cara a futuras elaboracións da memoria, sería bo incluir na memoria a información sobre que centros, porque a memoria é referida a actuacións pasadas, entonces, cando a elaborades, xa tendes esa información. Entón, se esa información estuvera na memoria, hoxe xa non traería aquí esta pregunta. Moitas gracias. Grazas, señora Otero. Señora Rozas. Recollo, por suposto, esa suxestión, pero tamén, señora Otero, eu estou a súa disposición se quere que lle aclaremos calquera cuestión e tamén o Departamento de Servizos Sociais. Pasamos á seguinte pregunta, presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular, sobre as problemáticas derivadas das obras na estrada de P7804 na parroquia de Santa María da Peregrina. Defende a señor Ben, xa me parecía, cando queira. Gracias, alcaldesa. Buenos días a todas y a todos. Bueno, la actuación en la DP 7804 es una obra largamente demandada por los vecinos, en la que, de alguna manera, todos estuvimos involucrados a la hora de solicitarla, algunos en la Diputación, y unánimemente toda la Corporación de Santiago y toda la Corporación Provincial dio para adelante y viabilizó esta obra en una inversión importante de más de 1 millón de euros que posteriormente tuvo un modificado. Digamos que esta obra sufre 2 modificados, una por una serie de mejoras que se hacen desde el Ayuntamiento de Santiago en un momento determinado y un segundo modificado por anchar la vía en el julio del año 2024, creo recordar, con un incremento de coste. Lo que pasa es que los vecinos, después de tanto tiempo, tienen una preocupación y un hartazgo, primero por el retraso de las obras y segundo por cómo van a quedar estas obras cuando se acabe una inversión tan altamente demandada, tan necesitada, pero que una incertidumbre al respecto de cómo va a quedar al final. El asfalto en la vía se va a elevar de forma importante, de tal forma que para la propia seguridad vial de los conductores o para los propios viandantes que vayan por los márgenes puede suponer un problema de seguridad. La entrada de las lluvias, de la caída de aguas pluviales, pues va a afectar a varias casas y a varias fincas de la zona. Digamos que los remates finales de esta obra no son lo esperado después de una inversión tan importante por parte de la institución provincial. Y la pregunta que nos hacemos es, ¿qué ha hecho la alcaldesa de Santiago, que fue vicepresidenta de la Diputación, o el concejal de Obras correspondiente, o el concejal de Medio Rural? ¿Qué peticiones, desde cuándo están hablando con la Diputación provincial para mejorar esto?
Yo recientemente volví a intervenir en pleno en la Diputación, volví a pedirle al diputado de Obras y dice que no hay una forma, que no son tanto la problemática que existe y que no ve la forma de mejorarla. Yo le advierto, señora alcaldesa, que si esta obra queda mal acabada, con estas dificultades, aparte hay un problema de seguridad vial por la velocidad que cogen los coches allí, piden alguna forma de calmado de tráfico que tiene que hacerla la propia Diputación. Si ustedes nos solicitan y la Diputación no hace estas mejoras, finalmente tendremos que pedir que pidan ustedes la cesión de este tramo de vía para añadirlo al viario municipal y solucionarlo ustedes. Está en su mano solucionarlo ahora. Si no lo hacen, la responsabilidad es suya. Nada más y gracias. Grazas, señor Ben. Contesta a señora Loeiro cando queira. Ben, pois compartimos as preocupacións expresadas polo compañeiro Evaristo e na nosa chegada ao Goberno Municipal diante do estado das obras da parroquia da Peregrina puxémonos en contacto coa Diputación, motu propio, e tivemos varios encontros políticos coa diputada provincial e responsable do Departamento de Vías e Obras e mesmo co presidente da Diputación. Tamén tivemos encontros técnicos cos responsables directos da actuación por parte da Diputación e coa veciñanza para trasladar de primeira man as deficiencias que se observaban a pé de estrada. Coas dúas partes quixemos clarificar e trasladar as queixas veciñais e outras á instancia propia que o Goberno Municipal detectou como o avance na mellora do proxecto e a súa conclusión solucionando as queixas relativas ás filtracións ou problemas de asolagamento de propiedades, melloras no firme, pois a solución de asfaltado do proxecto para nós nese vial non é idónea e debe trocar por asfalto en quente, solucionar o entronque por medio de beiravías coa variante de Aradas e posterior co Romaño, impulsar as melloras en seguridade vial deste e doutros viais provinciais na mesma parroquia e conseguimos o compromiso da Diputación de atender estas demandas e facemos seguimento del. Señor Ben, non sei se quere usar... Muy brevemente, en la Diputación es raro que haya una mala palabra en el Gobierno provincial, especialmente en el Departamento de Obras y el presidente. El problema es que las palabras raramente se concretan en hechos. Raramente. Entonces yo lo que le pido es que estén encima de esta cuestión, que la Diputación no recepcione esta obra, porque en el momento que la Diputación recepcione esta obra en esta situación, tenemos un problema serio nosotros como Ayuntamiento y sobre todo los vecinos de la Peregrina. Si hay que asumir o incrementar una partida ahora mismo allí, es el momento de hacerlo, pero no, por favor, insistan en que la Diputación no recepcione esta obra, porque tengo la sensación de que la obra se va a acabar, la van a recepcionar y luego vamos a tener un problema serio, todos nosotros, y sobre todo los vecinos de la Peregrina. Nada más y gracias. Grazas, señor Ben, señora Loeiro. Nada, simplemente insistir en que nós non imos a deixar de facer seguimento desa obra, temos compromisos adquiridos tamén coa veciñanza e no Consello Medio Rural, logo dunha xuntanza, tivemos coñecemento dunha xuntanza que iba a haber estes días entre veciñanza, deputación e creo que algún concelleiro desta corporación nós tamén nos poñeremos en contacto coa Diputación para seguir facendo seguimento e insistir na mellor solución para os problemas da veciñanza. Non se preocupe o señor Ben, que hai compromiso, como dixo agora a concelleira, falámolo no Consello de Medio Rural e nós faremos esa petición, esa demanda á Deputación da Coruña para que esta obra se resolva ben. Estaremos en riba do asunto. Pasamos á seguinte pregunta do Grupo Municipal Socialista relativa ao funcionamento dos colectores marróns. Gracias, alcaldesa. Gracias. Bueno, nos últimos meses a cidadanía de Santiago de Compostela nos trasladando reiteradas queixas sobre as averías que sofren os colectores marróns ou de biorresiduos. Os colectores, moitos destes, atópanse abertos en que funcione o pecho automático e, polo tanto, sen que sexa preciso o uso da chave electrónica para a súa utilización. Esta situación conduce ao depósito de impropios no seu interior e que a cidadanía se desmovilice na reciclaxe ao comprobar que o seu compromiso non se corresponde co compromiso da Administración. É importante destacar que o canon de Sogama por tonelada de bolsa marrón ascende a 51,4 euros, mentres que o canon por tonelada de bolsa negra ascende a cantidade de 83 euros. Por estes motivos, facemos a seguinte pregunta. Cantos colectores marróns teñen o dispositivo de apertura averiado e dende cando e que impacto ten esta situación no canon anual que o Concello ten previsto pagar a Sogama? E, sobre todo tamén que falta na pregunta, pero espero que o concelleiro conteste se teñen previsto arranxalos, porque a verdade é que algúns deles levan moito tempo avariados. Grazas, señora Val. Señor Domínguez, cando queira. Grazas de novo.
Pois, segundo consta no Departamento de Servizos Básicos, nestes momentos existen 4 incidencias abertas por fallos nos sistemas de feche dos colectores marróns. Os motivos poden ser diversos, desde a falla da batería, falla do propio feche ou por vandalización. As incidencias resolvense en canto se ten constancia, deixando operativas as fechaduras o antes posible, emitindo os informes correspondentes con número do dispositivo e a súa localización. Que a fechadura, sirva como explicación, non estea operativa non impide o depósito correcto da fracción orgánica no seu interior, sempre que se faga con bolsa compostable, aínda que Sogama, neste momento, permite a utilización de outro tipo de bolsa. Cos datos fornecidos pola propia Sogama, o Concello de Santiago non supera o límite do 20% de impropios na recollida da fracción, que é o límite establecido, na fracción orgánica, polo que non existe ningunha penalización no canon que se lle paga a Sogama. As cantidades por tonelada son de 51,40 fronte aos 108 euros por tonelada da fracción resto. De aí a importancia de separar correctamente esa fracción, tamén por eficiencia e por un aforro económico. Seguimos apostando por fomentar a separación en orixe e a reciclaxe, tanto o número de persoas que participan no programa TITES a chave, 5.750 altas en este momento, como os datos da fracción de bioresiduos que se separan segue aumentando paulatinamente. No mes de setembro foron máis de 58 toneladas os trasladados á planta de Formarís, datos de Sogama. E, por outro lado, nos últimos meses, pois fomos construindo novas illas de compostaxe comunitaria nos barrios, xa son 15 as que hai na actualidade, que están a ter unha moi boa acollida por parte da veciñanza, que son unha alternativa máis ecolóxica e máis económica, porque compostan in situ os restos orgánicos. Por eso podemos decir que, lonxe de desmobilizarse no relativo á xestión de materia orgánica, cada vez son máis persoas as que separan ou compostan reducindo a fracción de resto no Concello de Compostela. Grazas, señora Val. Sí. Moitas gracias. Bueno, o concelleiro dice que só hai 4 dispositivos. Eu aconsellolle que se dea un paseo, aínda que sea solo por un pequeniño traxecto de Santiago, e poderá ver que hai moitos máis de 4 dispositivos. E o problema é que algúns destes dispositivos que están avariados, o dispositivo de apertura está avariado, leva moito tempo sen arranxar. Eu, de feito, non sei se recordará vostede que fai meses lle enviei unha foto indicando precisamente que o colector marrón do barrio da Rúa do Coto tiña o dispositivo de apertura averiado. Evidentemente, a cidadanía sabe con carácter xeral que nestos contenedores solo se pode meter fracción orgánica, pero é certo que tamén, e eu vino precisamente, que había residuos, porque de feito estaba, había unha lata, de feito, en algún contenedor. Hai situacións que, se non se garante o correcto funcionamento destes colectores, pois o que vai haber a cidadanía é que dá igual que fagamos, porque o certo é que as infraestructuras estropéanse e non se arranxan, realmente provoque un efecto desmobilizador. Entonces, solicitamos que se adopten medidas ao respecto. Señor Domínguez. Sí, brevemente, evidentemente darei traslado dese colector, por si non estuvese reparado, pero precisamente, como decía antes, o que teñan chave, o que pretende un paso previo para poder facer unha campaña de concienciación sobre a cidadanía. O mal uso e a vandalización dos colectores, evidentemente, eso non o resolve nin a chave, nin a falta dela, nin que estea a pechadura en funcionamento, nin que non o estea. Esas malas prácticas supoñen simplemente, igual que se fai con outras fraccións, seguir con as campañas de concienciación e que se separe correctamente cada unha das fraccións. Grazas. Pasamos daquela seguinte pregunta, presentada tamén polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE, sobre o acceso ao IES da Ponte Pedriña durante as obras do Barrio Verde. Señora Val, tamén. Sí, moitas gracias, alcaldesa. Realmente traemos esta pregunta, ou a formulamos nesta pregunta, porque, tivemos coñecemento, como tamén no Consello Escolar Municipal, precisamente, que a dirección do IES de Ponte Pedriña non fora avisada da existencia destas horas. O certo é que se enterou
das obras pola vía dos feitos, é dicir, empezaron as obras, en consecuencia hai obras, e hai obras que previsiblemente pois, van a limitar a accesibilidade ao centro, non sabemos durante canto tempo, e dende logo, bueno, se o centro non ten comunicación da existencia destas obras e de canto se vai a limitar a accesibilidade do centro, pois dificilmente se pode adoptar algún tipo de plan de mobilidade en coordinación co centro pois para garantir a mobilidade dos bastantes persoas, bastantes usuarios, centos, os martes incluso, que diariamente, martes pola tarde, que donde teñen quizáis o maior tráfico o maior volumen de usuarios, que asisten a este instituto. Tivemos coñecemento recentemente que hai avances por parte do Goberno municipal en relación con este punto, en relación con garantir a mobilidade tanto do alumnado como do propio profesorado e, bueno, neste sentido, pois, bueno, alegrámonos de que así sexa o que sí, bueno, aínda así mantemos a pregunta que non a vou a reproducir e que tedes todos a vosa disposición, pero o que sí solicitamos é que esta situación non se volva a repetir, porque a verdade é que cando se fan unhas obras hai que ter moi clara a incidencia que durante a súa execución se vai a ter no seu entorno e hai que falar cos todos os posibles afectados por estas obras e o certo é que este é un claro exemplo de que a veces a este goberno lle falta o diálogo e a comunicación. Sin máis, pois non volvo a ler a pregunta e espero a que o concelleiro, entendo que o concelleiro de Obras pois nos conteste ao respecto. Moitas gracias. Grazas, señora Val. Señor Domínguez, cando queira. Grazas de novo. Pois a obra comezou o pasado mes de xullo, van alá 3 meses de traballo e o acceso tanto rodado como peonil desde a Rúa de Amor Ruibal segue estando aberto e non se interrompeu a actividade do Instituto en ningún momento. O Departamento de Obras está en contacto coa dirección do centro e irás informando con antelación de calquera cambio de fase ou se houber algunha afectación á mobilidade. Contactos tanto persoais da miña por parte miña como dos técnicos municipais. Este proxecto pretende, entre outras actuacións, transformar a Rúa de Amor Ruibal nun corredor ecolóxico, non só no que ten que ver co verde urbano sobre a superficie, senón tamén no subsolo, reducindo a compactación do terreo, mellorando a súa calidade, favorecendo a infiltración de auga de choiva, e isto, como saben, conleva a sustitución de todos os pavimentos da calzada e da beirarrúa por solucións máis acaídas e cunhas pendentes que conduzan a auga pluvial cara aos alcoubes e as novas canalizacións. O acceso habitual ao centro verase afectado xusto no momento en que se executen os pavimentos adxacentes ou as entradas puntuais do centro. En todo caso, estamos traballando para minimizar a afectación e para ofrecer alternativas de acceso pola outra entrada, porque dispón de dúas, que ten o centro da outra banda do centro sociocultural. Estás estudando habilitar esa entrada para o acceso das persoas traballadoras, do persoal da obra que se está a executar dentro do centro tamén por parte da Xunta de Galicia e para os servizos de emerxencia. Onte mesmo hubo unha visita á obra, unha máis, para concretar como se vai a organizar e a idea é buscar unha alternativa polo segundo acceso, como decía antes, que ten o centro. Non só hai que coordinar o acceso das persoas que traballan, tamén esa outra obra da Xunta e dos servizos. O acceso aos servizos de emerxencia está garantido en todo momento e a dirección da obra é a responsable de velar porque en caso de emerxencia se poida acceder ao recinto educativo. Grazas. Grazas, señor Domínguez. Señora Abal, cando queira. Sí, nada, moi brevemente. A mobilidade vaise a limitar en algún momento da execución da obra. Non sabemos cando ni durante canto tempo. Esperemos que sexa o mínimo imprescindible. Pero o certo é que sabendo, dende o Concello de Santiago, que a mobilidade se vai a limitar, esas medidas non é que se teñan que estar estudando agora, xa tiñan que estar estudadas e definidas, porque o único que provocamos é estrés. Estrés no centro, estrés nos usuarios do centro, non podemos ir a golpe de mata, que é como se está indo aquí. Con lo cual, o que exiximos é que esas medidas se adopten xa e que esta situación pois non se volva a repetir, porque esta tipoloxía de medidas teñen que estar adoptadas, si me apurades, pois antes incluso de adxudicar a obra. Moitas gracias. Grazas, señor Domínguez.
Sí, brevemente, as medidas están estudadas e definidas. Eu estive no Consello Escolar a semana pasada do IES Pontepedriña, non aprecín en absoluto estrés, estive coa dirección do centro vendo as obras, non me pareceu que houvese ningún estrés, e a coordinación das obras tense que facer unha vez adxudicadas e unha vez que empezan. Precisamente antes das vacacións do Nadal vaise a executar o formigonado dunhas das entradas ao centro, porque ten que deixarse esa rampa a cota da beira rúa e vais habilitar durante ese tempo a outra entrada, co cal en todo momento entendemos que vai haber accesibilidade, como ben dixen antes. Ben, grazas. Pasamos á derradeira das preguntas, presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE, relativa á tramitación conxunta da solicitude de licenza de obras e de ocupación de vía pública. Señor Guinarte, cando queira. Sí, bueno, a concesión da licencia de obras de ocupación de vía pública a cargo de dous departamentos diferentes, urbanismo a licenza e mobilidade ou tráfico a ocupación de vía pública, pois acarrea importantes inconvenientes para unha cidadanía que ademais reclama celeridade ou polo menos máis celeridade na concesión destas autorizacións. Por outra parte, no pasado si estiveron no mesmo departamento a concesión de licencias e a autorización de ocupación de vía pública. No recente documento de plan específico con medidas correctoras contémplase que a tramitación simultánea das solicitudes de autorización de ocupación de vía pública e das solicitudes de licencia de obra sean conxuntas, sea unha tramitación simultánea, a lo menos dice simultánea, pero non se establece ningún horizonte temporal para conseguir ese obxectivo. Por tanto, a nosa pregunta é que prazos manexa o Goberno Municipal para que a tramitación das dúas solicitudes sea simultánea, e se ese simultánea significa que sexa conxuntamente polo mesmo departamento ou pensa manterse a tramitación separada en dous departamentos diferentes. Grazas, señor Guinarte. Contesta o señor Duro. Sí, gracias, alcaldesa. Non hai dúbida ninguna que esa tramitación conxunta facilitaría a burocracia interna do Concello e, por suposto, melloría moitísimo a atención ás necesidades da cidadanía. Pero esa coordinación ten puntos complexos que ahora mesmo se está a estudiar como coordinalos ou como resolverlos. Sabe ben que o habitual cando se pide unha licencia de obra é non ter contratada ningunha empresa para os elementos auxiliares, para as estadas, para o que faga falta, contedores, nin se sabe exactamente cando comenzarán as obras, xa que teñen ata 6 meses para comenzar unha vez concedida a licencia. E esta é a chave da disfunción que temos, porque para conceder unha ocupación de vía pública, unhas son máis sixelas que outras, alén das características técnicas e a documentación da empresa fornecedora, é central saber en que data se colocan, porque preciosos informes policiais sobre xestión de tráfico, que non conlida con calqueira outra actividade que ocupe a rúa, ou outras posibles incidencias que nunha cidade dinámica como Compostela acontecen a diario. Entón, conseguir superar esta disfunción é onde estamos traballando desde o meu departamento e, bueno, daremos pasos. Ahora me pide unha data, non ya podo dar agora mesmo, non o sei. Grazas, señor Duro. Señor Guinarte. Sí, pois eu realmente animo o seu departamento a que traballe con moito entusiasmo para tratar de resolver esta cuestión, porque é unha cuestión que realmente afecta a moitas persoas que solicitan unha licencia, ten unha licencia, obtén unha licencia, queren iniciar as obras e logo ten que esperar máis tempo, máis meses, por a licencia, pola autorización de ocupación de vía pública, porque parece que non é posible, antes comentaba co concelleiro de urbanismo, unha autorización sin licencia por vía de comunicación responsable, dado que supón unha ocupación de espacio público, de espacio de manial, pero en todo caso debe tratar de axustarse o máis posible a concesión da licencia coa concesión
da licencia de autorización de ocupación de vía pública para non causar máis demora e máis perxuizos aos solicitantes. Señor Duro. Nada. Ben, pois pasamos daquela, imos facer a primeira moción e aí faríamos o descanso. A primeira moción é presentada pola concelleira non adscrita dona Marta Álvarez Vázquez para garantir a continuidade do Festival Urbano de Fotografía Compostela Foto. Moitas grazas, alcaldesa, a ver se podo terminar. O Festival Urbano de Fotografía Compostela Foto é unha iniciativa cultural que desde a súa creación no ano 2020 converteu o Ensanche de Santiago de Compostela nun espacio expositivo, aberto, accesible e participativo. A través de instalación de obras fotográficas de gran tamaño en portóns de garaxes de diferentes rúas. Foron 15 portalóns de garaxe os que se decoraron durante o tempo que estuvo en vigor. O Festival de Fotografía chega a creación contemporánea, a cidadanía, promovendo o diálogo entre a arte, o espazo público e os valores universais tamén do Camiño de Santiago. Durante estas 3 edicións, entre o 20 e o 25, Compostela Foto se consolidou como unha proposta innovadora de promoción cultural e turística que dá acceso á arte contemporánea, dinamiza a vida cultural do ensanche, reforza o sentimento de pertenza e identidade dos veciños e contribúe a proxectar unha imaxe moderna e aberta de Compostela cara ao exterior. Este festival foi promovido baixo a dirección artística de Javier Blanco, coa colaboración da desaparecida Fundación Santiago Centro, contando tamén co apoio de diferentes entidades culturales da cidade. Por precisamente esa desaparición da Fundación Santiago Centro é o que tememos que poda morrer unha iniciativa como esta deste Festival de Fotografía. E por isto queremos pedirlle ao Concello o compromiso institucional para actuar como garante de sostenibilidade dun proxecto que está a xerar un impacto positivo tanto no ámbito cultural, social e económico e que está aliñado además con obxectivos estratégicos de Compostela como cidade patrimonial, universitaria e destino internacional que está vinculado ao Camiño de Santiago. Por todos estes motivos, solicitamos neste pleno a adopción dos seguintes acordos: que o Goberno municipal reactive e impulse fórmulas administrativas en colaboración necesaria para asegurar a continuidade deste festival, que se valore a integración deste proxecto nun calendario estable de carácter bianual de actividades culturais da cidade en coordinación con outras áreas como cultura, turismo, promoción económica, e que se estude tamén a posibilidade de ampliar o seu ámbito de actuación a novos espacios urbanos da cidade, reforzando así o seu carácter participativo e integrador. Moitas grazas. Grazas, señora Álvarez. Ten a palabra a señora Rozas, cando queira. Moi bo día de novo a todos. Eu vou ser breve nesta intervención, non porque a proposta non sexa interesante, máis ben todo o contrario, o é, e creo que niso é unha cuestión que estaremos todos de acordo en que este festival é unha proposta interesante para o ensanche e que nos permitía a través de obras fotográficas de gran formato en portóns de garaxe ou nas rúas, dinamizar esa zona de Santiago. Entonces creo que é unha proposta de interese e moito desde un punto de vista comercial, de dinamización do comercio de Santiago, de dinamización dun barrio, tamén desde o punto de vista de facilitar o acceso á cultura ou ao arte fotográfico, e desde aí, desde esa reflexión, totalmente de acordo. A cuestión para min nesta moción era ou é como darlle un encaixe administrativo. E voume explicar. Efectivamente, este festival desenvolvíase a través da organización de Santiago Centro, que se disolveu, e financiábase a través das subvencións que Santiago Centro recibía na convocatoria de subvencións competitivas para asociacións de comerciantes que elaboramos dentro do Departamento de Comercio. Claro, agora estamos nunha situación diferente. Non podemos reactivar, como vostede di no primeiro punto da súa proposta, esa fórmula administrativa que utilizábamos, porque Santiago Centro xa non existe como asociación.
E, polo tanto, pois o que nos podemos comprometer é a estudar fórmulas para intentar darlle continuidade. Eu non sei a día de hoxe cal pode ser esa fórmula. Teremos que estudar, teremos que mirar se é unha subvención ou terá que ser un patrocinio. Bueno, será unha cuestión que teremos que evaluar. Mais entendo que vostede na súa proposta o que procuraba era isto, que desde o Concello de Santiago pois intenten todas as posibilidades para darlle continuidade a este festival que, por suposto, aporta e moito ao Ensanche. E dende ese punto de vista ten todo o noso compromiso para intentar darlle esa continuidade e, por tanto, vamos a votar a favor desta moción. Gracias. Grazas polo señor Guinarte, cando queira. Sí, bueno, nos coincidimos completamente co fondo e a forma desta moción que nos parece moi oportuna e moi interesante. Nunha reunión que tivemos fai pouco tempo coa Asociación Punto Compostela, pois precisamente nos trasladaban, entre outras reivindicacións, a necesidade de facer máis atractivas as rúas do Ensanche e unha das formas de facelo era a través de campañas e iniciativas como esta, non? Por tanto, nos creemos que a proposta tal e como se formula é perfectamente admisible. O de reactive, entendo que non fai referencia a que se reactive o que había, sino a que se active do xeito que sea, se impulsen as fórmulas administrativas, sexa con convenios, como se di, subvencións, patrocinios ou outro modo, e tamén nos parece interesante a proposta de alongar este festival de fotografía máis alá do Ensanche. Os barrios, pois seguramente, por exemplo, reivindicando a través da fotografía pois imaxes tradicionais do que eran eses barrios, non? Ademais, é unha iniciativa que evita en moitos casos esa sensación de abandono que dan moitos portales de garaxes que, se non están decorados de alguna maneira, pois son víctimas dos grafitis, pasto de toda clase de vandalismo, que en cambio, si están con esas fotografías, pois son afortunadamente respetados. Por tanto, nos imos a apoiar esta moción que nos parece moi interesante e plausible. Grazas, señor Guinarte. Señor Constenla, cando queira. Muchas gracias. Doña Marta, empiezo diciéndole que vamos a apoyar su moción, por cuanto entendemos que apoyar el Festival Urbano de Fotografía Compostela Foto pues es una iniciativa buena, no solo por su originalidad, que lo es, sino también por su capacidad de transformar el espacio urbano en un lugar de encuentro con el arte. Compostela Foto nació con una vocación muy clara: acercar la creación fotográfica contemporánea a la ciudadanía, sacar la cultura a la calle, hacerla visible, cotidiana, participativa, y en este sentido es una buena iniciativa. Lo ha hecho de una manera profundamente compostelana, y esto hay que ponerlo también en valor, dialogando con nuestra identidad y con el paisaje urbano del Ensanche. Esas fotografías de gran formato, instaladas en portones, como bien decía, nos invitan a mirar la ciudad de otra manera, nos recuerdan que el arte no tiene por qué estar encerrado en museos o galerías, que también puede habitar el espacio público y dialogar con quienes lo transitan. Eso es, en el fondo, uno de los grandes retos de la cultura contemporánea: romper barreras, crear comunidad, generar emoción y reflexión. Como hemos defendido en otros plenos municipales, el arte urbano tiene un enorme potencial transformador, y también se decía aquí, bueno, pues unas intervenciones que pueden facilitar que espacios que están degradados o abandonados pues cobren valor y sean vistos con otros ojos. Por tanto, es positivo, ¿no? Apoyar esta iniciativa encaja en la pretensión que nosotros hemos defendido en reiteradas ocasiones, que merece especialmente invertir en poner en valor la vida cultural de la ciudad en el aspecto relacionado con la imagen, ¿no? Por ello, en pasados plenos ya trajimos aquí mociones como la de crear un centro de patrimonio visual, precisamente porque creemos, como digo, que Santiago tiene los miembros necesarios para ser un referente en el ámbito de la imagen. Viene también muy a colación otra iniciativa que también trajimos al Pleno en su momento, que es la creación de un museo virtual donde pudiesen conocerse mejor las obras de muralismo urbano de la ciudad, al que bien podrían sumarse también pues las obras del Compostela Foto.
Garantizar la continuidad del festival implica dotarlo, como bien se decía también, de una estructura estable, de un marco de colaboración institucional que le permita crecer y consolidarse como una cita fija en el calendario cultural compostelano, y con esto también estamos de acuerdo. En definitiva, reconocer que hay proyectos nacidos desde la ciudadanía que merecen ser acompañados por las instituciones, no solo por lo que hacen, sino por lo que representan, debería ser una grave obligación para este Gobierno municipal. Compostela Foto nos invita a mirar la ciudad de otra manera, por eso reiteramos nuestro voto favorable para que este festival tenga continuidad y futuro. Muchas gracias. Gracias, señor Constenla. Señor Álvarez, non sei se quere intervir. Agradecer pois o apoio por parte de todos, e que ben é certo que isto se estaba a formular baixo paraguas da Fundación que xa foi disolta, pero creo que merece a pena, como todos estamos a recoñecer, que hai que buscar novas fórmulas para seguir impulsando iniciativas como estas. Moitas grazas. Grazas, señora Rozas. Non, señor Guinarte, tampouco. Pois pasamos a votación, señor secretario. Moción presentada pola concelleira non adscrita, dona Marta Álvarez Vázquez, para garantir a continuidade do Festival Urbano de Fotografía Compostela Foto. Votos a favor? Próbase por unanimidade. Moi ben, pois suspendemos aquí a sesión até hoxe ás 4:30 da tarde. De acordo?
Ben, pois moi boa tarde. Imos dar comezo daquela esta sesión plenaria. Na sesión de tarde, onde quedábamos, retomamos os traballos, era na moción número 2, que foi presentada pola concelleira non adscrita dona Milagros Castro Sánchez para a mellora do mantemento e seguridade viaria nas rúas Ponte de San Lázaro de Abaixo e Agro dos Mozos. Ten 4 minutos cando queira. Moitas grazas, señora alcaldesa. E ben, boa tarde a todas e a todos. Hai unhas semanas, o grupo de concelleiras non adscritas tivemos coñecemento de que veciñas e veciños das rúas Ponte de San Lázaro de Abaixo e Agro dos Mozos presentaron por rexistro un escrito con data 19 de xuño, é dicir, van alá máis de 4 meses. Era un escrito que iba acompañado de medio centenar de sinaturas e solicitaban melloras no barrio, unhas melloras que afectaban sobre todo a mantemento e a seguridade viaria. Un escrito que, a pesares de chegar a este goberno local polos medios formais, nunca recibiu resposta por parte deste Executivo, a verdade, algo que se está a converter nun clásico deste goberno. As veciñas e veciños solicitan ser escoitados, queren dialogar co grupo de goberno, mandan as súas peticións, como digo, polas canles oficiais, e a resposta do goberno local tradúcese nun interpreta mi silencio. Deste xeito, trasladámonos a este barrio a principios deste mes e fomos testemuñas de como a zona precisa dunha roza de maleza que invade as cunetas e o mal estado da calzada chea de parches que pretendían ser rebacheos, pero que amosan un deterioro notable que seguramente coa chegada xa deste mal tempo que temos nestes días empeorará con toda seguridade. Dicir tamén que a medio prazo ambas rúas están necesitadas dunha actuación de maior calado. Falamos de que co incremento dos vehículos que pasan por esta zona, temos que recordar que hai moitos vehículos que empregan esta rúa como alternativa da SC20 para acceder tanto a San Marcos como a San Lázaro, desde aí ao polígono industrial e a través de Amio. Bien, por eso as veciñas e os veciños solicitan a instalación de badéns e piden que se avance nun proxecto para a construción de beiras rúas que permitan que poidan transitar a pé con seguridade. Estou segura que aquí o mellor me dicen que non hai moito espazo, habería que invadir as fincas que están colindando. O certo é que cando nós estivemos ali, o veciño que é propietario de esa finca que bordea todo ese tramo para facer a beira rúa está disposto a ceder o que faga falta. Ademais de todo isto, hai un regato que transcorre pola zona e que tamén precisaría dunha actuación xa que a maleza que o invade escápase xa do ecosistema normal que podería ter un leito desas características, o que con toda seguridade poderá xerar desbordamentos. Polo tanto, creo que as actuacións que piden os veciños son axeitadas, nos coincidimos con eles, xa digo, cando estivemos ali visitando a zona son algunhas delas moi faciliñas de facer e, por tanto, traemos esta moción a este pleno pois para que este pleno decida se os veciños da zona da que estamos falando poden ter algún viso de luz e se poda facer caso ás súas peticións. Mais nada, grazas. Grazas, señora Castro. Polo Partido Socialista, señor Guinarte, cando queira. Boa tarde a todos e a todas. Bueno, a moción que se presenta recolle unha serie de demandas de diverso carácter da veciñanza desta zona, demandas que son comuns a moitos barrios e, sobre todo, a moitas parroquias de Santiago, especialmente do rural, vegetación que medra nas cunetas e que invade camiños e vías, falta de mantemento de pavimentos, ausencia de beirarrúas, en fin, nos constatámoslo recientemente tamén, por exemplo, na Rocha Vella ou en Verdía. É certo que durante o verán a preocupación inmediata tiña máis que ver coa roza de parcelas, o medo aos lumes que se puidesen producir
pero agora, no outono, pois vira un pouco cara aos regatos e aos ríos e aos seus leitos polo seu escaso mantemento que efectivamente poden provocar desbordamentos. Recentemente tamén houbo denuncias neste sentido da Asociación de Veciños de Galera sobre o estado do leito do río Sarela ou a que nos fixemos respecto da contorna da Ponte do Sar. Xa sei que a este respecto se vai responder que é competencia de Augas de Galicia e que non é maleza, que moitas veces se trata de vegetación da ribeira, pero unha cousa é conservar a vegetación da ribeira e outra moi distinta permitir un abandono total e unha falta de mantemento. É verdade, por tanto, que isto é unha realidade en moitos lugares, en moitas parroquias, denota unha falta de mantemento de determinados ámbitos, sobre todo no rural, que é preciso e necesario corrixir. Obviamente o goberno municipal tendrá que priorizar e valorar cales son as actuacións máis urxentes, pero estas que aquí se manifestan se ve claramente que son necesarias, como serían outras, e, por tanto, nos imos votar a favor desta moción. Grazas. Ten a palabra o señor Domínguez, cando queira. Grazas e moi boa tarde. Bueno, pois nesta exposición mestúranse unha serie de temas variados e bastante imprecisos algúns deles. Sí, poden ser comuns a moitas zonas do rural, pero mesturados dunha maneira así un tanto inconexa. En calquer caso, imos por partes, démoslle traslado aos departamentos implicados para que revisen a limpeza e o estado de conservación dese espazo público nas rúas que se mencionan e procedan, de ser necesario, a realizar os labores que sexan precisos, ben sexan de rozas ou de limpado de cunetas. No relativo ao regato, ao non tratarse do ámbito urbano, pois o seu mantemento corresponde evidentemente a Augas de Galicia. Contactamos hoxe mesmo con Augas de Galicia desde o Departamento de Medio Ambiente, mandouseño un correo para que procedan a revisalo e a executar os labores que consideren necesarios no ámbito. En calquer caso, pois decirlle que deberían dirixir a súa petición a este organismo de considerar que hai que intervir no cauce, nas ribeiras que non son trasladadas por ser urbanas. Para a construción de beirarrúas, como ben decía a concelleira Mila Castro, teñen as súas limitacións. Estudaremos a posibilidade de redactar un proxecto para mellorar a seguranza das persoas e o Departamento de Tráfico estudará tamén a colocación de algunha medida para o calmado de tráfico, algún lombo o que considere necesario. En canto á necesidade dunha boca de incendios na zona, pediremos aos bombeiros e a empresa encargada da xestión do ciclo integral da auga que valoren a necesidade e a viabilidade da súa instalación na zona. E, por último, en canto ás bases de formigón as que fan referencia, demoslle traslado xa á empresa encargada do alumeado público para que proceder a retiralas, mais a miña sorpresa é que non as dan atopado. Eu xa lle decía a concelleira que se nos podía facilitar as localizacións sería moito máis fácil para trasladarlo á empresa. Nada máis, grazas. Grazas polo Partido Popular, señora Barcia, cando queira. Boa tarde a todos e a todas. A verdad, cada día sorpréndeme máis, señor Xesús Domínguez. Vi que esta moción que presenta a nosa compañeira Mila que son imprecisos, que máis necesita saber, o sea, ven super detallado, non sei que necesita vostede, a verdad. Canto máis fácil lle fan o traballo, máis complicado pon. Decía que, a ver se a concelleira Mila lle facilita. Vostede a que se dedica? É concelleiro, o seu traballo é mirar o que está mal na cidade. Os veciños se lle facilitan tamén a través das queixas. Que máis quere? Se non ten competencia nin habilidades para poder desarrollar as súas funcións, digo, non pasa nada, pero é mellor dicilo e non andar dicindo o que di vostede que son barbaridades.
Nós imos apoiar esta moción que presenta a concelleira do grupo de non adscritos e que recolle estas demandas tan claras de San Lázaro e de Agro dos Mozos. Por desgraza, non é a primeira vez que vemos como o goberno municipal ignora as queixas e suxestións da ciudadanía. Estamos xa acostumados a que pasen meses e incluso anos sen que se dé resposta ás solicitudes que lle fan a chegar os veciños de Santiago por rexistro ou por calquer outra vía. Moitos veciños e veciñas teñen que reiterar estas peticións unha e outra vez e siguen sin obter resposta. Resulta especialmente grave cando este goberno, o da señora San Martín, presume de ser un goberno dialogante e próximo a xente, que, segundo din, responde e atende ás demandas veciñais. A realidade, como vemos nesta moción, é ben diferente. Se o Concello habilita canles de participación e rexistro para que a veciñanza poida comunicar incidencias, o mínimo é que esas comunicacións teñan resposta. Porque, como xa dixemos en numerosas ocasións, é mellor recibir un non por resposta que non recibir ningunha contestación. A falta de resposta é unha falta de respeto institucional e cidadá e xera desconfianza e frustración entre quen só pide solucións a problemas moi concretos como estes. Outra cousa que tamén xa estamos moi acostumados é os rebacheos, esa política do parcheo constante que non soluciona nada. Xa sabemos que isto non funciona e creo que o goberno de San Martín deberíalle quedar moi claro, porque isto é tirar cos cartos de todos e todas as compostelás. Rebachéase, volves a rebachear e ao pouco tempo outra vez o mesmo. Xa casi estamos rozando Nadal e como dio a Panxoliña, pero mira como beben los peces en el río, beben e vuelven a beber, nos poderíamos decir, pero mira que rebachean e volven rebachear e os baches de Santiago non se solucionan máis. Se segue así o goberno de San Martín. E canto aguantan este rebacheo? Nada. É puro malgasto de diñeiro público, algo que parece gustarlle a este goberno, mentres os perxudicados seguen a ser os cidadáns, que teñen que convivir con estradas en mal estado e con beirarrúas que son un perigo ou, se non as hai, pois tamén un perigo para eles. Por suposto que reclamamos que se actúe de inmediato para instalar esa boca de incendios na zona unha demanda lóxica e necesaria que melloraría a seguridade de todos e todas. Sumámonos ao que dixo a nosa compañeira Mila Castro solicitando que se retiren dunha vez as bases de formigón. Se non as localiza, poñase a traballar e vai a localizar vostede. No caso destas rúas de San Lázaro e de Amio, os problemas son evidentes, maleza que invaden as estradas e cunetas e falta de beirarrúas ou beirarrúas en mal estado. É unha calzada deteriorada que pon en risco os peóns e os condutores. Todo isto é unha mostra máis de que a cidade está peor que nunca polo goberno de San Martín. Por iso, dende o Partido Popular, apoiamos plenamente esta moción e pedimos ao goberno local que escoite dunha vez as veciñas e os veciños que actúen con responsabilidade e que dean resposta ás súas peticións e dean a cara, non se agochen, digan a verdade, nada máis que decir. Grazas, señora Barcia. Tempo para a réplica para a señora Castro, cando queira. Sí, grazas, señora alcaldesa. A verdade é que mire como pon difícil o señor Domínguez co afecto que lle teño e ademais a comprensión porque son temas que eu no seu momento levei tamén e entendo que algúns son difíciles, pero claro, si me resposta aquí que traemos temas que imprecisos, o sea, proceder a roce e limpeza inmediata, informar a Augas de Galicia da situación, instalar badéns, instalar a boca de incendios, non sei cal é a imprecisión, de verdade. Outra cousa, dígolle que se entere ben de si ese barrio non é zona urbana, porque eu teño entendido, así mo dixeron os veciños e as veciñas, que efectivamente eso lle corresponde ao Concello, pedindo autorización, preguntándolle a Augas de Galicia como se pode facer, pero creo que é zona urbana. En cuanto ás bases de formigón, que xa me preguntou outro día, efectivamente, en privado, onde estaban as bases, é que a pouco que se acerque ali, eu xa lle dixen, é que son tan grandes que non fai falta nin buscalas. Entonces, gustaríame, pois eso, que cando traemos unha iniciativa deste tipo que corresponde ás melloras que pode ter un barrio de nosa cidade, de verdade, con toda humildade, pois diga, pois xa o iremos facendo, pois cando se poida. Pero decir que son temas imprecisos, mire, o único tema que é impreciso é que estes veciños hai máis de 4 meses enviaron por escrito, un escrito á alcaldía
das cousas que querían falar con vostedes e non foron recibidos. En canto aos demais grupos, pois agradecer o seu apoio. Mais nada. Grazas, señora Castro, señor Guinarte. Non, señor Domínguez. Sí, non sei se non me expliquín ben. Démoslle traslado aos departamentos implicados para que fagan a valoración e se precisan rozas e limpeza de cunetas que se fagan. Comunicamos en Augas de Galicia e leo textualmente do técnico municipal: por atoparse este curso fora da trama urbana, trasládase a petición da veciñanza a Augas de Galicia para que proceda as actuacións de limpeza no cauce que estimen necesarias. Técnico municipal a Augas de Galicia. Dixen tamén que estudaremos a posibilidade de redactar un proxecto nunha rúa que ten un ancho que está condicionado e valoraremos pois esa cesión do veciño. E que lle daríamos traslado a bombeiros e a empresa que xestiona o ciclo integral da auga para que valoren a necesidade de poñer unha boca de incendios. Creo que todo o que piden está executado. E en canto a esas bases de formigón, foi trasladado á empresa de mantemento de iluminación e foi a empresa a que despois da revisión, evidentemente, non vai o concelleiro a buscar as bases de formigón, e foi a empresa a que comunica pois que non as localiza, si son unhas que están na vía do tren, creo recordar algo así na súa comunicación. En calquera caso, está tamén trasladado, o sea que o traballo está feito. E o noso voto vai ser favorable a esta moción. Señora Barcia, o seu tempo, cando queira. Sí, sigo abraiada, de verdade. Como concelleiro non é o seu traballo revisar. Home, como concelleiro ten as súas áreas adxudicadas, terá que ver se lle importa a cidade, terá que ver se o traballo se está facendo ou non se está facendo, estar ca veciñanza, pero xa vemos e nos queda cada vez máis claro que iso a vostedes non lles interesa. A verdade, canto maior sentados na silla e vos fan o traballo, pero creo que nin nós, nin a cidadanía lle pode poñer máis fácil. Por outra parte, todo o que pide está executado. Non, señor Xesús, non está executado. Vostede trasladouno, non diga que está executado, vamos a ver se dentro duns meses iso vai estar executado. Vale, a ver se damos solucións aos veciños. E por outra parte, para ser tan imprecisos, a teoría debe de tela clara, pero de verdade, poñas a traballar. Ten moito que facer nesta cidade e cada vez está peor e cada vez os problemas son moito máis grandes e quen os están a padecer e quen os está a sufrir son todos os veciños e as veciñas. Poñas a traballar, nada máis que decir. Grazas, pasamos á votación, señor secretario. Moción presentada pola concelleira non adscrita, dona Milagros Castro Sánchez, para a mellora do mantemento e seguridade viaria nas rúas Ponte de San Lázaro de Abaixo e Agro dos Mozos. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Ben, pasamos á seguinte moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para dotar de máis recursos económicos que cubran as necesidades estruturais e mellora das condicións dos animais e dos traballadores do Refuxio de Animais de Bando. Señor Villa, cando queira. Bueno, boa tarde a todos e a todas, en especial pois saudar a Miriam pola intervención que fixo hoxe, pero non só a Miriam, senón tamén a todas esas persoas que están hoxe aquí ou nos están a seguir online, que están detrás de Miriam, non? Que son esa xente que de forma altruista e voluntaria pois colabora co Refuxio de Bando ou simplemente ten unha sensibilidade polo benestar animal. Sensibilidade que compartimos desde o Partido Popular. É algo que quero deixar claro, porque eu creo que non vou a consentir en ningún momento, e xa se fixo hoxe aquí con outra cuestión, que por unhas siglas dunha formación política se etiquete a ninguén. Ninguén é adalid do medio ambiente, nin ninguén é adalid do benestar animal. É unha sensibilidade que creo que debemos e que, ademais, estou convencido, compartimos todos. Por lo tanto, non me gusta que se mesturen esas dúas cuestións. A situación do Refuxio de Bando é moi complicada. É complicada pola deixadez dos últimos anos, moitos anos, nos que todos debemos asumir parte de culpa, pero que, pois, co paso dos anos incrementase esa necesidade sen que teña un arranxo e, polo tanto, cheguemos a unha situación límite como na que coido que nos atopamos a día de hoxe.
Eu estou orgulloso de que no ano 2024, a pesar de todas as críticas, presións e incluso insultos que recibín públicamente, de denunciar unha situación de colapso que había en Bando, porque iso serviu para que daquelas houvese unha reacción por parte do goberno actual e se comezara a sentar as bases do traballo que tiñamos por diante para solventar esa deixadez dos últimos anos. Lamentablemente, teño que dicilo, esa preocupación non a vin por parte do goberno actual. A presidenta do Padroado é a señora alcaldesa, a señora San Martín, ainda que teña delegada a competencia no señor Domínguez. Pero non vin esa sensibilidade e de verdade que é preocupante. Eu entendo que estamos a falar dun Padroado, que é unha fundación na que forman parte varios concellos, pero gustaríame lembrar que as instalacións de Bando son propiedade do Concello de Santiago. E gustaríame lembrar tamén que a maior parte dos animais que están hoxe no refuxio de Bando son do Concello de Santiago. Polo tanto, o compromiso por parte do Concello de Santiago, que para iso preside o Padroado e vicepreside o Padroado, debe ser maior e debe ter a iniciativa tamén por parte dentro dos demais concellos. Pero, bueno, con todo isto, despois da traumática situación deste mes, pois eu quero mirar hoxe ao futuro. En esa liña vai a miña moción. Digo mala xestión porque de verdade teño que dicir que xestionouse moi mal a situación que se deu en Bando. Moi mal. Esa xestión ben promovida polo concelleiro responsable ou pola alcaldesa que ha presentado o Padroado. Moi mal porque non houve unha planificación, non houve unha análise e houve que chegar a unha situación a que ninguén quiso chegar. Por unha banda, pois, o sacrificio de Gosu, que xa é unha realidade. E por outra banda, o que pretendía tamén ser o sacrificio de outros dos cans, Crenchi e Kaiser. Eu tamén me sinto orgulloso, teño que dicir, de que naquel momento, pois, desde o Partido Popular manifestamos de forma clara que non podíamos meter a todos no mesmo saco porque non había datos nin documentación suficiente para tomar a decisión que se ia a tomar aquel día. Pero, aínda así, pois todo seguiu para diante e houve que agardar a unha manifestación pública e a un clamor social para que houvese unha rectificación que produciuse. Gracias, insisto, a esa presión que houve. Vou a continuar da segunda intervención, da segunda parte. Polo tanto, eu non vou afondar máis en iso. Eu o único que pido hoxe nesta moción é que isto non se volva a repetir. E para que non se volva a repetir, o que temos é que dotar ao refuxio de Bando. Esa boa parte resolutiva. Eu hoxe, o primeiro punto, o primeiro que pido, é aprobar ese calendario de actuacións nas instalacións municipais de Bando, que eu quero un calendario, e todos queremos un calendario claro de cando se van a cometer esas melloras, esas ampliacións, para que os animais non continúen estando hacinados como están. Polo tanto, queremos un calendario claro para ter unha referencia, unha folla de ruta, porque sí que se traballou xa en que se vayan a realizar estas actuacións, pero non temos un calendario. En segundo lugar, dado o incremento que hai no número de animais dos últimos anos, tamén que se estude un posible incremento de persoal operario, de veterinarios e tamén da xornada da dirección do refuxio, que non está incluído na moción, pero inclúo aquí en boche se non teñen problema. En terceiro lugar, estudar xunto ao Padroado a incorporación dun veterinario con formación en etoloxía, porque o que queremos é que haxa un segundo criterio dun segundo veterinario ou veterinaria e que, aparte, teña unha formación en etoloxía para poder traballar cos cans que cheguen no refuxio e cos que xa están ali, para que non se volva a chegar a situación límite que chegamos agora e que, por suposto, o refuxio serva para o que é para que os animais estén en boas condicións e sexan adoptables e estén o mínimo tempo posible ali aloxados. E, por último, pois que tome iniciativa o Goberno xunto á dirección do refuxio para establecer protocolos que salvagarden a integridade dos traballadores e que tampouco se volva a repetir o que pasou, lamentablemente, a inicios deste mes. Moitas grazas. Grazas. Quedañe 5 segundos para a intervención segunda polas concelleiras non escritas. Señora Álvarez, cando queira. Moitas grazas, alcaldesa. Boa tarde de novo.
Comenzar dicindo que nós tamén, como concelleiros non adscritos, compartimos absolutamente a preocupación polo estado do refuxio de animais de Bando e apoiamos a persoas como Miriam e outras persoas que traballan nel facendo un labor fundamental en condicións precarias como é coñecido por todos. Entre as funcións do órgano do goberno, que é o padroado deste refuxio de animais, pois están planificar e aprobar actuacións e proxectos de fundamentación como investimento en mellores de instalacións e áreas de atención aos animais, supervisar o cumprimento da actividade da Fundación en liña con seus principios como a promoción de boas prácticas cos animais, tomar decisións sobre asuntos relevantes de funcionamento, como poden ser protocolos de actuación ante animais perigosos. Por que conto isto? Pois porque neste padroado os concelleiros non adscritos pois non temos representación nin capacidade directa de decisión. Por lo que, ao carecer de información en detalle, non podemos entrar a valorar decisións de apoio ou de abstención a temas como que nos ocupou xa fai uns días, como o proceso de eutanasia ao que se someteu este can. Agora ben, a pesar de non tener representación neste padroado, neste organismo, si recoñecemos, porque o vemos, a urxencia de actuar e de mellorar tanto nas instalacións, organización de funcionamento, recursos humanos e veterinarios que fan falla e que vemos que son necesarias para un funcionamento normal deste refuxio. Polo tanto, pois apoiamos esta moción. Moitas grazas. Grazas, señora Álvarez. Señora Val, cando queira. Moitas gracias, alcaldesa. Saludar novamente a Miriam Prieto e as súas compañeras que nos están acompañando aquí e que, nos me consta que fan unha labor moi importantísima de voluntariado no cuidado dos animais que están no refuxio do Bando. Indo ao fundo da cuestión e tendo en conta o disposto nos estatutos da Fundación e tal e como lle comentei o concelleiro Adrián Villa, para o Grupo Municipal Socialista todas as propostas de acordo as que fai referencia ao Partido Popular nesta moción deben de adoptarse no seo do padroado do refuxio de Bando e implican a todos os concellos e de feito son decisións que de acordo cos estatutos do padroado deben adoptarse no seo do padroado. A mellora das instalacións, o incremento do persoal, incluso o incremento de un veterinario e mesmo a aprobación de protocolos específicos son decisións que competen ao padroado. E eu, como integrante do padroado, o certo é que o levo solicitando desde prácticamente o minuto 1 que formo parte deste órgano decisorio. Agora ben, o proceso de cambio, que eu creo que todos coincidimos que é necesario, o certo é que debe ser liderado para o Grupo Municipal Socialista, entendemos que debe ser liderado polo Concello de Santiago de Compostela, e aquí o que falta pois é dirección política. É de xusticia reconocer que se incrementaron os recursos destinados ao refuxio nestes últimos anos. É de xusticia recoñecer e hai que recoñecelo. Con todo, os recursos son e serán sempre limitados. Por iso, cada euro que se gaste debe estar medido e xustificado. Mais orzamentos en unha dirección política clara e auga no cesto. O que require Bando é un liderado municipal, boa xestión e avaliación continua. No esencial, e como xa dixen ao principio, eu creo que todos os que estamos aquí pois hai consenso nas propostas de acordo que se somete a consideración do Pleno. Mellorar as instalacións do refuxio, tanto nas áreas para animais como nas dependencias do persoal, acondicionar as dependencias destinadas ao persoal e garantir, cando menos, a limpeza diaria, valorar o incremento do persoal operario e veterinario e incorporar perfis con formación en etoloxía para o manexo e avaliación de conductas. Pero o consenso só non vale se non se plasma en acordos formais por escritos, calendarizados e financiados por todos os concellos usuarios do servicio. E Santiago debe coordinar este proceso desde o padroado, que, insisto, é o órgano competente para definir prioridades, marcar prazos, repartir tarefas e exixir resultados con criterios obxectivos de reparto. Dito isto, hai un punto que é absolutamente urxente e que non admite máis demora e que a priori pois non supón grandes custos adicionais ou non debería de supoñer o desembolso de recursos adicionais. A aprobación de protocolos de actuación.
E non falo só dos protocolos de seguridade laboral para salvagardar a integridade do persoal imprescindibles, senón tamén de protocolos que ordenen o día a día do refuxio con cada animal, de conformidade co disposto coa Lei de Benestar Animal e que establezcan, cando menos, criterios de intervención por tipoloxía de situacións e perfis de riscos. Estes protocolos, ademais, deben de acompañarse de formación continua ao persoal e dun rexistro de incidencias que permitan a mellora continua. Levos pedindo reiteradamente no padroado, especialmente dende o ataque sufrido por unha traballadora o 29 de setembro de 2025. Non pode pasar un día máis sen ese armazón básico de seguridade e calidade asistencial. Porque o refuxio é un lugar para acoller e coidar animais, non un almacén para telos pechados. Benestar e seguridade do persoal non poden depender do azar nin das boas palabras. En definitiva, volvendo un pouco ao principio da miña intervención, quíteme da segunda parte, alcaldesa, a responsabilidade do refuxio é compartida por todos os concellos aos que presta o servicio e o órgano competente para decidir sobre estas cuestións é o padroado, pero o impulso e a coordinación deben ser lideradas polo Concello de Santiago para acadar acordos por escrito con calendario e responsabilidade compartida, e desde xa protocolos asinados e formación impartida. Se facemos isto, pois habrá resultados, senón volveremos ao de sempre, máis recursos, máis ruídos e poucos cambios. E por iso, pois nos propoñemos unha emenda en voce, como lle comentei ao concelleiro Adrián Villa, no sentido de que, en lugar de que o goberno local que expoña que o padroado da Fundación Refuxio de Animais, no terceiro punto, estude, pois, xunto ao padroado, retirar esa parte do punto terceiro, porque, insistimos, entendemos que todas estas cuestións non é que o entendamos, é que así o dispoñen os estatutos da Fundación e competencia do padroado, con independencia de que isto debe ser liderado polo Concello de Santiago. Grazas, señora Val. Tempo para o señor Domínguez, cando queira. Boa tarde e saudar a representantes do voluntariado do Refuxio de Bando e tamén un saúdo especialmente ao traballador que foi agredido por un dos cans xa non potencialmente perigosos, sino que concretamente demostrou selo e que está aínda convaleciente das feridas causadas por este can. O Refuxio de Animais está xestionado, como ben saben, pola Fundación Refuxio de Animais e se rexe polo seu padroado, que é o órgano de goberno, control e representación. No padroado están representados o conxunto dos grupos desta corporación a través dunha persoa por cada grupo, a non ser dos non adscritos, ademais doutros 9 concellos, Boqueixón, Brión, Dodro, Teo, Trazo, Valdodubra, Vedra, Touro e Padrón. Estes dous últimos con voz, pero sen voto. E da Dirección Xeral de Conservación da Natureza da Xunta de Galicia tamén. E tamén conta con 2 técnicos municipais e outras entidades colaboradoras como son Aveiro, Adega, Argo e SOS Animalia. E, de acordo co artigo 11 dos estatutos, as funcións do padroado son, entre outras, adoptar as medidas e disposicións convenientes para garantir o mellor cumprimento dos fins establecidos, aprobar os orzamentos anuais da Fundación, así como os plans xerais, económicos, financeiros, operativos, de obras e investimentos e a súa periodización anual dentro dos orzamentos, autorizar os contratos de obras, autorizar a política de persoal e o réximen retributivo, e, en particular, aprobar o cadro de persoal fixando os criterios para a provisión dos postos. O Concello de Santiago, por si mesmo, non ten competencias directas nin potestade para adoptar decisións unilaterais sobre os asuntos que expuxo o concelleiro Adrián Villa na súa intervención, xa que estas recaen exclusivamente no órgano de goberno da Fundación. Polo exposto, pedimos que se retire a moción e que se presenten no padroado do refuxo, que se retire deste pleno e se presente no padroado do refuxo, do que tamén forman parte todas aquelas
cuestións que poderán presentar todas aquelas cuestións que consideren de interés para mellorar o funcionamento do centro. Como ben sabe, ata o momento que eu sepa non presentaron ningunha proposta de traballo. É certo que o Concello de Santiago lidera pois as cuestións que se levan ao padroado, presentando un plan de mellora de obras, de instalacións do refuxo por máis de 1.300.000 euros e do que quedou excluída de subvencións da Xunta de Galicia, que o Goberno Central, despois de aprobar a Lei de Benestar Animal, non achegou un euro, que a Xunta de Galicia cada ano vai reducindo as cantidades que aporta. Por favor, non interrompa. Por favor, señor Villa. Que un dos... Por favor, respete as quendas, por favor. O refuxo de Bando ten como réxese pola tendencia do sacrificio cero e así o ven demostrando nos últimos anos. Quero lembrarlle que nos anos en que gobernaban en Compostela, as cantidades destinadas ao refuxo de Bando polo seu goberno do Partido Popular caíron a mínimos históricos e que nos últimos anos van aumentando e chegando en este momento a 410.000 euros por parte do Concello de Santiago, a parte de outras labores que tamén estamos executando. En calquera caso, as decisións, descónteme do seguinte, si me excedo, pois tomáronse en 2 padroados sobre 3 cans, dos que había informes veterinarios preceptivos, donde no primeiro padroado hubo un acordo mayoritario colexiado, donde as asociacións pediron que se tuvera en conta e que se volvera a valorar. Volvemos a convocar un segundo padroado, falouse, acordouse cedendo por parte da dirección e da veterinaria pois que puderan ser incluso feitos uns informes externos dunha etóloga que se ampliou tamén a ese terceiro can que agredeu ao traballador e, en calquera caso, e sempre velando pola integridade física dos 500 animais que hai no refuxo de todos e cada un deles, pola integridade física dos traballadores tamén e pola seguridade dos traballadores e polo resto das persoas que poden visitar ou poden colaborar co refuxo, tomouse unha decisión moi dura, pero realmente foi maioritario e colexiado, e segueuse cuestionando esa decisión colexiada do padroado, onde vostede tamén votou, xunto con outras 10 persoas, foron 11 votos a favor e 2 en contra, co cal todos somos corresponsables, pero precisamente esa responsabilidade leva que temos que pensar tamén, primeiro, na seguridade e na integridade física das persoas. Grazas, señor Domínguez. Ten 5 segundos. Señor Domínguez, ten vostede autoridade para votar a xente os voluntarios do refuxo de Bando, pero o que non ten autoridade para retirar esta moción e, polo tanto, non a vou a retirar. Grazas, señor Villa. Señora Álvarez. Grazas. Bueno, simplemente añadir que, aínda que non temos representación, como xa comentamos aquí no órgano de goberno do refuxo, sí podemos facer algo dende a posición que temos como no adscritos, que pois apoiar a través apoiar un maior incremento de recursos a través dos orzamentos do vindeiro ano. Nada máis, moitas grazas. Grazas, señora Álvarez. Ten 1 minuto e 10 segundos, señora. Gracias. Non sei se se admite a emenda in voce que acabo de facer. Vale, eu vou a ser moi clara. Eu creo que o esencial de todo isto e o primeiro que se debe facer, e así o reiteramos no padroado, é definir claramente os protocolos de actuación, non só con respecto ao persoal que presta os servicios, sino os protocolos de actuación en relación con cada un dos animais, en función dos riscos, en base a criterios clínicos, porque a partir de aí se podrá determinar ou se deberá determinar cantos recursos humanos son necesarios, se é necesario un veterinario máis, se é necesario ampliar as instalacións. Dito isto, eu quero decir que isto xa se solicitou no seo do padroado da Fundación Refuxo de Animais, eu soliciteino, espero que se traballe neste sentido, neste órgano que é onde se ten que traballar e, dende logo, pois polo que a nós, para o que o Grupo Municipal Socialista e polo que a min respecta, desde logo que seguiremos traballando neste sentido, porque por moitos máis recursos que se metan,
se non hai uns criterios de actuación claros e definidos, pois será, entre comillas, tirar os cartos, con lo cual isto é prioritario e a partir de aí, no seo do padroado, pois iremos definindo ou iremos concretando o resto das actuacións coa implicación de todos os concellos e baixo o liderado do Concello de Santiago. Grazas, señora Val. Ten 30 segundos, señor Domínguez. Por dar uns poucos datos, non? As funcións da dirección do refuxio son executar e facer cumprir os acordos do padroado. Creo que se o acordo do padroado maioritariamente, colexiadamente, foi se refrenda nun segundo padroado, creo que a dirección o único que lle cabía facer cos informes preceptivos de 3 informes por cada un dos cans, creo que era o que tiña que facer. No 2008, 9, 10, 11, pois chegamos a 600 cans no refuxio, con menos personal que hoxe en día, con 5 traballadores. Ten que rematar, con solo 270 señor Domínguez, gatos ten que rematar. E 230 cans. Ten que rematar, señor Domínguez. Entendo que quere usar o minuto para decir o da emenda, utilizeo para iso. Sí, solo dúas cousas. Por unha banda, reiterar no segundo punto, incorporar o incremento preciso do persoal veterinario, do persoal operario, veterinario e de dirección, que olvideime desa cuestión, e por outra banda, eu o que propoño para chegar aquí ao acordo é que, como, repito, é o Concello de Santiago quen preside e vicepreside o padroado, e aquí hai varios grupos, pois cambiar o que é a parte de arriba, non? Por todo o exposto, propoñemos que o Pleno adopte os seguintes acordos: que o Goberno local a súa iniciativa lidere e solicite no padroado e os 4 puntos, para que sexa o Pleno desta corporación quen solicite e sexa o Goberno do Bloque Nacionalista Galego quen leve a proposta feita ao padroado para que cheguen as cousas ben feitas e xa traballadas, que é o que non se fixo durante todos estes anos de atrás. E, señor Domínguez, hai que ter cara, Para perder unha subvención hai que presentala mal, que é o que fixo vostede. Non yo consinto, porque é unha mentira, é unha mentira que non consinto. Se non cobrar unha subvención é porque non a saben pedir, porque non a saben pedir. Señor Villa, non ten dereito a este uso da palabra e sabe perfectamente que este minuto só pode ser utilizado para rectificar ou ratificar a posición de voto. Por favor, por favor, señora Barcia. Chamo, por favor, señora Barcia. Vostedes creen, como sempre, que este é un lugar para únicamente dedicarse a decir insultos. Non está na quenda da palabra. Non está na quenda da palabra. Vale. Por favor. Se alguén... Por suposto. Se alguén utiliza ese cualificativo exactamente igual que outras veces, ninguén o debe utilizar. En todo caso, o señor Villa utilizou a súa quenda non para o que tiña encomendado, senón na último momento para insultar. Pero ningunha persoa, nin sexa do goberno, nin de fora do goberno, ten que dedicarse a insultar a ninguén. Entón, por favor. O que sempre pasa é que se hai un insulto directo por parte de Xanduro, vostede teña que chamar a atención a compañera Barcia. Eu non escoitei... Primeiro, non é... A ver, por favor, xa sei que vostedes o que queren é que haxa bronca. Eu dixen... Non, por favor, eu dixen... Non é a primeira vez que digo que todo o mundo, absolutamente todos os concelleros e concelleras que están presentes teñen que manter as formas e teñen que non insultar nin descualificar. Todos, uns e outros. Digo yo a todo mundo. Vale. Vamos a proceder primeiro, antes da votación, por favor. Hai unha cuestión que eu quero comentar antes de proceder á votación. A cuestión ten que ver con que todo o mundo sabe que o refuxio de Bando ten necesidades estruturais de infraestructuras e de mellora
que levan tempo necesitándose. Todo o mundo sabe, tanto se sabe, que foi este mesmo goberno quen fixo non só un incremento dos seus recursos, senón un plan de actuacións e de investimentos que ten unhas cantidades importantes. Sempre acaba liderando o Concello de Santiago, porque o certo é que ao final os recursos que pon o Concello de Santiago sempre acaban sendo máis que o resto dos concellos. Concellos que ás veces nin siquiera fan a súa chega ou que ás veces hai que estar insistindo para que a fagan. Entón, por suposto que nós temos vontade de que se mellore a situación do refuxio, de que se necesitan estes investimentos e, por suposto, que levaremos esa iniciativa para intentar que o refuxio vaya mellorando nunha situación que non comezou nin onte, nin hai 2 meses, nin hai 2 anos, senón que leva anos realmente nunha situación que, finalmente, evidentemente, necesita moitas melloras. Nós non nos negamos a que todas estas cuestións que o Partido Popular formula sexan vistas, sexan analizadas, pero entendemos que o lugar para velas e analizalas é o padroado. É o padroado quen ten que facer ese calendario porque é a única maneira de implicar ao conxunto dos concellos. É a única maneira de que todos os concellos saiban que esta non é unha actuación única exclusivamente do Concello de Santiago, senón que é de todas elas, de que hai que mellorar esas instalacións, hai que conseguir máis recursos, fundamentalmente tamén de fora, aínda que tamén con recursos propios, como se estivo facendo até o de agora, e hai que conseguir que haxa máis recursos económicos para tamén recursos humanos e recursos de infraestructuras. Por tanto, nós coincidimos con que hai que facer estas valoracións e estas melloras, pero insisto que para nós o lugar onde se debe de facer isto é no padroado e non neste pleno. É por iso que nos imos abster e encargarémonos de que iso se leve ali. Procedemos á votación, señor secretario, cando queira. Ai, perdón. Non pulsei ningún vermello. Bueno, faga igual a proposta e logo despois paramos un momento en cando acabe a moción e que o mire Isidro para poder seguir a grabación, pero non sei que pasa. Fágao desde aquí, se quer, señor secretario. Pero é para gravar. Claro, pola videoacta. Digo que, como houve propostas de transacción das dúas partes, entendo que se aceptan as dúas propostas de transacción. Bueno, pois, nese xeito, entón, moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para dotar de máis recursos económicos que cubran as necesidades estruturais e mellora das condicións dos animais e dos traballadores do refuxio de animais de Bando. Votos a favor. Grupos municipais, Partido Popular, Socialista, concelleiros e concelleiras non adscritos. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupos municipais, BNG e Compostela Aberta. Apróbase a moción. Ben, damos por rematado o debate, vamos a facer unha pausa de 3 minutos para ver se Isidro amaña este problema ou alguén de aquí da casa. Quen foi das últimas persoas que lle deu? Algún máis está posto? Xa está. Preguntades a Isidro, por favor, vea se xa está. Xa está. Ben, pois entón damos continuidade. Presidenta, unha cuestión importante, porque no punto anterior, se non hai unha corrección por parte da Presidencia ou do concelleiro Xanduro, quedou, por parte da que dirixe este debate, que a compañeira Nerea Barcia chamou macarrita a Xanduro cando foi exactamente o contrario. Por tanto, que quede en acta o que vostede rectifique que foi Xanduro o que fixo ese insulto concreto de macarrita. Ben, eu non escoitei o señor Xanduro, pero esperen, deixanme acabar, estou eu na quenda de palabra. Eu non escoitei a Xanduro, pero non teño ningún problema en si vostede decía iso en resposta a Xanduro en pedirlle desculpas, señora Barcia, si era por esa cuestión. Vale, de acordo. Vamos alá e continuamos. Punto número 4.
Moción presentada polo Grupo Municipal Partido Popular para reformular e avaliar o traballo da Comisión Asesora do Patrimonio Histórico. Entendo que o señor Constenla, cando queira. Sí, muchas gracias. Buenas tardes. Pues efectivamente, quisiera referirme ahora a una cuestión que lamentablemente pues empieza a convertirse en una costumbre, en un commodity, que es que el gobierno de la señora San Martín pues decida con total naturalidad pues hacer oídos sordos a los dictámenes que emanan de la Comisión Asesora de Casco Histórico. Mire, señora alcaldesa, una cosa es tener criterio político y otra muy distinta es quererse por encima de los criterios técnicos y de los órganos consultivos de este ayuntamiento. Y me temo que aquí estamos más cerca de esto segundo, ¿no? Nos encontramos con ocupaciones de vía pública que se autorizan pese a contar con informes desfavorables de la Comisión de Casco Histórico. Nos encontramos con autorizaciones de ocupación de vía pública que se desautorizan en la ponencia técnica y ya no son discutidas en la Comisión de Casco Histórico. Nos encontramos con ocupaciones de vía pública que son desautorizadas, que luego a la postre pues vemos que se celebran con total impunidad. Bueno, pues todos recordamos la Orquesta Panorama en su actuación en el Obradoiro, desde luego la colocación de esas farolas, al parecer provisionales, ¿verdad, señor Domínguez?, en el Campus Sur, o lo último, la celebración del Ecorrally, ¿no? Bueno, y lo último o lo antepenúltimo, porque yo quisiera aprovechar para preguntar al señor Lestegas, más allá de estar a favor o en contra de esa actividad, si esto pasó por casco histórico, el utilizar la Catedral de Santiago como tapiz para proyectar, pues si pasó por casco histórico, porque preguntando a varios miembros, porque quizás yo pues no estaba al tanto, ese día estaba más despistado, pues pregunté a otras personas, nadie recuerda que haya podido pasar por la Comisión de Casco Histórico. Mire, yo a veces me pregunto si ustedes consideran que las comisiones pues son una actividad recreativo-social. Pues vamos allí, charlamos un poquito, unas risitas y luego cada cual a su casa, ¿no? Porque visto lo visto, parece que interpretan los dictámenes como sugerencias y los acuerdos como simples recomendaciones estéticas. Y mientras tanto los técnicos que hacen su trabajo con dedicación y rigor ven cómo sus informes se convierten en papel mojado, las comisiones en un mero decorado institucional y los acuerdos en literatura administrativa sin consecuencias. Por cierto, señor Lestegas, aprovecho para preguntarle si el representante del Colegio de Arquitectos ha podido cobrar después de un año entero sus dietas de asistencia a esta comisión, porque en la última comisión asesora pues todavía no había podido, como digo, percibir esos monumentos que ya suman y superan el año, ¿no? Mire, señor Lestegas, su responsabilidad no termina con firmar decretos y revisar planos. Su obligación como responsable del área pues es obligar a sus compañeros de gobierno a que cumplan las normas, que no miren para otro lado, que no le dejen a usted en una absoluta situación de insolvencia moral, ¿no? Claro, esto es complicado. Yo entiendo que requiere valentía que quizás, bueno, pues yo se la presupongo, pero usted no la ejecuta como debiera, quizás porque también ser árbitro del equipo propio pues es complicado, ¿no? Mire, conviene también recordar, y no parece que sea una cuestión menor, que la Comisión Asesora de Casco Histórico actúa por delegación de competencias de la Dirección Xeral de Patrimonio Cultural de la Xunta de Galicia. No es, por tanto, un foro interno ni un capricho municipal, es un órgano con autoridad y responsabilidad delegada en materia de protección patrimonial, de modo que cuando ustedes ignoran sus dictámenes no solo desprecian a esta corporación, sino que desautorizan al propio órgano autonómico que confía en este concello para ejercer esas funciones. Miren, los criterios cuando se aplican son incómodos, claro, cuando no se aplican, como hacen ustedes, pues claro, es comodísimo, ¿no? Pero lo más grave es que todo esto ocurre en un ámbito tan especial como el casco histórico, un ámbito de especial protección donde la prudencia debería ser doble y la transparencia triple. Sin embargo, aquí parece que cuanto más sensible es el tema, pues más discrecional se vuelve el ámbito, ¿no? O se mueve el criterio. Mire, señora San Martín, la credibilidad de un gobierno no se mide por lo que promete, sino por lo que cumple. Y cuando los acuerdos se archivan en un cajón, lo que se archiva también es la confianza de los vecinos. Yo le pediría que abandonasen ustedes el terreno de la amnesia selectiva administrativa y tengan la decencia de cumplir procedimientos, respetar informes y acatar acuerdos que no se interpretan, se ejecutan, le recuerdo, ¿no? No por nosotros, no por la corporación, sino por el mínimo respeto a los profesionales municipales, a la Dirección Xeral de Patrimonio Cultural y a la legalidad que nos obliga a todos, a nosotros y a ustedes. Muchas gracias. Grazas, señor Constenla. Serán 15 segundos menos na segunda quenda. Señora Rosón, cando queira. Sí. Moi boa tarde. Realmente decepcionante, ou canto menos, a min resultame decepcionante que neste pleno municipal pois teñamos que debater unha solicitude para que o goberno local respecte as deliberacións e ditames dun órgano de participación política, pero
fundamentalmente técnica e experta como é a Comisión Asesora de Patrimonio Histórico. Sobre todo, cando a señora Samartín ten realizado determinados discursos en favor da democracia deliberativa, abogando sempre polo respecto os acordos que emanan de órganos representativos, e si tamén houbo un pasado no que a señora Samartín reivindicaba ao respecto os acordos que se adoptaban nesta comisión. Sempre foi extremadamente exixente. Onde queda a palabra da señora Samartín? Onde quedan os seus principios? Supoño que quedan no mesmo sitio no que quedaron aqueles 2 ditames da Comisión Asesora de Patrimonio nos que se advertía da notable afección que tiña no Campus Sur a sustitución duns farois históricos por outros de poliéster. Por exemplo, instaláronse os farois de poliéster, non se diseñou un proxecto específico de iluminación desa zona e os ditames, ao igual que os principios da señora Samartín, quedaron en papel mollado. Para que se reúne entón a Comisión Asesora de Patrimonio Histórico? Esta pregunta fagoma en retiradas ocasións nos últimos meses. Primeiro, porque as cuestións que se debaten nesa comisión non teñen utilidade práctica, xa que con autorización ou sen ela, o goberno local fai o que lle peta en materia de patrimonio. Pero que, ademais, levamos moito tempo no que os expedientes de rehabilitación de vivenda chegan a contagotas e seguramente entre algún dos factores atoparíamos a falta de incentivos que teñen as persoas para rehabilitar, é dicir, a falta de políticas de rehabilitación. Polo tanto, unha comisión que foi determinante no cuidado do patrimonio histórico e na definición dos criterios de rehabilitación para cuidado dunha cidade patrimonio da humanidade, vemos como se foi devaluando ata o extremo de que este goberno semella ver na Comisión de Patrimonio Histórico un trámite non vinculante polo que levar, de cando en vez, algún expediente a destempo para que informe sobre unha decisión xa tomada e sobre a que en nada afectará o que ese organismo ditamine. E isto é moi grave porque despois vemos como os particulares, as veciñas e veciños que queren facer unha obra de reforma ou asociacións colectivos que queren empregar algún espazo na zona do plan especial teñen que cumprir unha serie de normas que no caso do Concello pode saltarse sen ninguna consecuencia. E iso non é serio. Nos imos apoiar esta moción e, sobre todo, aínda que nos parece fundamental o segundo punto, ese compromiso de respectar os ditames da Comisión Asesora. Creo que é o momento, de verdade, e así o levamos falando, xa non estamos representados na Comisión Asesora, pero a seguimos de forma dilixente, posto que recibimos o día seguinte da reunión da mesma todos os expedientes e analizamos profundamente todo o que por ali pasa. Como decía, creo que é o momento de reflexionar e abrir un debate sobre o funcionamento mesmo da Comisión e o papel que debe xogar na ordenación de determinadas actuacións. Grazas, señora Rosón. Señora Val, cando queira. Moitas gracias, alcaldesa. Bueno, como ben se expuxo aquí, a Comisión Asesora é un órgano consultivo de decisión, é decisivo, é importantísimo para a protección do noso patrimonio. Por iso, porque é un órgano decisivo, o certo é que, como xa tiven oportunidade de comentar co Partido Popular, vemos moi a caída a moción, porque sendo un órgano decisivo, o importante é que sexa operativo e resolutivo precisamente na protección do patrimonio histórico. Na actualidade cabe preguntarse se estamos a facer un uso adecuado da Comisión Asesora. É necesario que pasen pola Comisión Asesora todas as cuestións que se someten á súa consideración. En especial, é necesario que pasen pola Comisión Asesora todas as solicitudes de ocupación temporal dos espazos públicos con elementos que non impliquen a instalación de elementos e infraestructuras permanentes ou que impliquen algunha actuación no espazo público. Pois, bueno, neste sentido, dentro do Grupo Municipal Socialista sí que entendemos que é oportuno abrir este debate e respondendo precisamente ao primeiro punto do acordo.
É importante abrir este debate, é importante aclarar este punto, porque, bueno, senón a comisión asesora pois resultará que deixará de ser unha comisión operativa pois para convertirse o millor a veces nun lastre máis na tramitación dos procedementos administrativos. O punto segundo e o punto terceiro, e sobre todo o punto segundo, xa se ten que cumprir, para o Grupo Socialista, tense que cumprir con independencias de que si se abre ou non se abre ese debate. É dicir, se temos unha comisión asesora ao que lle solicitamos con carácter preceptivo informes, porque así o establece o regulamento, cando menos as decisións municipais, as decisións do Concello de Santiago deben de estar vinculadas, deben sentirse vinculadas por esas decisións desa comisión asesora, porque do contrario, pois o traballo dos técnicos caerá en papel mollado e crearánse, en última instancia, pois agravios comparativos e discriminatorios entre as diferentes solicitudes que se someten á consideración desta comisión. E en relación co punto terceiro, tamén con independencia de que se abra ou non se abra un debate, sí que é importante que o Concello de Santiago pois dea a coñecer anualmente pois unha memoria dos asuntos que foron obxecto deste informe e, na medida do posible, que se publiquen criterios interpretativos dos asuntos que van ali, porque, bueno, cando menos axudará a guiar pois os diferentes expedientes que se someten a esta consideración e vos contribuirá a que a discrecionalidade, sendo consciente que é difícil en estos asuntos a veces evitar ter criterios taxativamente definidos para todas e cada unha das actuacións, pois o certo é que a publicación de criterios interpretativos axudará na labor da consultiva decisiva para a protección do patrimonio histórico que ten esta comisión asesora. Vamos a votar a favor desta moción do Partido Popular. Grazas, señora Abal. Ten a palabra o señor Lestegás. Ben, boa tarde. O artigo 27, aquí presente, do Plan Especial de Protección e Rehabilitación da Cidade Histórica, que se aprobou en 1997, e que foi no seu momento informado favorablemente pola Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, como non podía ser outra forma, establece que o Concello constituirá a Comisión Asesora do Patrimonio Histórico, así se chama, ese é o seu nome, que o asesorará no relativo aos aspectos artísticos, históricos e arquitectónicos a considerar para os efectos da protección do conxunto histórico dos elementos que o compoñen. É un órgano consultivo, un órgano de carácter consultivo, así está recollido na normativa. De acordo co establecido neste artigo 27 do Plan Especial, o informe previo da Comisión Asesora é preceptivo nos seguintes casos. Isto xa se explicou nunha ocasión na Comisión Asesora. Proxectos de obras de nova edificación, proxectos de obras nos edificios existentes que señan de ampliación, de adecuación de fachadas e elementos exteriores en edificios catalogados, obras de todo tipo nos edificios catalogados de nivel 1 e nivel 2, obras de reestructuración en edificios de nivel 3 e obras de calquera tipo que afecten directamente as condicións materiais de conservación e valoración dos elementos catalogados. Tamén é preceptivo no caso de proxectos de urbanización ou de obras ordinarias nos espazos públicos catalogados e sinalización e mobiliario urbano. A actuación que vostede mostraba na foto non está en ningún destes casos. O 21 de xaneiro de 2016, o Pleno desta corporación aprobou, tamén aquí presente, o regulamento da Comisión Asesora do Patrimonio Histórico que no artigo 2º define as súas funcións e establece tamén en que casos o seu informe será preceptivo. A única diferenza con respecto ao que establece o artigo 27 do Plan Especial de 1997 é a inclusión dunha nova categoría de actuación en que o informe tamén é preceptivo, que é a ocupación de vía e ou espazos públicos con mobiliario urbano, xa seña temporal ou permanente e especifica entre paréntesis terrazas. Analicemos que é mobiliario urbano, porque é a única categoría que pode provocar algunha dúbida. A Orde 851/2021 do Ministerio de Transportes, pola que se desenvolve o documento técnico de condicións básicas de accesibilidade e non discriminación para o acceso e a utilización de espazos públicos urbanizados, inclúe un capítulo 8 dedicado ao mobiliario urbano, que define como o conxunto de elementos existentes nos espazos públicos urbanizados cuxa modificación e traslado non require alteracións substanciais. Ese capítulo inclúe a súa vez varios artigos dedicados a cada un dos elementos que considera mobiliario urbano. Artigo 26, bancos e mesas de estancia. Artigo 27, fontes de auga potable. Artigo 28, papeleiras e contedores para depósito e recollida de refugallos. Artigo 29, volardos. Artigo 30, elementos de protección peonil. E artigo 31, elementos de sinalización e alumeado. No artigo 32, sobre outros elementos,
Menciona as máquinas expendedoras, os caixeiros automáticos e os teléfonos públicos instalados nas zonas de uso pionil. E o artigo 33, sobre elementos vinculados a actividades comerciais, fan alusión aos elementos vinculados a actividades comerciais en zonas de uso pionil e fai referencia expresa ás terrazas de bares e quioscos, postos comerciais con mostradores de atención ao público. E, finalmente, o artigo 34 fai alusión ás cabinas de aseo, vestiarios e duchas exteriores. Por outra banda, o artigo 186 do PEXOM, que non o trouxen, é un tocho máis grande, inclúe na categoría de mobiliario urbano quioscos, casetas, postos, terrazas, bancos e estanques. Un coche non é mobiliario urbano. 5 coches non son mobiliario urbano, nin sequera 100 coches son mobiliario urbano. O Goberno non considera necesario un novo regulamento. O que considera necesario é utilizar a Comisión Asesora do Patrimonio Histórico para o que foi creada. Fóronse asignando, de facto, ao longo dos anos, e sobre todo na última década, funcións nomeadamente relacionadas co uso do espazo público, onde vostedes, ademais, queren poñer o foco, que non estaban inicialmente previstas, que non estaban definidas, nin están definidas na normativa que a regula, e que desvirtúan o seu carácter, desvirtúan o seu obxecto e desvirtúan o seu funcionamento. Grazas. Grazas. Ten 15 segundos menos, pero cando queira, señor Consenla. Muchas gracias. Yo vivo con expectación o escucho con expectación su intervención, señor Lestegas, porque resulta que ahora intervenciones como estas no ha pasado ninguna por la Comisión de Casco Histórico, ninguna. Señora Rosón, no ha pasado ninguna intervención de ocupación de vía pública por el casco histórico en los años que usted y yo hemos coincidido ahí. Resulta que cuando se quiere iluminar un edificio, el propio edificio de Rajoy, la catedral, San Cayetano, yo recuerdo algunos simplemente por ser así muy enunciativos, pues pasaron por la Comisión de Casco Histórico, señor Lestegas. Resulta que sucede que ahora no ha pasado ninguna ocupación en el Obradoiro de coches, ninguna, ni de 5, ni de 10, ni de noche, de 100, decía usted. Bueno, pues es verdad, pues yo recuerdo que hemos dicho que no a muchas, entre ellas la del Corral, y que luego se celebró sin ninguna dificultad, tomándole el pelo a la gente que le elaboró un dictamen en el que decía que no era razonable porque se ponía en riesgo el patrimonio de la ciudad. Mire, yo lo que le planteo es que sean coherentes. El criterio establezcanlo ustedes y si aceptan que podamos opinar, pues también. Porque decía usted, el Gobierno entiende que no hay necesidad. Bueno, pues este Pleno le va a pedir, en la votación que va a tener lugar dentro de unos momentos, que lo hagan. Usted, pues hágalo o no lo haga. Yo recuerdo también a la señora San Martín, como siempre, yo digo siempre que adalid de la exigencia en la oposición y adalid de la inconsciencia en el Gobierno, en el que sentada a mi lado con la señora Rosón de la otra parte de la mesa cuando oficiaba de concejala, se le exigía a la señora Rosón lo que ustedes me niegan a mí ahora, que es la coherencia en la manera de actuar. Oiga, señora Rosón, usted podrá dar testimonio de esto, cómo la han machacado, y también yo, pidiéndole coherencia, una coherencia que ahora parece ser que no podemos ni siquiera pedirles a ustedes y la niegan, ¿no? A mí me parece que es cómico. Rematos, sí, por no acabar la frase, si le parece. Me parece que es cómico, señor Lestegas, porque lo que le pido es que sea coherente. Si no se va a ver ninguna ocupación de vía pública, que no se vea ninguna. Pero no le tome el pelo a los técnicos que elaboran los dictámenes. 3 segundos. No le tome el pelo a los concejales que trabajan en esa comisión y, desde luego, no le tome el pelo a técnicos que vienen a la comisión y que llevan más de un año sin cobrar y usted, pues, mirando para outro lado. Señor Consenla, acabar a frase non é excederse no tempo. Señora Rosón, cando queira. Bueno, nos durante o último mandato cumprimos escrupulosamente cos dictames da Comisión Asesora. Recordo, por recordar, a gran tensión que se produxo ca ordenación da colocación das medalleiras no entorno da Catedral de Santiago. Asumimos o compromiso de facer esa reflexión e chegar a un acordo con elas tamén, pero que adecentaba considerablemente pois a imaxe urbana de toda a contorna da catedral. Recordo tamén como se informou desfavorablemente a proposta por parte de Mila Castro e do Servizo de Iluminación de iluminar o muro do Pazo Arzobispal na Rúa de San Francisco. Creo, non sei, e estos son temas maiores, o sea, dende logo, para min, a proposta que fixo Compostela Aberta no ano 18 de incorporar, por razóns obvias, pola tensión que existe en Santiago,
pola cantidade de cousas que se fan e que se plantexan durante todo o ano, había que entrar e había que reflexionar dende a Comisión Asesora en como xestionar todas as iniciativas que se estaban tomando. Creo que a Comisión está representada na parte técnica, a parte polos nosos traballadores e técnicos de urbanismo e de patrimonio da cidade histórica, como por representantes da Xunta de Galicia, da Dirección Xeral de Patrimonio, do Colexio de Arquitectos e da Universidade. Polo tanto, creo que non se pode intentar xustificar o que é injustificable. A min, Rematou o seu tempo, remato señora un Rosón. segundo solamente, as dúas últimas comisións, a do primeiro martes e a do segundo. É certo que viñeron temas de rehabilitación de edificios. Pasaron semanas, pasaron meses sin que viñera ninguna proposta de rehabilitación. E iso realmente expresa Rematou a o situación seu na que se tempo, encontran señora. as políticas de rehabilitación desta cidade, nada máis. Señora Abal, cando queira. Sí, moi breve, nada, e concluindo indicando que vamos a votar a favor desta moción, ábrase ou non o debate en torno aos asuntos que pasen pola Comisión Asesora do Casco Histórico. O certo é que o que sí temos claro é que todas as cuestións que se someten a consideración é porque o Goberno municipal considera que é preceptivo sometelo a consideración desta Comisión Asesora. Entonces, tendo en conta isto, cando menos, as decisións últimas que se adopten deben de respetar o sentir da Comisión Asesora do Patrimonio. E isto é algo, que é un principio básico que debe respetar este Concello, goberne quen este gobernando. Nada máis. Grazas, señora Abal. Señor Lestegas. Na miña primeira quenda expliquei con detalle en que actuacións concretas na cidade histórica é preceptivo o ditame da Comisión Asesora do Patrimonio Histórico, de acordo co plan especial e de acordo co seu regulamento. Que algúns tipos de actuacións durante os últimos anos se adquirise o hábito de sometelos á consideración da Comisión Asesora do Patrimonio Histórico non significa que deban someterse á súa consideración e non significa que a Comisión Asesora se crease con ese obxectivo. Ao final, estáse modificando o obxectivo dunha comisión que se creou para A e que se está utilizando para outras cuestións que, pola razón que fose, nos últimos anos se adquiriu o hábito de sometelas a esa comisión. Sobre o que se dixo das actuacións de rehabilitación, é certo que durante un período houbo menos do que viña habendo, pero o ritmo xa se recuperou. Bueno, de feito, no Brao todo o mundo podería ver a cantidad de edificios que tiñan andamios e que tiñan redes colocadas na cidade histórica porque estaban reparando as fachadas e facendo melloras nas fachadas. Iso creo que todo o mundo foi totalmente consciente, que había na cidade moitísimos edificios en obras. Na comisión do día 7 foi unha actuación nun BIC, unha actuación nun edificio nivel 3, dúas actuacións en catalogados nivel 4, unha nun non catalogado, isto no plan especial, 4 intervencións en edificios do perímetro azul, 2 deles catalogados e 5 espazos públicos no plan especial. Na do 21, que é a última que fixemos, unha actuación nun edificio catalogado a nivel 2, outra actuación nun catalogado a nivel 4, outra actuación nun non catalogado, todo isto no plan especial, e ademais 4 intervencións no perímetro azul, en edificios do perímetro azul, unha instalación de rótulo e 2 intervencións en espazos públicos no plan especial. Rompa, señora Rosón. máis nada, o noso voto vai ser en contra. É certo que non nos parece mal o punto 3 sobre a elaboración dunha memoria anual cos asuntos. Consideramos que podería ser útil si se utiliza con ánimo constructivo. Se o que quere o PP é outra ferramenta para a confrontación política que non resolve ningún dos problemas, porque é no que queren converter a Comisión Asesora do Patrimonio Histórico nun espacio de confrontación política, nese caso non vai valer para nada. Pero o punto 3 non nos parece mal. Señor secretario, pasamos á votación. Cando queira. Soamente é para rectificar ou ratificar. Xa o dixen na última vez. Non para incrementar a argumentación. Si quere rectificar ou ratificar o seu voto, non para outras consideracións. Aviso. Negativo. O sea, no me he hecho una bronca cuando todavía no he abierto la boca. Simplemente es para decirle a las personas que van a votar a favor que agradezco el voto. Creo que esto es razonable en ese minuto. Entonces, simplemente lo que le agradezco es que tenga conmigo un tono que yo ni soy su hijo, ni soy su hermano, ni soy su amigo. O sea, que me respete porque no tenga conmigo este tono complaciente. Yo no le falté a usted al respeto.
Dicho esto, agradezco a la señora Rosón y a doña Marta Val su apoyo. Muchas gracias. Grazas. Pasamos á votación, señor secretario. Moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para reformular e avaliar o traballo da Comisión Asesora do Patrimonio Histórico. Votos a favor. Grupo Municipal do Partido Popular, Grupo Socialista, concelleiros e concelleiro non adscrito. Votos en contra. Grupos municipais, BNG e Compostela Aberta. Abstencións non hai. Apróbase a moción. Pasamos á seguinte moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para a ampliación do cadro de persoal do Centro de Información ás Mulleres de Santiago de Compostela e a implementación dun plan de cuidado para o seu persoal. Cando queira, señor Rubio. Bueno, en primeiro lugar, saudar, ainda que xa parece que fai moito tempo, a Xosé Manuel Durán da Asociación de Veciños Raigame e a Miriam Prieto Rei dos voluntarios do Refuxio de Bando. Hoxe, nesta moción, falo de algo que coido que é maravilloso e é algo, ni máis ni menos, que é a palabra de coidar das persoas que chegan ao centro de información, pero tamén de coidar o propio servizo que as atende. O CIN de Santiago é un espazo que axuda a mudar vidas, que dá resposta onde moitas veces só hai silencio. E para ser máis útil todavía, coido que precisa de algún reforzo. Non se trata de máis estruturas, senón de máis capacidade, de maior capacidade humana e profesional. Por iso, esta moción ten dous apartados moi claros. O primeiro deles, incorporar unha persoa titulada en Educación Social, unha figura que nos coidamos que é esencial para que o CIN poida ofrecer unha intervención global e sostida coas familias. Non se trata de actividades puntuais, senón de acompañar procesos de reconstrucción familiar, mediación e orientación no día a día. A educación social é o que permite que a atención non remate no despacho, na oficina, no centro, é o que fai que chegue a casa, á escola, ao entorno das mulleres e dos seus fillos. É a mirada que conecta o social, o emocional e o educativo, que axuda a previr a violencia e a reconstruir convivencia. Neste eido do persoal, coido que tamén sería moi interesante poder reforzalo cunha profesional da psicoloxía, preferiblemente cun perfil infantil ou xuvenil tamén. Porque cada vez hai máis casos onde as crianzas tamén sofren, máis casos que seguen a estar en moitas ocasións sen un espazo propio de atención nestes centros de información á muller. A intervención temperá non é un detalle, é o que marca a diferencia entre un trauma superado e unha ferida que dura toda a vida. E cando o Concello fala de protección e igualdade, tamén fala diso, de protexer as nenas e nenos que medran dentro destas historias. Pero hai unha segunda parte nesta moción que é moi importante tamén, considero, e é que non podemos deixar fora esta parte que poderíamos chamar coidar de quen nos coida. As profesionais do CIN están en contacto diario con dor, medo e situacións de vulnerabilidade. E digo situacións de vulnerabilidade porque, en contra do que se dixo pola mañán, non hai persoas vulnerables, sino persoas en situación de vulnerabilidade. Son persoas formadas, o persoal do CIN, comprometidas e valentes. Mais ningún equipo, por moi preparado que este, pode dar o mellor de sí se traballa de maneira continuada nun contexto de tanta carga emocional sen apoio institucional ou sen apoios por parte do Concello neste caso. Por iso propoño que Santiago se sume á liña que están seguindo, por certo, moitas cidades europeas como Ámsterdam, Viena ou Helsinki, que integran programas de benestar emocional e apoio psicolóxico para profesionais que traballan en servizos sociais en igualdade. Son medidas sinxelas e medidas que coido que son de sentido común. Espazos de supervisión, formación emocional e acompañamento profesional que preveñen o esgotamento e melloran a calidade da atención. Eu non falo de gastar máis, senón de investir mellor. Non o consideramos un gasto, senón que o consideramos un investimento. De blindar a eficacia dun servizo que é esencial para a dignidade desta cidade. Para resumir, unha educadora social para dar continuidade e profundidade ás intervencións familiares, unha psicóloga con perfil preferiblemente infantil xuvenil para chegar onde hoxe non se chega ou se chega dun xeito limitado, e un programa estable de coidado e apoio ao persoal para garantir que o CIN siga sendo un espazo de forza e esperanza tamén por dentro. Nada máis, moitas grazas. Grazas, señor Rubio. Señora Rosón, cando queira. Bueno,
Coincidimos plenamente na necesidade de reforzar e ampliar os recursos do Centro de Información á Muller, porque ese reforzo non é só unha cuestión de recursos humanos, como vostede dixo moi ben, senón que falamos tamén de garantir dereitos fundamentais e de calidade atención das mulleres, especialmente as vítimas de violencia de xénero, pero tamén de prevención, sensibilización, educación e igualdade. E tamén no cuidado dos traballadores, non únicamente o CIN, eu creo que todos os servicios vinculados aos servicios sociais necesitan dun apoio intenso porque teñen que soportar situacións realmente moi dramáticas. Ata aí, eu penso que estaríamos todas de acordo nesta corporación municipal. Agora ben, a proposta que plantexa o Partido Popular é seguir cargando toda a responsabilidade e tamén as obrigas económicas no Concello. Que aporta agora a Xunta de Galicia o Centro de Información á Muller? Pois seguro que o sabe o señor Rubio, senón eu digo aquí para que o saibamos todos, son 52.000 euros. Iso cando o coste total só do persoal do CIN é de 300.000 euros, os que agora haberá que sumar os outros 60.000 aproximadamente da nova dirección do centro. E que di a lei? A Lei para a Prevención e Tratamento Integral da Violencia de Xénero do ano 2007 di claramente que a Xunta debe asegurar financiación suficiente para que as entidades locais poidan desenvolver os servicios previstos na lei no seu artigo 4.5. Vistos os datos, está cumprindo a Xunta a lei autonómica, está habilitando os recursos necesarios para o Concello de Santiago. Eu, sinceramente, penso que non. A proposta do Partido Popular ten lógica, sería moi necesario reforzar aínda máis o persoal do CIN e, desde logo, os perfis dunha educadora social e outra psicóloga adicional serían importantes e moi interesantes para o servicio. É posible facer fronte a isto só desde o Concello de Santiago? Non tería máis lógica reclamar á Administración Autonómica que incremente os recursos dirixidos a este fin. Non creo que sexa responsable nin intelixente tentar usar temas tan delicados e tan importantes no xogo político. Nos non vamos a entrar neste tipo de discursos que banalizan cuestións realmente moi importantes. O CIN ten na actualidade 4 traballadoras a tempo completo, unha xurídica, unha traballadora social, unha psicóloga e unha administrativa. Agora amplíase coa nova dirección e, ademais, hai 4 policías municipais que xestionan o Bioxen, 4 persoas que están 24 horas ao día ao servizo do CIN. Estamos de acordo con que se debe reforzar esa plantilla para mellorar, por suposto, o servizo nos momentos onde o incremento da violencia de xénero é tan intensa. Pero tamén coñecemos a situación económica deste Concello e o enorme esforzo que se fai para suplir unha Xunta de Galicia que só financia o 15% do custe total que ten o CIN en recursos humanos. Votaremos a favor desta moción cando o que se reclame é que a Xunta dote tamén dos recursos necesarios aos concellos, como marca a Lei para a Prevención e Tratamento Integral da Violencia de Xénero. Ata entón, o noso voto será de abstención. Grazas. Grazas, señora Rosón. Señora Abal, cando queira. Moitas gracias. Bueno, o Centro de Información á Muller de Santiago desenvolve un labor fundamental prestando o primeiro servizo como a administración máis próxima ás mulleres en situación de vulnerabilidade e vítimas de violencia de xénero, así como o seu traballo en prol da igualdade. A pesar de todos os avances feitos nos últimos anos, a realidade coa que nos atopamos cada día revela que aínda queda moito traballo por facer. A coordinación entre as administracións e a axeitada dotación de recursos semellan imprescindibles para seguir dando pasos adiante.
Por suposto que estamos de acordo con que se presenta na moción que se incremente o persoal do servicio no número de profesionais que sexa necesario. Igual que tamén estamos de acordo que é necesario incrementar a dotación de outros departamentos municipais. Dito isto, e centrándonos do Centro de Información ás Mulleres e desexando que se incremente o persoal do servicio, tamén nos gustaría, e isto é moi importante, que a Xunta de Galicia se comprometese coa parte que lle corresponde, que é o dotar o financiamento necesario, porque así o establece a normativa autonómica na materia, dotar os recursos necesarios para o funcionamento destes centros. Segundo os datos da última subvención para o Centro de Información ás Mulleres do ano 2025, atopámonos con que a Xunta de Galicia apenas subvenciona o 25% dos gastos de persoal que aí se presentaron. Dende logo, este é unha cantidade bastante ínfima, por decirlo así, por non dicir ridícula, tendo en conta que estamos ante un claro exemplo, un exemplo máis de unha competencia impropia asumida polas administracións locais. Polo tanto, estamos de acordo no punto primeiro da moción do Partido Popular, pero claro, este punto queda baleiro se a Xunta de Galicia non fai as aportacións como debe facer se non dota cos recursos económicos necesarios e dá cumprimento en última instancia ao disposto na normativa autonómica de igualdade. En relación co segundo punto, en relación co plan de coidados, evidentemente compartimos que se trata dun desempeño profesional cunha exixente que exixe unha fonda resistencia emocional e é necesario que existan formacións específicas incluídas no plan de formación, pero entendemos que tanto o plan de coidado para o persoal do CIN con medidas de apoio psicolóxico debe de estar incluído no plan de prevención de riscos que debe ter o Concello, e tamén entendemos que a formación que se necesita, a formación que precisan estas traballadoras debe estar incluída pois no plan de formación anual do Concello de Santiago. E, en xeral, o plan de coidados pois debe estenderse non só ás traballadoras do CIN, sino tamén ao resto de traballadoras, en particular de moitos servicios municipais da área social, que evidentemente traballan en situacións moi duras e non debe circunscribirse única e exclusivamente ao CIN. Tendo en conta o exposto e, sobre todo, tendo en conta que aquí nesta moción falta o que é unha pata esencial, que é o incremento da dotación dos recursos da Xunta de Galicia, pois o noso voto vai a ser de abstención. Ben, pois moi boa tarde. A verdade é que nesta proposta do Partido Popular a min gustaríame comezar falando un pouquiño en global do que significa facer políticas de igualdade de xénero que vayan para alén do que é o CIN, o Centro de Información para as Mulleres. Nós consideramos neste goberno desde o primeiro momento que era lóxicamente ese tipo de políticas contra a violencia de xénero e pola igualdade deben ser transversais, de aí que se asumisen desde a alcaldía directamente esta responsabilidade e que entendamos que non é única exclusivamente o que estamos facendo neste ámbito no labor do CIN, senón que o que fai o CIN está integrado nun abano de políticas que se dan desde os distintos ámbitos, con recoñecemento e visibilización das mulleres, no ámbito cultural, no ámbito deportivo, con rexeitamento da violencia, con programas estáveis de información e acompañamento, con aumentos de recursos para a acción social, co foco posto, sin ninguna dúbida, nos coidados, nas políticas de conciliación, con ampliación dos servizos educativos e de lecer. Ora ben, é evidente que o Centro de Información ás Mulleres é un lugar, un espazo importantísimo de atención e de acompañamento ás mulleres en situación de vulnerabilidade, como se acaba de decir. E nos queremos tamén facer un pouquiño de historia. O certo é que, justamente nestes últimos tempos, houve un avance significativo na consolidación da estrutura do CIN. Incorporouse a relación de postos de traballo á praza de dirección do centro. Eu creo que iso é un paso absolutamente fundamental, reforzando a capacidade organizativa
e de xestión do servizo. Foi unha praza que, como sabe, foi convocada xa a pasada semana por segunda vez en Comisión de Servizos sen que se presentase ninguna persoa interesada, ninguna persoa que cumprise os requisitos tamén. É o que se está valorando desde o Servizo de Persoal, estáse valorando que alternativas existen para garantir que se cubra ese posto, algo que imos facer de carácter inmediato. Por outra parte, tamén se ampliou a xornada do posto de persoa técnica da Administración Xeral do Departamento de Igualdade, pasando de media xornada a xornada completa. Por outra parte, xa foi dito aquí, o acompañamento e atención ás mulleres a través do CIN foi encomendado ás entidades locais sen recursos para facelo. A Xunta cobre mediante subvencións 52.000 euros ao ano, o Concello dedica máis de 325.000 euros á actividade directa sobre igualdade, a parte de toda a que fai desde outros ámbitos, e case 300.000 aos postos de traballo deste servizo. Por suposto que estamos a favor de que haxe ese incremento, pero ten que producirse no marco das necesidades e dos orzamentos disponibles e tamén en relación coas necesidades xerais do persoal no conxunto do Concello. Toda a vontade para atopar esas vías, para dotar no posible este servizo, como outros que atenden necesidades básicas. As persoas técnicas que están á fronte do CIN nestes momentos xulgan que ten unha ratio técnica axeitada, que garante unha atención profesional, personalizada e de calidade. En todo caso, cando se incorpore unha nova dirección, pode facerse unha nova avaliación, con calma, entendemos que iso vai servir para fomentar moito máis e conseguir que haxa unha estrutura moito máis sólida. A respecto do coidado do persoal do CIN como do resto do persoal municipal, ese coidado está garantido no marco do Plan de Prevención de Riscos Laborais e no conxunto de dereitos recollidos nas normas e nos acordos colectivos que rexen as relacións laborais no Concello. Pero, por outra parte, hai cursos tamén. Está claro que hai a parte da planificación xeral de formación do propio Concello, existen cursos que fai a Xunta, que fai a EGAP, que fai a subdelegación do Goberno, mesmo no último tamén, Comisión de Coordinación Institucional da Violencia de Xénero, falouse diso, a posibilidade de asistir a eses cursos por parte de todo o persoal. Así que entendemos que esa parte está garantida. Sen máis, se quere, señor Rubio, ten tempo para a súa réplica. Eu coido que iniciamos este pleno, un dos primeiros puntos foi a aprobación da Declaración Institucional do 25N, onde na súa parte de peticións, nós tamén suscribimos a petición para aumentar estes fondos da Xunta de Galicia. Creo, que está aprobada pola unanimidade deste pleno municipal. O que é certo é que cando as cousas sonan raras, como cando se pide unha maior dotación de persoal, falamos da financiación que dá a Xunta ao Concello, 52.000 euros na parte de persoal, deixamos a parte tamén que dá en subvencións para materiais e outro tipo de cousas, pero a Xunta dá a subvención para un mínimo de persoal, non para o máximo. É dicir, o persoal do CIM depende do Concello de Santiago, que non chega, xa o sei, dan 52.000 euros, son de letras, pero bueno, de 52.000 euros a 300.000 que acaban de decir que este servicio, hai un cofinanciamento por parte do Concello, como así se reflicte na normativa. A normativa non di que ten que ser única e exclusivamente financiado a través da Xunta de Galicia, senón, porque quen dimensiona os equipos son os concellos. Segundo teño entendido, a decisión, por certo, non é un camiño que se leva percorrendo nos últimos anos, non só nestes últimos, da directora ou director do CIM, é unha decisión do Concello, non unha decisión que impoña a Xunta de Galicia que teña que financialo. Entón, é que non me queda tempo. O que sí que quero puntualizar, señora Rosón, é que eu non fago xogo político con isto. Tiven ata o momento moitas ocasións para traer ao CIM en outro ton que non fose de respeto máximo aos profesionais e a intención que temos toda esta corporación municipal, pode asegurar, e creo que xa me coñecen un pouquiño, que en ningún momento fago xogo político con este tema. Cando queiran facelo, podemos facelo tamén sen ningún tipo de miramento, poderíamos decir. E o tema de coidados non entra. Ou non entenderon ben ou non o expliquei ben. Xa acabo. Grazas, señor Rubio. Señora Rosón, cando queira.
O tema dos cuidados, eu creo que sí que o entendimos todas, eu dende logo o entendín perfectamente. Creo que hai efectos tamén desa formación que reclama para as traballadoras e traballadores do CIN, pois neste momento tanto a Xunta de Galicia, a IGAP e a subdelegación do Goberno están ofrecendo moitas actividades de formación que permiten tamén aportar moitas ferramentas para avanzar nese traballo arduo que teñen. Pero, señor Rubio, a Xunta ten a obriga de dotar de recursos económicos suficientes a este servizo. Non o digo eu, nin o din a señora San Martín, di, pois, como dixen antes, a propia o di a lei autonómica. Tamén o Estado, efectivamente, pois podería facer máis, e creemos que é o momento tamén de reclamar máis esforzo maior no sistema Bioxen, tamén o reclamamos nesa declaración institucional que aprobamos no inicio deste pleno. Polo tanto, eu creo que se alguén non fai estrategia das políticas de igualdade son eu, e creo que a miña trayectoria así o acredita. O que sí creo que é certo é que estáse convertindo nunha práctica habitual do Partido Popular, que cando se exixe algo á Xunta, a resposta é sinalar de novo o Concello, o Estado. Eu creo que unha cousa non invalida a outra. Debemos exixir que a Xunta cumpra cas súas obrigas e, por suposto, podemos tamén coincidir en reclamar máis recursos, tanto o Concello como o Estado. Esa sería a postura, eu creo que máis responsable, nada máis. Señora Abal, cando queira. Sí, moi brevemente. A ver, claro que compartimos o incremento dos recursos humanos destinados ao CIN, insisto, como se comparte o incremento dos medios humanos destinados a moitos departamentos do Concello de Santiago de Compostela. Dito isto, o que votamos en falta nesta moción é a parte da Xunta, porque o certo é que sí que hai un decreto autonómico que fixa o mínimo imprescindible. Un momentiño. Hai un decreto autonómico que fixa o personal mínimo que obrigatoriamente debe ter o CIN, e como mínimo debe ter un director, un asesor psicolóxico e unha asesora xurídica. E cando menos, eu xa non vou decir que a Xunta de Galicia debería asumir o 100% destes recursos mínimos imprescindibles, segundo o decreto que regula a rede CIN de Galicia. Pero, bueno, dende logo, o que sí temos claro é que a dotación debe de incrementarse, xa que o 25%, tendo en conta os datos publicados da última subvención outorgada, resulta, cando menos, bastante irrisoria. Entonces, o que sí veríamos axeitado é que se incrementase sustancialmente a dotación para, precisamente, afrontar estes gastos de recursos humanos mínimos. Non sei se o 100%, pero, dende logo, a Xunta de Galicia debería asumir debería invertir e achegar máis recursos económicos para asumir o custe destes recursos humanos imprescindibles e mínimos. E a partir de aí, pois os recursos adicionais que se poñan, os recursos humanos adicionais, pois ao mellor podería financialos evidentemente o Concello, e aí xa entraríamos no tema da tasa de reposición, etc. Pero aquí o esencial e sen irnos xa a temas de tasa de reposición, aquí o esencial é que se está pedindo aos concellos e ao Concello de Santiago, día sí, día tamén, que asuma máis gastos no relativo a competencias impropias e o esforzo económico da Administración Autonómica, que tamén ten competencias na materia, pois a verdade é que, bueno, pois é, cando menos, bastante irrisorio. Ben, eu creo que, claro, o que vostede pide na súa moción é que o Concello de Santiago se comprometa a ampliar o cadro de persoal do CIN incorporando 2 persoas.
Eu, como dixen, insisto, sempre é necesario ter máis recursos humanos, por suposto que sí, pero agora, nestes momentos, as persoas que están á fronte do CIN, facendo unha avaliación, entenden que polo ratio de persoas que teñen, polo ratio de persoas usuarias, que, en principio, se poden garantir a calidade e a atención a esas mulleres. Como estamos nun momento onde vai haber unha incorporación dunha persoa directiva, insisto, haberá nun momento en que se avalíe iso e noutro momento pode facerse unha avaliación diferente. En todo caso, insisto que o tema da formación creo que hai maneiras máis que suficientes de que eso se cumpran e, insisto, nós non nos negamos a que isto se faga, pero o que pide vostede aquí é comprometerse a ampliar xa ese cadro de persoal de maneira inmediata. Tamén nese sentido entendemos que os recursos que pase a Xunta de Galiza deberían de ser maiores, pero independentemente diso, entendemos que primeiro hai que agardar a ver se se fai unha avaliación unha vez que veña ese reforzo da dirección do CIN para facer un análise que nestes momentos, desde logo, nos entendemos que se cumpre coa ratio, que se cumpre neste caso, cun tratamento, unha atención de calidade para as persoas usuarias do servizo. Pasamos á votación, o noso voto será abstención. Moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para a ampliación da plantilla do Centro de Información ás Mulleres, CIM, de Santiago de Compostela e a implementación dun plan de coidado para o seu persoal. Votos a favor? Grupo Municipal do Partido Popular. Votos en contra? Non hai. Abstencións? Grupos municipais, BNG, Compostela Aberta, Socialista e Concelleiras e Concelleiros. Non adscrito. Apróbase a moción. Pasamos á seguinte moción presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE para a regulación das áreas de collida de autocaravanas en Santiago de Compostela. Señor Guinarte, cando queira. Sí, o pasado 1 de outubro entrou en vigor na nosa cidade a recarga municipal sobre o imposto galego de estadías turísticas creado pola Lei 5/2024 de medidas fiscais e administrativas de Galicia. Este imposto, a tasa turística, grava as pernoctas en establecementos de aloxamento turístico como hotéis, pensións, apartamentos, turismo rural, albergues e tamén campamentos de turismo. Nestes primeiros días, un mes de aplicación do imposto, por certo, abro paréntesis na reunión da que falamos deste tema e de outros temas do seu interés, como os taxis, por exemplo, cunha das asociacións de hostelería de Compostela, dixéronos que neste primeiro mes de aplicación tiveran menos incidencias das que pensaban que iba a haber. Menos incidencias das que pensaba que iba a haber. Tamén dixeron que sí, que houve algunhas incidencias, sobre todo referidas ás reservas que xa tiñan feitas con anterioridade, pero que a implantación transcorreu con absoluta normalidade. Bueno, pois nestes días tamén detectouse o baleiro legal que afecta as áreas de acollida de autocaravanas. A Lei de Turismo de Galicia, a Lei 7/2011, no seu artigo 66, regula estas áreas como zonas de tránsito, cunha estancia máxima dunha noite, establece que a súa competencia e control corresponde á administración local. Con todo, non as recoñece como unha tipoloxía de establecemento ou aloxamento de turismo e, como consecuencia, estas áreas non están suxeitas á tasa turística. Na práctica, a falta de encaixe legal en algunha das tipoloxías de establecementos ou aloxamentos de turismo provoca que moitas destas áreas poidan acabar comportándose na práctica como campamentos de turismo encubertos, con estancias prolongadas, dende logo máis prolongadas das que a propia lei prevé, e coa prestación dos servicios máis propios dun campamento de turismo, pero sen as obrigas normativas, sen as obrigas fiscais, sen as obrigas de seguridade que estes establecementos teñen.
Por tanto, este tipo de turismo que está a incrementarse sustancialmente despois da pandemia, sobre todo, pois require tamén unha regulación a dous niveis, a nivel autonómico e a nivel local. Outras comunidades autónomas xa teñen resolta esta cuestión. Cataluña, por exemplo, prevé na súa normativa que as áreas de autocaravanas son equipamentos turísticos e, en consecuencia, inclúense no ámbito da aplicación do seu imposto sobre estadías. O que pedimos nesta moción é que, por un lado, o Concello de Santiago regule nunha ordenanza as áreas de acollida de autocaravana de maneira clara, regule estas instalacións, as súas condicións de uso, o límite de estadía, o réxime de control de usuarios, o seu rexistro, a potestade sancionadora, etc. E, por outra parte, que a Xunta de Galicia modifique a Lei de Turismo de Galicia para que estas áreas sexan recoñecidas como unha tipoloxía de equipamento turístico, de xeito que quedarían sometidas tamén ao imposto galego sobre estadías turísticas, acabando coa actual desigualdade respecto dos campamentos de turismo. Trátase, en definitiva, de manter a coherencia do noso Concello na defensa dunha política turística xusta, sostible e ordenada, na que non haxa valeiros legais e na que todos os operadores estean en igualdade de condicións uns frente a outros. Grazas, señor Guinarte e señor Muiños, cando queira. Cando hai uns meses aprobamos definitivamente neste salón de plenos a taxa turística, a miña compañeira Mercedes Rosón se adiantaba que era preciso abordar unha serie de debates posteriores que compartían esa idea de completar a regulación de determinadas actividades turísticas. Tamén co obxectivo de afondar no principio de igualdade de condicións de todo o sector turístico. Falábamos xa daquela de reforzar e seguramente ampliar a aportación que fan os autobuses de excursionistas que chegan a Dársena de Xoán 23, pero tamén de outras actividades como é o caso que debatemos hoxe, o das áreas de acollida de autocaravanas. Todas e todos sabemos que o turismo en autocaravana é unha realidade en auxe, pero que precisa orde, seguridade e, como decía, igualdade de condicións. A falta de regulación destes espazos non beneficia a ninguén, nin ao Concello, nin ao sector turístico, nin tampouco ás persoas usuarias que buscan un espazo regulado para pernoctar. E o que máis nos importa a nós particularmente tampouco beneficia as veciñas e veciños de Santiago, que, de novo, financian servizos públicos dos que se beneficia este tipo de turismo que, polo xeral, pode xerar un impacto económico limitado. Hai que decir que este Concello non partiría de cero a hora de abordar esta regulación para, por un lado, ordenar este fenómeno, establecer unhas condicións de uso que garantan o control municipal, pero, por outro, que se amplíe o ámbito de aplicación do imposto de estadías turísticas. E digo isto porque, precisamente, na modificación do Plan Xeral que realizamos no pasado mandato, esa que regulaba as vivendas turísticas no título 3 de regulación de usos, xa se incorporou unha referencia ás autocaravanas dentro dos campamentos de turismo, precisamente para dar cobertura a este tipo de usos. Polo tanto, o Concello xa dispón dunha base urbanística que habería que comprobar se establece base suficiente para ampliar este gravame. E, por certo, non me resisto a decir que, unha vez máis, vemos como aquela modificación do Plan Xeral impulsada pola compañeira Mercedes, que tanto deu que falar, non só regulaba as vivendas turísticas, non só distanciaba as gasolineiras dos núcleos residenciais, senón que incluía outros aspectos interesantes que veremos agora se serven de base para ampliar regulacións como esta a fenómenos en auxe como o turismo de autocaravana. Por suposto, nós sempre defendemos que o turismo debe contribuir ao mantemento do noso Concello. Santiago de Compostela é cidade de acollida, pero tamén precisa poñer orde ao turismo e precisa que o turismo contribúa para manter o modelo sen que nos custe calidade de vida. Por lo tanto, e por todo o exposto anteriormente, o noso voto vai a ser a favor. Grazas, señor Muiños. Ten a palabra a señora Louzao.
Pois moi boa tarde a todos e todas. É bastante evidente que a Lei de Turismo de Galicia quedou obsoleta, xa que desde 2011 o turismo mudou sustancialmente e así o debería recoller a nosa normativa. Especialmente despois de 2020, cando a pandemia serviu de acelerador dun debate que xa comezara incluso anos atrás a respecto de como entender o turismo e de como practicalo. Somos unha sociedade máis sensible aos problemas derivados da pegada que deixamos cando viaxamos ou cando menos deberíamos selo. Por iso nos insistimos desde o inicio deste mandato en que debemos entender o turismo doutra forma, non só sumando números e máis números, e que as administracións públicas debemos tomar decisións nese sentido. Practicar un turismo máis sostible e colaborar cando viaxamos coa pegada que a nosa visita deixa. É o que queremos practicar nós cando somos as turistas e é o que lle pedimos a quen chega de turista a Compostela. Con esa intención foi coa que traballamos duro para poder culminar o traballo de que Compostela contase cun imposto ás estadías turísticas e que xa se está cobrando na actualidade, a pesar de todas as pedras no camiño. Coa intención de pedirlle ás persoas que nos visitan e que son absolutamente benvidas que respeten as persoas que vivimos en Compostela, que nos coñezan de verdade e que colaboren cos gastos que son consecuencia da súa visita e que de outra forma terían que verse repercutidos nos petos da cidadanía compostelá, ademais de axudar a dotar as arcas públicas de máis recursos para poder seguir traballando por un turismo sustentable que tamén mellore a experiencia turística. Se esa foi a intención coa que traballamos para que ese imposto sexa unha realidade, é evidente que compartimos que todas as persoas que pernoctan en Compostela dentro dunha visita turística paguen o imposto, independientemente de que a pernota sexa dentro dun campamento turístico ou dunha área específica de acollida de autocaravanas. Por iso estamos de acordo con que o Pleno Municipal lle solicite á Xunta que modifique a Lei de Turismo para que estes espazos de acollida de autocaravanas tamén sexan recoñecidos como equipamentos turísticos e, por tanto, se lle aplique este imposto. E incluso non só eso, entendemos que a lei debía modificarse en outros moitos aspectos, pois, como dicía ao comezo, entendemos que o turismo mudou moito nestes últimos anos. A lei debía modificarse sempre entendendo que o turismo galego debe ter como principio reitor a sustentabilidade real que exixe un adecuado equilibrio entre diferentes aspectos, o ambiental, o económico e o sociocultural, pois sen ese equilibrio non é posible garantir a sustentabilidade a longo prazo. Para iso, obviamente, hai que adaptar o marco actual que pasa por unha nova lei do turismo de Galicia que aborde os desafíos reais aos que nos enfrontamos no 2025 para darlle esa estabilidade ao sector de cara ao futuro e tamén, por suposto, ás persoas que vivimos aquí. E no mesmo sentido de mellorar o marco normativo e se esa nova lei non chega pronto e xa regula todo o relativo ás autocaravanas no noso territorio, que sería o acaído pola enorme proliferación deste tipo de turismo nos últimos anos, será desde o Concello desde onde teremos que regulalo porque así o indica a lei actual, que esas zonas especiais de acollida para autocaravanas e caravanas de ocupación transitoria dunha soa noite deberán ser reguladas pola Administración local na que se ubiquen. É unha realidade, como din vostedes na exposición de motivos da moción, que esa regulación axudaría a un maior control e que non é xusto que neses espazos non se pague o imposto de estadías. E, ademais, isto iría, tamén, como din vostedes tamén, na liña de manter esa coherencia na defensa, polo tanto, dunha política turística xusta, sustentable e ordenada, igual que outras medidas nas que vimos traballando desde o inicio do mandato e que queremos seguir desenvolvendo no futuro. Polo tanto, votaremos a favor desta moción. Moitas grazas. Grazas, señora Louzao. Señora Baleato, cando queira. Boa tarde a todos e a todas. Todos somos conscientes de que o turismo de autocaravanas está experimentando un importante auxe no noso concello e vemos estacionadas autocaravanas en Santa Isabel, no campus, en Salgueiriños e noutros moitos puntos do termo municipal. Estas autocaravanas xeran unha demanda de infraestructuras ben equipadas e claramente reguladas, pero o máis importante que debemos explicar para evitar malentendidos con respecto ao noso voto é que en Galicia coexisten dous marcos legais distintos para o que coloquialmente podemos chamar áreas de autocaravanas.
Dunha banda están as áreas especiais de acollida de autocaravanas en tránsito, nas que non se poderá estar máis dunha noite, cuxa regulación é competencia dos concellos porque non son consideradas establecementos de aloxamento turístico nos termos do artigo 55 da Lei de Turismo, senón que son aparcamentos. E doutra banda, os campamentos de turismo, que son considerados establecementos de aloxamento turístico, de acordo cos termos 55 e 66 da Lei de Turismo de Galicia, ademais do previsto no decreto 159/2019 de campamentos de turismo que recolle unha modalidade específica de campamentos de autocaravanas dos cales as áreas en tránsito están explícitamente excluídas. Como lles dicía, o decreto de campamentos de turismo de Galicia recolle no artigo 33 tres especialidades: os campamentos de turismo verde, os de turismo temático e os campamentos para caravanas e autocaravanas. O artigo 36 prevé unha serie de exixencias con respecto ao tamaño das parcelas, a electricidade, as características do punto limpo, o porto, os materiais que deben ser empregados, o servizo de vigilancia permanente, presencial ou automático que deben ter, as máquinas expendedoras de bebidas ou vending, os lavabos, baños, duchas independentes para homes e mulleres, servizo de auga quente nas duchas e lavabos e servizos higiénicos para persoas con discapacidade. Como lles dicía, na regulación destas actividades hai que ser moi precisos e detallar moi ben do que estamos a falar. Se estamos diante dun campamento de autocaravanas ou se estamos únicamente diante dunha área de tránsito na que concorren ámbitos competenciais e materiais ben diferentes, que necesariamente haberán de conciliarse, tales como a normativa turística, a normativa de circulación e tráfico, porque, insisto, estamos a falar dun aparcamento, e a normativa de ordenación de espazos públicos. Así as cousas, é o Regulamento Xeral de Circulación, o Real Decreto 1428/2003, o que remite de maneira expresa a observancia do disposto nas ordenanzas que diten as autoridades municipais en relación cos lugares nos que se deben efectuar paradas e estacionamentos nas vías urbanas. Se vostedes fan unha busca normal en internet en Santiago de Compostela, toparíamonos con 5 áreas de autocaravanas, 4 privadas e unha que indican pública: Autocamper, Camper Park Amencer, Camper Park Peregrino San Marcos, Lavacolla Camper Park e Parking Público de Salgueiriños. Pero se vostedes fan outra nova procura no Rexistro de Empresas e Actividades Turísticas de Galicia, dentro do Directorio dos Aloxamentos Turísticos, atopamos dados de alta en Santiago de Compostela 5 campamentos de turismo: As Cancelas, Cabañas de Compostela, Camper Park Amencer Santiago, Camper Park Peregrino Santiago e Los Olmos Park. Ou sexa, que dous destes espazos que a priori poderíamos creer pola súa denominación que serían áreas de tránsito non o son verdadeiros campamentos de turismo suxeitos, polo tanto, a recarga municipal sobre o imposto galego de estadías turísticas e con todos os servizos que lle exixe a normativa, polo que quedarían só 3 áreas de tránsito que poderían estar, sobre as que poderíamos poñer o foco de atención. Unha, o Parking Público de Salgueiriños, competelle neste caso o Concello regularizar a situación a aprobar unha ordenanza, algo que non debería ser tan complicado, tendo en conta que xa desde Turismo de Galicia no ano 2021 se lle remitiu un texto a FEGAN que se atopa colgado na súa páxina web cun tipo normalizado de ordenanza, na que se indica pois o obxecto e o ámbito de aplicación, unha serie de definicións, o réxime de parada e estacionamento temporal, as disposicións comuns ás zonas de estacionamento e o réxime sancionador, entre outras cuestións. Neste espazo de tránsito, o abeiro de disposto no artigo 66.5 da Lei de Turismo de Galicia, a regulación e o control serían competencia da Administración local e o Concello podería aprobar un prezo público pola entrada e uso para as autocaravanas, vehículos tipo camper e caravanas dos servizos dispoñibles nas zonas de estacionamento reservado. No seu caso, e puntos de reciclaxe de titularidade municipal, que sería pois 2 euros que considerase o Concello, e que sería, lóxicamente, moito máis elevado que a recarga municipal sobre o imposto galego de estadías turísticas, que para os campamentos de turismo é de 1 euro. Polo tanto, eu creo que deberíamos facer esta reflexión. Quedarían 2 espazos sobre os que poderíamos plantexar unha discusión, un situado na Granxa de San Lázaro e outro na Avenida de San Marcos. Neste suposto, habería que ver se funcionan como verdadeiras áreas de tránsito, é dicir, nas que se pode estar unha única noite, ou no caso de que os vehículos estean máis dunha noite, entonces habería que ver si estamos verdadeiramente ante un campamento de turismo, digamos que irregular, cometendo unha infracción grave da Lei de Turismo de Galicia por realizar actividades e prestar servicios turísticos sen presentar a preceptiva declaración responsable cunha posible multa que podería ir desde os 901 euros ata os 9.000 euros. A clave, insisto, está na duración do estacionamento e a pernoita, e se só hai aparcamento ou se despliegan sillas, toldos, estaríamos ante unha acampada. Se admiten a votación por puntos, apoiaremos o primeiro punto. Se non admiten a votación por puntos, non poderemos apoiar a súa moción. Moitas grazas.
Grazas, señora Baleato. Señor Guinarte, ten 30 segundos menos. Moitas grazas. Agradezo os apoios a esta moción por parte dos concelleiros non adscritos e dos grupos do Goberno. Nos mantemos os dous puntos da moción porque entendemos que é inescindible unha cousa da outra, e agradezolle tamén a señora Baleato a explicación tan detallada que nos fixo da situación de Santiago, porque, claro, eu creo que reflicte precisamente a necesidade da modificación da Lei de Turismo de Galicia e a creación dunha ordenanza municipal, porque na súa última parte termina recoñecendo que hai dúas áreas de tránsito que poderían estar funcionando como campamentos de turismo na práctica porque, claro, poden estar nunha situación de fraude que permiten que as estadías sean superiores a unha noite. Nós non estamos pedindo que non haxa, por exemplo, áreas para autocaravanas que sean públicas, municipais e gratuitas, que non se lle cobre por estacionarnos. O que decimos é que se pasan aí unha noite, igual que se pasa unha noite nun hotel, unha noite solo, ten que pagar a tasa turística por esa noite. Pois se pasa unha noite nunha área de autocaravanas, ten que pagar a tasa turística por esa noite. E iso exixe modificar a Lei de Turismo de Galicia e unha ordenanza municipal. Señor Muiños, non sei se quere intervir, non. A continuación, señora Louzao, non sei se quere intervir. Sí. Non, solamente para indicar que nos entendemos que efectivamente as persoas que pernotan unha soa noite nestas áreas tamén deben pagar o imposto de estadías turísticas, igual que entendíamos que tamén que as persoas que pernotan nos albergues públicos tamén deberían facelo, e a lei da Xunta puxo como exención cando estas persoas xa teñen unha boa subvención de cartos públicos, como quedou en algún informe recente, e nos ademais subvencionámoslos doblemente. Entendemos que todas as persoas, e que o xusto que pernocten en Compostela, deben pagar este imposto, que ademais é un imposto pequeno e, como vimos, estáse pagando con absoluta normalidade. Grazas. Ten 45 segundos menos, señora Baleato. Perdón. Simplemente lembrarlles, como lles decía antes, que hai un texto de ordenanza publicado pola FEGAM que ten o apoio da Comisión Galega de Cooperación Local e que algúns concellos de Galicia xa aprobaron, por exemplo, o Concello de Boiro, o Concello de Bande, o de Fisterra, Vilalba e Miño. Con respecto ao tema das áreas de tránsito que vostedes suxiren, a modificación da Lei de Turismo, eu insisto en que hai que ser moi rigurosos e moi cuidadosos con diferenciar o que un aparcamento. Eu chego, aparco a miña autocaravana nun espazo se me cabe nunha praza normal ou se estamos verdadeiramente ante un espazo turístico. Nada máis e moitas grazas. Grazas. Pasamos á votación, señor secretario. Moción presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE para a regulación das áreas de acollida de autocaravanas en Santiago de Compostela. Votos a favor. Grupo Municipal, Partido Socialista, BNG, Compostela Aberta, concelleiros non adscritos, votos en contra, non hai, abstencións. Grupo Municipal do Partido Popular, apróbase a moción. Pasamos á seguinte moción presentada tamén polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE para reclamar un incremento da partida da capitalidade nos orzamentos da Xunta de Galicia para 2026. Señor Guinarte, entendo. Cando que? Sí, estáse agora comenzando o debate no Parlamento de Galicia dos orzamentos para o ano 2026. Entendemos que é un momento axeitado para que o Pleno Municipal se pronuncie sobre esta cuestión. Santiago é, segundo a Lei 4/2002, a capital política e institucional de Galicia, e esa condición comporta importantes responsabilidades e custos adicionais para o Concello, non só derivados de acoller as institucións políticas de Galicia, sino tamén de outras actividades que ten que ver cos servizos públicos que hai que prestar pola
actividade institucional que se leva a cabo, pero tamén por moitas cousas que se producen en Santiago derivadas desa actividade institucional. Eu lembraríalles que pensen nas manifestacións que houve alrededor de San Caetano nos 3 últimos días, non? Bombeiros, profesores, taxistas, etcétera, etcétera, non? En fin, eso comporta evidentes custos adicionais. A chega da Xunta de Galicia pola capitalidade está agora alrededor dos 2,6 millóns de euros, incrementarase en 400.000 euros según o proxecto de orzamento para o ano 26, chegando aos 3 millóns. 3 millóns de euros é unha cifra inferior a que os orzamentos da Comunidade Autónoma de Galicia adicaban a capitalidade no ano 2009, ou seja, fai máis de 15 anos. Ano 2009, no que gobernaba unha coalición entre o Partido Socialista e o BNG, e a partir dese ano o goberno é do Partido Popular. Claro, que esteamos 15 anos despois nunha cifra inferior a que había nese momento, cando os orzamentos da Comunidade Autónoma de Galicia eu creo que medraron en torno ao 40% desde ese momento, pois eu creo que reflicte que o Partido Popular que goberna na Xunta de Galicia pois non lle gusta Santiago, pero é que incluso vou a dar máis argumentos. A Comunidade Autónoma de Galicia é a que pior financia a súa capital. A que peor financia a súa capital. E hai datos ao respecto. Navarra, 6 millóns de euros, dirán, bueno, Navarra é unha comunidade rica. Ben, ten un orzamento de 6.300 millóns aproximadamente, 6.500 millóns. 6 millóns adica a Pamplona. Zaragoza, 8 millóns de euros da súa comunidade autónoma, que ten un orzamento de 8.000 millóns, bastante por debaixo do da Comunidade Autónoma de Galicia. Logroño, 3 millóns incondicionais, Logroño, capital de La Rioja, 3 millóns incondicionais e 13 millóns os outros para proxectos, cun orzamento de pouco máis de 2.000 millóns de euros. Galicia ten un orzamento, vai ter un orzamento no entorno dos 15.000 millóns de euros e adica a capitalidade o 0,02% do seu orzamento. Pois, sinceramente, eu creo que Santiago merece máis. Grazas, señor Guinarte. Señor Muiños, cando queira. Sí, boa tarde de novo. A moción que traen hoxe aquí para apoiar a xusta reclamación dun incremento da partida da capitalidade ten un vicio importante. É o risco de creer que a historia empeza cun mesmo. Supoño que o vicio vende da man do seu xefe ou quen lles di o que teñen que dicir, votar e pensar. Unha persoa que, por todos é sabido, pensa que a historia comeza coa súa chegada á política municipal de Santiago, pero non é así. Levamos moitos anos reclamando un incremento da aportación da Administración Autonómica para sufragar os gastos que ten Santiago de Compostela polo mero feito de ser a capital galega e sede das administracións públicas. Temos maiores gastos en materia de seguridade, de limpeza, mantemento urbano, tamén o mantemento de outros servicios que teñen que atender a unha poboación flotante moi superior á censada entre funcionariado ou visitantes institucionais, por exemplo. De feito, existen estudios técnicos que avalan que así debe de ser. Pero é que, ademais, existe un amplo consenso político do que só se adoita descolgar o Partido Popular de Santiago, xa que prefiren actuar como voceiros da Xunta e do Partido Popular de Galicia antes que de representantes públicos da veciñanza de Santiago de Compostela. Claro, con ese panorama, a pregunta é por que non impulsar unha moción conxunta coa maioría da corporación municipal que saben vostedes que apoian esta reivindicación? De que vai esta moción? Xa sabían que iban a ter o respaldo absolutamente maioritario desta corporación,
Non tería máis forza traer esta iniciativa como unha moción conxunta? Importaba iso? Ou importaba máis dicir que fun eu quen o pedín? O risco de creer que a historia empeza con un mesmo implica desbotar o esforzo que outros fixeron antes. Eu creo que aquí podemos e debemos recoñecer o traballo que fixeron outros alcaldes, tamén de outras forzas políticas. Por suposto, empezaría por recoñecer o traballo do alcalde Sánchez Ugallo, que levou esta reivindicación a todas as reunións que mantivo co presidente da Xunta. E creo que o camiño a seguir é o de facer desta unha reivindicación conxunta, que tamén recoñezo a señora San Martín fixo propia cando tivo a oportunidade. Por lo tanto, si apoiamos esta reivindicación, como fixemos sempre, poden recoller as declaracións do anterior portavoz do Grupo Municipal Socialista, que tamén exixiu ese incremento da capitalidade en reiteradas ocasións, ou as declaracións da anterior deputada por Santiago, que levou esta reclamación en reiteradas ocasións ao Parlamento galego. O noso voto será o de sempre. Cando se trata de reclamar máis recursos e máis medios para mellorar os servizos públicos de Santiago de Compostela, votaremos a favor desta moción que, aínda que non o digan, soe unha páxina máis dunha reivindicación colectiva da que fixemos parte moitas voces antes desta votación. Grazas, señor Muiños. É certo, como din vostedes, xa na moción que Santiago ten recoñecida esa condición de capital no Estatuto de Autonomía, na lei que regula o Estatuto da Capitalidade, e é certo tamén que o que se prevé aí é que pode haber un financiamento específico e un financiamento que ademais debe facerse reunindo o Consello da Capitalidade, que se debe reunir antes de presentar o proxecto de lei de orzamentos por parte da Comunidade Autónoma, algo que non se leva facendo de maneira sistemática. Tamén é verdade que este goberno sempre defendeu este incremento e que sempre o fixemos, ademais, tanto na oposición como agora no goberno. Foi algo que reclamamos unha e outra vez. Todo o mundo sabe a estas alturas, eu creo que en Santiago de Compostela, que existe un estudo de hai 20 anos que cifraba en 5,5 millóns a cantidade que lle correspondía a Santiago por distintas cuestións nun estudo, eu creo que moi sólido e moi riguroso naquela altura. Nós, ao chegarmos ao goberno, tal e como solicitábamos na oposición, o que fixemos foi encargar un novo estudo que actualizaba esa cifra, que actualizaba o estudo e que o cifraba en 8,6 millóns. Solicitámolo, ademais, como saben, reiteradamente ao presidente da Xunta, que se comprometeu a convocar o Consello da Capitalidade e a facer os estudos pertinentes. Por suposto, non nos negamos a que se fagan todos os outros estudos de contraste, aínda que existen xa dous que marcan, que determinan cal é a liña. Mais o certo é que o presidente da Xunta non cumpriu ca súa palabra. Mais o que non quero deixar de decir é que o PSOE algunha vez non mantivo esta posición no pleno da corporación. Recoñezo que non era porque estivesen en contra, non foi por iso, senón porque entendían que se podía negociar de outra maneira, que a negociación era outra e, de feito, levárono ao Parlamento galego. Así que estaban de acordo, pero querían leválo de outra maneira. O caso é que intentaron leválo de outra maneira, pero eses 4 anos, ao final, non significou ningunha suba. Ao final non conseguiron, con esa outra forma de negociar, non conseguiron absolutamente nada. Mentres que nós, naquel momento, xa levamos unha proposta onde, que sí foi apoiada neste caso por BNG como iniciativa e por Compostela Aberta, a respecto da necesidade de subilo. En ese mandato non subiu. Claro, ao final, agora conseguimos que subise algo, pero é unha cantidade, a verdade, que eu creo que quen non diga públicamente que é unha cantidade pírrica, é unha cantidade ínfima, é unha cantidade que, desde logo, non significa ao que Santiago lle corresponde. O que non vale é que a estas alturas, claro, o portavoz do Partido Popular aplauda coas orellas a un incremento que, como ben se acaba de decir, está por debaixo dos 3.180.000 dos anos 2009 e 2010 ou dos 3.090.000 do ano 2008. Ou seja, que igualamos o do ano 2007, 18 anos máis tarde. A verdade é que isto non se entende. Así que, por esa cuestión, nós, sin solicitarmos xa a débeda histórica, que en algún momento reclamamos,
reclamamos por todo o que nestes momentos non se fixo, presentamos unha emenda, como ben saben, onde o que instamos é a que se incremente esa contía destinada á capitalidade de Santiago, pero que se sitúe nesa cifra que marcan os estudos actualizados. E esa cifra que marcan son os 8.634.310,09. Eso é o que marca o estudo de actualización de custos de 2023 realizado pola Universidade de Santiago de Compostela. En calquera caso, sen entender moi ben por que pon a cantidade de 7 millóns, digamos, porque non é nin os 5,5 que pedía un, nin os 8 que pon outro, a nós válenos calquera das dúas. Así que lle vou botar unha luva ao portavoz do Partido Popular. Si en vez de pedir os 8.600.000 que di o estudo quere sumarse ao de 7 millóns, por suposto que retiramos a nosa emenda. Agora, o que non é de recibo é que a estas alturas se diga que é bo para Santiago de Compostela poñer unha cantidade que é a mesma que hai 18 anos. A verdade é que eso non ten xustificación ninguna. Señor Berea, cando queira. Gracias, presidenta. Pois, non sei se servirá de precedente, pero estou de acordo coa alcaldesa, coa señora Goretti San Martín. Acaba de describir perfectamente o que é un mercadeo, o que é xogar cos intereses de todos os cidadáns a tanto alzado. 8 millóns, 7 millóns, que, bueno, pois non se sabe exactamente de onde saíron. Creo que o propio goberno lle pedía que fora progresivo, non? Podían 5 ou 4, non sei exactamente, non? Pois esta é a dinámica, non? Cal é a cantidade suficiente? É moito ou é pouca actual? Bueno, pois na lóxica da plaza, pois cada un que poñe unha cifra sobre a mesa. Eso non é serio. E acaba de quedar demostrado que non é serio. Quizáis, como decían os non adscritos, cunha moción conxunta de todos vostedes, pois sería máis serio este debate, pero acaba de quedar demostrado de que simplemente utilizan isto, bueno, pois a ver se podemos facer un pouco de dano ou meterlle o dedo no ollo ao Partido Popular. En 2 anos, despois de non ter subido en 15, en 2 anos subiu de 2,4 millóns de euros a 3 millóns de euros. Un incremento dun 25%. É certo que en 2009 era máis alto, pero tamén é certo todo o que pasou dende o ano 2009 con a crisis, bueno, pois máis grande que sufriron todas as administracións con unha caída masiva de todos os orzamentos. Por lo tanto, creo que é importante contextualizar. É moito ou é pouco? Subiu 7 veces máis que a media de todas as partidas dos orzamentos da Xunta de Galicia. É moito ou é pouco? Pois dependerá do reparto que se decida na subasta da plaza que plantean aquí os non adscritos, Partido Socialista, Compostela Aberta e BNG. Porque claro, despois hai que ver tamén polo miúdo e non facer únicamente un análise do estatuto, hai que ver todos os orzamentos. Que destaquei eu dos orzamentos deste ano? Que ademais é un proxecto colectivo, tamén da mao do Partido Socialista, a Fábrica Europea de Intelixencia Artificial. Gustaríanos que estivera en Vigo? Un proxecto de máis de 100 millóns, que ten asociados máis de 100 millóns de euros, que vai estar nunha parcela da Xeonlla con 10.000 metros cuadrados. Deso, pois, non se di absolutamente nada. O importante ese son, bueno, pois 100.000 arriba ou 100.000 abaixo do Estatuto da Capitalidade, imos facer o mercado. Da igual o que diga o Partido Popular, hai que pedir un pouco máis, porque como total, a demanda é infinita, pois sempre un debate sinxelo para pedir e máis exixente a hora de establecer as coherencias. E despois outra cuestión que é moi habitual, está dirixida a mí persoalmente, que é cando chega a votación dos orzamentos da Xunta de Galicia, no Parlamento, que estou ali sentado. E di, non, é que Borja Verea vota en contra dos intereses de Santiago, porque non votou a favor da emenda A, a emenda B, a emenda C. E digo eu, cando o BNG vota en contra dos orzamentos de Santiago, perdón, dos orzamentos da Xunta de Galicia, está votando en contra da gratuidade das garderías para 2.000 rapaces de Santiago. Dixen eu eso algunha vez? Utilizo esa demagoxia barata a hora de
e evaluar o seu voto negativo que é de conxunto e non puntual de actuacións concretas, porque estou convencido que o BNG está a favor da gratuidade das garderías de 2.000 rapaces santiagueses. Para o señor Guinarte, cando queira. Sí, bueno, eu agradezo todos os consellos, veñan de onde veñan, e logo, pois, farei o que considere que é oportuno. Mire, a cantidade é suficiente? Non, a cantidade non é suficiente, pero é que non é suficiente porque non aguanta ningunha comparación. Eu deixolle escoller, dígame vostede, vou a incrementar a cantidade no que se incrementaron os orzamentos da Xunta no seu global dende o ano 2009 até agora. Fágame unha emenda e aceptolla. Aceptolle tamén que me diga, non, vamos a poñer a media do que as comunidades autónomas gobernadas polo PP, xa non meto outras, non vamos a meter Cataluña nin o País Vasco, que xa sabemos que son moi ricos, apórteme a cantidade que, de acordo co orzamento da Comunidade Autónoma de Galicia, aportan esas comunidades autónomas a súa capital. Tamén me vale esa proposta, fágame calquera, pero non me diga que incrementar 400.000 euros e deixar a cantidade por debaixo da cantidade que a Comunidade Autónoma de Galicia aportaba no ano 2009 a Santiago é unha aportación suficiente, porque eso non é defendible. Eu entendo que vostede ten un problema, ou bueno, ten unha, xa sei que non é un problema, ten unha doble condición, non é trino como Deus, pero bueno, ten dúas condicións, e claro, efectivamente, ten que votar aquí e ten que votar no Parlamento. Claro, igual o que ten que votar no Parlamento non está acorde cos intereses do que vote aquí. E ese si é un problema seu. Os demais non temos ese problema, porque non estamos no Parlamento. Votamos aquí o que consideramos que é mellor para a cidade de Santiago. Por tanto, eu respondo á súa pregunta. Non é suficiente. E non é suficiente porque non resiste a comparación con ningún outro criterio. Rematou o seu tempo, señor Muiños, cando queira. Sí, moi breve. Eu non vou falar das cantidades, por senón, como decía o compañeiro Borja Verea, entramos nun mercadeo, se aceptamos a esa emenda en vos de 8.600.000, o mellor, como este estudo era 2023, nós tamén podemos meter aquí unha emenda en vos e pedir 9 millóns, pero non. Saben vostedes cal é a cantidade para o Concello de Santiago? A xusta e a necesaria. E vostedes, 11 compañeiros do Partido Popular, saben que esa cantidade que vai aportar a Xunta de Galicia de 3 millóns non son a cantidade nin xusta nin a necesaria. Grazas, señor Muiños. Claro, a verdade é que non subiu, non se incrementou esta cantidade nos 15 anos en que gobernou o Partido Popular na Xunta, tampouco nos 4 anos en que gobernou o Partido Popular no Concello, non se incrementou. E de aí que, claro, agora esteamos un pouco á espera de que o presidente da Xunta cumpra, ademais, con algo que dixo públicamente, e aquí ia reunir o Consello da Capitalidade antes de presentar os orzamentos, cousa que non fixo, un ano e outro ano tamén, e que aí se podería, eu insisto, claro que dixen de maneira prudente, e repito, se houbese por parte do presidente da Xunta algunha intención de chegar a un acordo e planificar, pois non podemos subir agora todo e vamos a facelo de maneira progresiva, pero resulta que nin siquiera se quere sentar a falar diso. Resulta que máis tempo, dicíndoio por activa e por pasiva, e resulta que despois dun compromiso feito en 2023 de que iso ia acontecer, 2 anos despois non tivo tempo para reunir o Consello da Capitalidade, para xuntarse con este goberno e para chegar a un acordo e dicir, en vez de subir agora todo xunto, pois poidamos subir progresivamente. Por iso a cantidade, claro que pode modificarse, pode variar, porque nós poderíamos vir aquí tamén e dicir, mire, é a discriminación histórica de que desde cando eses estudos o decían non se aplicou. Claro que poderíamos facer. Entón, a cantidade pode modificarse porque o Partido Popular non cumpriu. E insisto, eu creo que non teñen maneira de decir, de sair aí fora e decirle ao conxunto da poboación
poboación que esta é unha cantidade xusta e que se corresponda. Absolutamente todos os datos. Vostede está desprezando estudos da Universidade de Santiago, insisto, que hai anos poñían esta cantidade en 5,5 millóns de euros, que agora o actualizan a 8,6. Está desprezando eses estudos. Se queren, poñan outros en riba da mesa, pero resulta que non o fan. Entón, claro, nós o que lle pedimos é que moitas veces non que din que poñen os intereses de Santiago diante. Dean un paso, poñan os intereses de Santiago diante, fagan que, en todo caso, nos orzamentos da Xunta apareza a cantidade que se corresponde a uns estudos, non? Cando queira. Bueno, en cantos estudos, podemos, non sei se analizou ese estudo, claro. Porque sabe ese estudo que di de cantos policías tería que estar financiando con esa cantidade que vostede está pedindo? Sabe cantos policías? 200. Por tanto, mellor vostede non estudiou ese estudo que vostede contratou, porque se está pedindo 8 millóns de euros a Xunta de Galicia para que nos financie 200 policías, e según vostedes, pois é imposible chegar a 200 policías nun ano. Que tipo de estudos está presentando vostede á cidadanía? Estudiou ese estudo, señora alcaldesa? Pode dicir aquí diante de todo o mundo que vostede estudiou polo miúdo un estudo onde máis do 50% da partida é para financiar 200 policías que non existen? Supoño que responderá, eu estou de acordo, a cantidade nunca vai a ser suficiente. O que non estou de acordo é co mercadeo que acabamos de ver hoxe aquí e que é lamentable, por non falar do estudo que parece ser que non foi tan siquiera estudado polo goberno que, como digo, plantexa a financiación de 200 policías. 200 policías. Polo tanto, a partir de aquí, bueno, pois nós imos a manter esa coherencia. E para rematar, é certo que nos últimos 15 anos non se incrementou a partida do Estatuto da Capitalidade. Nos últimos 2, sí. E as organizacións políticas tamén influen as persoas, que poden marcar directrices políticas. Que pasou no Partido Popular nos últimos 2 anos? Pois que ao fronte do Partido Popular de Galicia está Alfonso Rueda e ao fronte do Partido Popular de Santiago está Borja Verea. Nestes 2 anos incrementouse o Estatuto da Capitalidade un 25%, 7 veces máis que os orzamentos da Xunta de Galicia. Pasamos á votación, señor secretario. Aceptamos a emenda. Vale, de acordo. Ben, coa aceptación da emenda presentada polo PNG e por Compostela Aberta, damos paso á votación. Moción presentada polo Grupo Municipal do PSDG-PSOE para reclamar un incremento da partida de capitalidade nos orzamentos da Xunta de Galicia para 2026. Votos a favor. Grupos municipais, Partido Socialista, BNG, Compostela Aberta e concelleiros non adscritos. Votos en contra. Non hai abstencións. Grupo Municipal do Partido Popular, apróbase a moción. Pasamos á derradeira moción do día presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para realizar melloras na parroquia de San Xoán de Fecha. Señora Barcia, cando queira. En primeiro lugar, quero pedir disculpas por collerlle un cachiño de tempo a esta moción, pero non quería pasar de largo o que pasou tras a intervención do meu compañeiro Villa. E quería preguntar que pasaría se o meu compañeiro Adrián Villa lle chamase Macarrita ao concelleiro Xanduro. Creo que non actuaría da mesma forma coa que actuou cara a nós. É máis fácil chamar a orde a unha concelleira do Partido Popular e botarlle as culpas a ela sin saber o que estaba acontecendo. Como presidenta deste pleno debería de estar atenta a quen actúa de forma incorrecta, como neste caso foi o seu concelleiro Xanduro, vale? E que pedise disculpas ao meu compañeiro Adrián Villa. Non sei que lle pasa tampouco o Bloque Nacionalista Galego contra as mulleres do Partido Popular. Así estamos vendo como vamos contra Fabiola García, céntrese na moción e déixeme, por favor, dicirlle unha cousa. A verdade é que o que non se corresponde é que eu lle pida disculpas no pleno e que agora vostede faga esa intervención. Pídolle que se centre na moción.
pídolle que se centre Sí, na sí, moción. é o meu tempo, Non e me pedindo parece, disculpas no, que pero non teño no que tempo pedir. non pode falar do que queira, ten que falar centrándose na moción. Pois por eso, educación. Deixeina falar inicialmente, pero me parece que non se corresponde con que eu lle Porque pida non lle disculpas que inicie así. Así porque que, non por lle favor, céntrese na moción. Porque non lle convén. E así, nada, decir que as mulleres do Partido Popular non somos mulleres débiles. Como xa se indicou na moción que presentamos, a mellora das infraestructuras e servicios no rural deben de ser unha prioridade constante ao longo de toda a legislatura. Neste caso, a parroquia de San Xoán de Fecha é un exemplo claro das necesidades que seguen existindo nas nosas zonas rurais, onde o paso do tempo e a falta de mantemento están a provocar situacións preocupantes para os veciños e para as veciñas. En primeiro lugar, queremos facer fincapé nas situacións dos viais. O paso das augas polas cunetas está interrompido, o que provoca importantes inundacións nas estradas cando chove con gran intensidade. Estas acumulacións de auga xeran unha gran perigosidade para a circulación e fan temer que poidan producirse accidentes, aparte das inundacións que se producen en certas vivendas desas zonas. Por todo isto, consideramos urxente que o Goberno local leve a cabo actuacións de mellora e mantemento no firme e nas cunetas destes viais, garantindo a seguridade viaria e o benestar da veciñanza. En segundo lugar, queremos referirnos ao Camiño de Defuntos, unha vía que conecta a parroquia de Fecha coa estrada que une La Mascal con Pontalbar. Trátase dun camiño moi utilizado polos veciños e veciñas, pero que na actualidade se atopa en malas condicións debido á falta de mantemento. Precisa dunha intervención con urxencia, algo que a veciñanza leva solicitando dende fai tempo. Agardamos, polo tanto, que o Goberno local actúe canto antes para condicionar esta vía e que os veciños poidan volver facer uso dela con seguridade e comodidade, así como nos solicitaron esta actuación de forma urxente. E, por último, os veciños e veciñas de Fecha tamén nos transmitiron a súa petición de contar cun parque biosaudable. Reclaman un espazo que sirva tanto para maiores como para pequenos, un lugar de encontro e de convivencia onde as persoas maiores poidan facer exercicio, manter unha vida activa e ao mesmo tempo fortalecer os lazos sociais coa súa comunidade. Unha instalación deste tipo non só melloraría a calidade de vida dos nosos maiores, senón que tamén contribuiría a dinamizar a parroquia e fomentar a vida comunitaria. En definitiva, o que pedimos hoxe é algo claro, algo sinxelo e algo moi preciso. Atención, compromiso, resposta ás necesidades reais do rural, e os veciños e veciñas de San Xoán de Fecha levan agardando estas melloras e creemos que xa é momento de darlles unha solución efectiva. Polos concelleiros e concelleiro non adscrito, señor Muiños, cando queira. Moi breve, como acostumamos sempre os concelleiros non adscritos, sempre que sea todo tipo de melloras para a veciñanza, o noso voto vai ser favorable. Grazas. Grazas, señor Aval. Cando queira. Sí, nada, moi breve tamén. Bueno, como xa comentou antes o meu compañeiro, voceiro do Grupo Municipal Socialista, pois o certo é que existe toda unha serie de demandas reiteradas no rural que sinten que non reciben un trato equitativo por parte do Concello respecto pois á veciñanza da cidade. Unha das queixas máis repetidas é o deficiente estado das vías, ben por pavimentos moi antigos, ben que se van degradando co paso do tempo ou por accesos de terra ás casas que se converten en lameiras cando chove pois abondosamente. Decimos o mesmo que xa dixemos en reiteradas ocasións. En relación é necesario, en relación coas actuacións de mantemento, pois elaborar un plan de mantemento. Un plan de mantemento que sexa público, no que se prioricen as necesidades e no que se calendaricen as actuacións, as diferentes intervencións. Pero tamén esta mesma necesidade planificadora pois se traslada non só ao mantemento, senón tamén aos investimentos, porque é verdade que os investimentos son moi necesarios e hai ámbitos do noso Concello que están moi deficitarios en materia de equipamentos ou incluso pois a hora de abordar o que se está poñendo aquí no punto 2 que se habilite ou que se adecue un novo vial, pois bueno, estaríamos falando dun investimento, entonces sí que é verdade que entendemos que sempre canto sexa técnicamente posible e viable, pois se debería de elaborar un plan plurianual de investimentos que, bueno, que se vaya modificando en función das disponibilidades orzamentarias e en función de outras necesidades, a veces que poidan xurdir, pero que de algún modo as veciñas e veciños poidan ver que as súas actuacións se van a cometer no medio ou no curto prazo.
Dito isto, e tendo en conta todas estas consideracións que acabamos de aportar, non nos queda máis que decir que estamos de acordo coa proposta do Partido Popular e que votaremos a favor. Grazas, señora Val, señora Loeiro, cando queira. Ben, boa tarde de novo. O Goberno Municipal, como xa manifestou en varias ocasións, está cumprindo co Pacto polo Rural, por conseguinte coa veciñanza do rural. É ben certo, como vostede reflicte nesta moción, que a mellora de todos os servizos e infraestructuras debe ter sempre protagonismo ao longo do mandato, pero non só no rural. E tamén coincidimos en que na actualidade aínda quedan moitas actuacións pendentes de realizar e melloras por facer. As necesidades son repetidas nas diferentes parroquias, mas no que se refire a Son Xoán de Fecha, temos recollidas da Asociación Veciñal e de veciños e veciñas que a nivel particular nos fixeron chegar as súas necesidades unha batería de demandas que trataremos de ir resolvendo segundo exista o crédito e o proxecto redactado para as acometer. Nos últimos meses realizamos obras menores, tales como instalación de reixes para resolver os problemas en vivendas de Fontoade, unha canalización en Camouzo e intervencións en vilas para que a auga non vai a cara as leiras da veciñanza e si cara as gabias. A estas deben sumarse outras previstas como a mellora da rede viaria e as que temos en redacción que consisten en dotar de beirarrúas o trazado que vai de Albudiño a Grixoa, o condicionamento do núcleo de Ponte Albar e a prioridade para Son Xoán de Fecha que é rehabilitar o camiño dos defuntos e dar así unha segunda alternativa a que parece máis natural a saída do núcleo. A maiores, temos contratada xa a redacción do proxecto para a ampliación das redes municipais de abastecemento en Son Xoán de Fecha. É polo anterior que o acordo primeiro e segundo están recollidos nas nosas previsións de mellora para a parroquia, segundo demandado pola veciñanza, e respecto do acordo terceiro, conscientes da necesidade de melloras nas infraestructuras e vías de comunicación, que son un tema recorrente na veciñanza e importantes na vida cotiá, en canto sexa posible instalarase o parque biosaudable para o desfrute de veciños e de veciñas. Grazas, señora Barcia. Bueno, indicarlle agora mesmo que acaba de pechar outra vez o Parque de Bombeiros, un inciso. E algo que sí que é bastante importante para toda a cidadanía que creo que deben de saber. Nada máis que decir. Ahora sigo. Como poden decir que o manifesto, o Pacto polo Rural, sí que se está cumplindo? Como poden decir iso cando os representantes de todas as asociacións din o contrario? Donde se están vendo os resultados dese Pacto polo Rural? Donde se están vendo esa execución do que piden os veciños nese Pacto polo Rural? Donde? Eso me pregunto eu. As necesidades de San Xoán de Fecha pois están bastante claras. Si lle ofreceron esa batería de demandas, execútenas e faganas canto antes, denlle solucións, non? Porque xa non é demandas que acaban de facer nestas semanas ou nestes meses, lemas acumulando desde xa fai tempo. De nada sirve ter unha batería e ter aí todo nun papel arquivado se non se realizan e se lle dá solucións a todos os veciños. Así que nada, piden mantemento, algo tan básico, que si se fora executando pouco a pouco non tendríamos grandes acumulacións nin grandes deficiencias que está tendo ahora o noso rural, porque o noso rural preocúpame realmente como está a situación en todo o rural de Compostela, e non me preocupa só a min, senón a todos os veciños e veciñas do rural, que Santiago, ao fin e ao cabo, está composto de moitas aldeas pequenas, e eu son veciña do rural e vexo que hai no rural. E cada vez é máis preocupante a situación. Estamos totalmente esquecidos e nos pagamos impostos e só pedimos actuacións pequenas, cousas simples se non se poden facer as grandes. Pero por que non se fan as simples? Por que non se escoita os veciños? Por que non se lles dá solucións ás cousas pequenas? Remato o seu tempo. Señor Muiños, quere intervir? Sí. Señora Loeiro, de toda a exposición que dixo, que eu quedei satisfeito, porque realmente se van a cumprir polo que dixo, son todo o que viña aquí nesta moción. O único que se equivocou foi eso, de que realmente están cumprindo co pacto rural, porque vostede sabe que non. Xa digo que o que dixo vostede despois, pois totalmente satisfeito, porque así deste xeito, pois todos os veciños de San Juan de Fecha van quedar pois contentos, porque realmente hai ese compromiso por parte de vostede a realizar esta serie de actuacións, pero non polo o resto que dixo ao principio, porque sabe vostede que non están cumprindo neste intre co pacto polo rural.
Grazas, señor Muiño, señora Val. Nada, señora Lueiro. Ben, respecto ao que dixo agora Gonzalo, pasarelle a información que trasladamos no Consello Municipal do Rural para que vexa vostede o que fixemos, o que estamos facendo, o que faremos. Respecto ao que acaba de dicir a concelleira Nerea Barcia, Nerea, por favor, escoita cando falo, porque eu dixen aquí. Nos últimos meses realizamos obras menores tales como instalación de reixas para resolver patateda. Dixen unha serie de actos que fixemos. É certo que menores, pero si xa actuamos en San Xoán de Fecha. Entón, escoitade e lede cando se vos pasan os informes e cando se vos conta o que se fai. De todos os xeitos, estando de acordo con o que se di nesta moción, nos vamos a votar a favor. Única e exclusivamente para rectificar ou ratificar, tal e como di o regulamento, só para iso. Nada, moitas gracias para decir polo vosso voto a favor. E, por favor, o Pacto polo Rural non se cumple, non minta a cidadanía. Por favor, non lle corresponde dicir iso. Pasamos á votación, pero antes diso, simplemente, xa que a señora Barcia facía referencia non a unha cuestión, eu quero dicir que, polas nosas noticias, existe dotación do Parque de Bombeiros suficiente para sair nestes momentos. A ver, eu dígolles, esa é a información que eu teño. Existe dotación suficiente como para sair. Pasamos a... por favor, non lle corresponde falar agora, pasamos á votación. Moción presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular para realizar melloras na parroquia de San Xoán de Fecha. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Rematamos a sesión.